Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas aquelas persoas que se atopan neste salón de sesións e as que nos siguen a través da web da institución. Reunímonos para celebrar sesión plenaria desta Corporación Provincial correspondente ao mes de outubro. En primeira convocatoria, acreditado a asistencia da totalidade dos membros da Corporación. Un orde do día con 14 puntos que comenzan polo apartado resolutivo, con punto primeiro, que é a aprobación se procede da acta anterior correspondente á ordinaria do día 28 de setembro de 2018. Se non hai ningunha cuestión, entón enténdese aprobada por unanimidade. Así é, moitas grazas. Punto segundo, expediente de modificación orzamentaria por crédito extraordinario das bases de execución número 5/2018. Ten a palabra a señora interventora. Ben, nesta modificación de crédito, o único que se fai é dar de baixa un capítulo 4 e mandar ao capítulo 7, polo tanto, é unha modificación só cualitativa. Moitas grazas. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Nos vamos a votar en contra porque isto é unha concreción que xa estaba prevista no orzamento, que é un paso máis nesa subvención nominativa que se vai a dar á banca, o que xa votamos en contra. Entón, en función desto, para manter o criterio que xa tiñamos, vamos a votar en contra. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, buenos días. Democracia Orensana votará tamén en contra porque nos parece que es unha tomadura de pelo que, habiéndose perpetrado, nosotros creemos que es una de las mayores estafas al pueblo gallego, como es con el tema de Abanca, una banca que de 8.000 millones al final se vendió 1.000 millones y que nosotros aquí teníamos unos activos que esto ya se arrastraba de Caixa Ourense, donde la familia Baltar liquidó todo el patrimonio que teníamos en Caixa Ourense, cediéndolo para que se formara la banca, primero la fusión de la Banca del Sur, que después se unió a la otra banca, y que entonces ya perdimos todo aquel patrimonio que teníamos en Caixa Ourense, que había costado años y años y años de fondos de cantidad de personas que tenían ahí sus ahorros, y que al final pues acabó pagando el Estado, pero también Caixa Ourense tenía un patrimonio que, hombre, era de los orensanos, cantidad de locales, cantidad de propiedades. Al final todo eso se lo acabó llevando una persona de Venezuela por 4 duros, tras la crisis del año 2008, y primero ya la sumisión que hubo ya con los patrimonios orensanos, ya con Fraga, cuando se fusionaron las cajas, con el padre aquí del actual heredero de la Diputación, el señor Baltar, pues fue el auténtico robo. Al final decimos que es una de las mayores estafas porque de 8.000 millones de euros que valía a banca, al final se acabó vendiendo por 1.000 millones de euros. Hablamos de 7.000 millones de euros de beneficio. Ese desfase lo pagó el pueblo español, el Estado español, pero el patrimonio que teníamos los gallegos, pues que era de titularidad pública, pues obviamente todo eso desapareció. Y que ahora nos vengan aquí, que aún encima le tengamos que dar 200.000 euros para supuestas ayudas a cursos y trapalladas de empresarios que al final nunca cuajan y siguen siendo simplemente seguir chupando del bote. Tenemos, por ejemplo, aquí que el otro día Democracia Orensana ya dijo que le hemos pagado a la región 110.000 euros o 105.000 por hacer los foros, que son una serie de conferencias. ¿Y para qué son los foros de la región? Pues son para estas historias que vienen aquí, como sale aquí en la región, con todos los comensales. Ahí vemos todos los comensales del periódico de ayer, jueves 25, y aquí tienen ustedes todas las páginas de la región, de toda la gente que fue a papar. Aquí sale además un recopilatorio con todas las mesas de todas las personas. Para esto vale el foro de la región, para que vayan unas personas a cenar, a pasarlo pipa, a darle de comer por solomillo con buenas salsas, buenos postres, buenos vinos, y en esto se gasta el dinero público, en que unos jetas que están aquí, pues que organizan esto, muchos de los que van no tienen culpa porque son invitados, obviamente muchos de los que van son invitados y que van a hacer, pero sirve para que estas personas pues lo pasen pipa con el dinero público y es para lo que vale el tema de Abanca. Y este dinero que ahora queremos dar hoy aquí se disfraza como ayudas empresariales y no sé qué, y al final la realidad es que el trabajo en Ourense no hay y la gente tiene que emigrar, porque todas las iniciativas públicas para generar empleo, lo único que hacen es consumir recursos, pero aquí empleo no se genera. Grupo Socialista. Moi bons días, moitas gracias, señor presidente. Para non me vou estender moito, porque para reproducir o que xa dixeron os voceiros que me antecederon no uso da palabra, ainda que non sexa o mínimo que fose dicir, si algo semellante, e como tamén se trata dunha modificación orzamentaria, votamos en contra do orzamento no seu momento, non se trata dunha modificación sustancial que faga que o orzamento fose como nós quixéramos, entón o normal, o obvio, e o caído é que votemos en contra. Por iso anuncio o noso voto en contra. Grupo Popular. Sí, perdón. Gracias, presidente. Bos días, señoras deputadas, señores deputados e demais persoas que nos están a seguir neste pleno.
sin entrar nas consideracións máis ou menos simpáticas ás que nos ten acostumbrado o señor Pérez Jácome, eu centrareime no punto do orde do día que como debe ser. E debo recordarlles que este acordo é ni máis ni menos que a consecuencia inmediata do protocolo firmado polo presidente desta Deputación e o presidente da Fundación de Abanca, do Miguel Ángel Escotet Álvarez, o día 2 de xullo pasado. Entre outras cousas, o protocolo di o seguinte, e vou a ler textualmente porque non sei a día de hoxe, pero na pasada comisión informativa previa a este pleno deu unha impresión de que había bastante descoñecemento do contido desta iniciativa, unha máis promovida por o noso presidente nesa teima que el ten e nós con el de modernizar a nosa provincia. Di o protocolo, e como digo vou a ler textualmente, por eso lerei en castelán. La Diputación de Ourense y la Fundación establecen este protocolo de colaboración con el objeto de crear y poner en marcha el Centro Abanca Innova Ourense Provincia Inteligente. Acciones concretas, en resumen, son as siguientes. La Diputación de Ourense colaborará realizando una aportación de 200.000 euros en el año 2018 para sufragar las inversiones y gastos necesarios para la puesta en marcha del centro y así como el coste de gestión y mantenimiento del mismo. La cantidad sobrante de existir se considerará remanente a aplicar en ejercicios posteriores. E continúa, realizando una aportación de 200.000 euros en el 2019 para sufragar las inversiones y gastos necesarios para la gestión y mantenimiento del centro e durante ese ano, e se hai remanentes, se incorporaría ao ejercicio de ejercicios siguientes. Y tamén realizando proxectos conxuntos ou proxectos conjuntos en los diferentes ámbitos del objeto deste protocolo e en especial a través del Instituto de Educación Superior Intercontinental de la empresa en la formación superior para la innovación y desarrollo digital. Por parte da Fundación, que fai? Pois pon a disposición desta iniciativa e de su plan estratégico 2015-2019 el inmueble localizado en la finca Sevilla, como ustedes saben, y con una superficie construida de 8.217 metros, dato importante. Y colaborará también renovando y adecuando el inmueble a las finalidades del presente protocolo y, en particular, para la instalación el mismo de empresas de ámbito de la innovación, destinando las aportaciones de la Diputación Provincial de Ourense, y esto deben tenerlo en cuenta, para sufragar las inversiones y gastos necesarios para la puesta en marcha del centro y así como el coste de gestión y mantenimiento del mismo. Y además tamén, como non podía ser de outro xeito, difundiendo la colaboración de ambas entidades. En resumen, estamos dando cumprimento ao asinado polo presidente no mes de xullo pasado, como dixen anteriormente, e a única razón deste expediente está en que a cantidade de 200.000 euros antes prevista no capítulo 4 de transferencias correntes agora pasa, como ben dixo a señora interventora, ao capítulo 7. Ni máis ni menos. É unha cuestión meramente técnica, dado que, escoitados os técnicos municipales e vista a finalidade desta aportación económica, o procedente é que figure no capítulo 7 e non no capítulo 4. E isto non ten máis nin menos. O seu voto en contra terán que razonalo porque, por o que dixeron, non o razonaron moi ben. Moitas gracias. A ver se unha segunda quenda de intervencións, se así o desexan os grupos. Democracia Orensana. Hola, yo realmente me quedo alucinado con el señor Placio. Dice que el señor Jácome viene aquí de simpático y tal. O sea, acabo de enseñar 2 páginas en las que aparecen aquí 100 y pico personas invitadas con dinero público a papar a unas conferencias que las puedes subir por YouTube gratis y que cuestan 100.000 euros al año, cuando si tú quieres información lo vas por YouTube gratis y punto. No hay que utilizar con dinero público conferencias que al cabo de una hora desaparecen. O sea, que la gente se queda con 2 frases. Mira, te ves YouTube o lo que tú te dé la gana y punto, que aquí están todas. O sea, el dinero público no está para eso. En cualquier caso, haz conferencias, cobras una entrada y el que quiera ir que pague. El dinero público no está para tirarlo a la basura. Y encima, claro, se hace pues con estas cenas, todas de gala y todo eso. Entonces, eso no es ninguna broma. ¿Por qué dice que intento hacer reír? En tal caso, se estará usted riendo de los orensanos al robar dinero público. Porque es para mí es una forma de robar dinero público. Aunque a lo mejor no se puede constatar que haya un delito. Pero para mí es robar dinero público. Igual que lo de la banca. Para mí es la mayor estafa que se ha hecho en Galicia, dinero público. En Ourense es la primera estafa. La segunda fue la de la finca Diputación. Pero la primera es lo que nos pasó con Caixa Ourense y después con la banca. Entonces yo no entiendo eso, ¿no? Y luego comentarle también que me hace gracia porque en los decretos que ustedes sacan aquí,
que tenemos aquí, en los decretos que hacen mensualmente, pues mire, por ejemplo, me hace gracia porque le pagan ustedes los pufos al periódico Correo Gallego. Tienen que ustedes pagar a la Seguridad Social 61.000 euros, viene aquí el decreto, el número 88, le tienen ustedes que pagar 61.120 euros con 77 céntimos a la Seguridad Social por un pufo de Correo Gallego y se lo paga la Diputación. Se lo tiene que pagar la Diputación. Para eso le da el dinero, para que él salga de vez en cuando en portada y a cambio de eso le da un dinero para pagar los pufos que tiene este periódico, por ejemplo, con la Seguridad Social. 61.000 euros, aquí viene en el decreto. Esto es lo que realmente me parece que realmente usted, si es quien se ríe, realmente es usted. Luego también compran aquí, con todos los coches que hay, compran aquí otro coche a proveedores que cuando entre nosotros le va a acabar la bicoca, a ciertos proveedores aquí de Orense, que ya saben muy bien a quién me refiero. Y después, bueno, como soy una persona que no soy parco en palabra, me refiero a Pérez Rumbao S.A. Nosotros cuando llegamos aquí, a lo mejor a algunos le va a acabar la bicoca. Y después tenemos aquí también todos estos gastos que se hacen que realmente son injustificados, como por ejemplo, para ayudar aquí el tema de los parados, en promociones que hace, y cada promoción le sale a 1.600 euros. Es mejor que den os cuartos aos parados directamente, que por lo menos llevalle para vivir 2 meses, que andar facendo atrapalladas. Grupo Socialista. Con brevidade, para lle razonar ao señor Álvarez o noso voto. Si nós votamos en contra dos orzamentos, é razoable que unha modificación dunha partida que cambia de capítulo votemos en contra tamén. É unha razón, eu creo que máis que suficiente. Segundo, se a banca, que tantos aforros manexa desta provincia, que tanto tivo que ver, polo menos con unha das súas partes, con esta provincia, si quere facer Ourensanía, se quere facer provincia, home, que asumala todos os gastos e que mellor. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Sí, Grupo Popular. Gracias, presidente. Empezando, señor Fraga Cibeira, o orzamento sabe vostede que é un conxunto de partidas e individualmente se pode estar de acordo. Ademais, vostedes o dicen con frecuencia, que se forse votar independentemente, pois que de algunhas estaban de acordo e outras non. Evidentemente non están de acordo nin no conxunto nin nesta. Iso é o que queda claro. Vale. E respecto ao señor Pérez Jácome, pois sí, señor Pérez Jácome, eu respeto sempre as súas opinións, como vostede sabe, non me río de ningunha. Eso dixo usted, non eu, e como vostede discrepa de nós. Eso é a democracia e o lexítimo de estar aquí. Se fóramos todos os mesmos, pois vostede non estaría agora discutindo con nós, ni nós con vostede, non? E logo, eso que dice da cultura, mire, eu a cultura non a vexo desde o punto de vista economicista como a ve vostede, pero, bueno, podemos discrepar. Vostede entende así, nós non. E o certo é que falou vostede de todo, pero do que menos falou foi do punto que nos ocupa na orde do día. Eu entendo que vostede ten que vir a actuar, pero tamén do punto do orden do día, non, eu non actúo para ningún canal de televisión, asegúrolle que non. E na súa nómina non estou, porque tampouco me ofreceu, nin creo que eu o acepte. E dito isto, para rematar, quixera dicir o que dixo precisamente o señor presidente desta Diputación o día da asinatura deste protocolo, e que eu, particularmente, e os meus compañeiros, facemos nosas na súa totalidade as palabras que el dixo, e como son breves, pois tratarei de lelas textualmente. E que é esta iniciativa, este protocolo e o desenvolvemento que estamos a facer? Pois non é ni máis ni menos, dicía o presidente, que a concreción do noso proxecto Provincia Intelixente, unha das actuacións máis importantes do Plan Ourense 15-19, que basea a súa importancia na innovación, e neste caso, en dispoñer dunhas instalacións que poidan albergar emprego tecnolóxico. E decía tamén que ese mesmo día se asinaba con unha empresa do Grupo IBM outro convenio, máis ben outro protocolo, por medio do cal 200 empregos tecnolóxicos ubicaríanse neste centro de innovación no que se desenvolverán aplicaciones e iniciativas relacionadas coa tecnoloxía e os servicios municipais, nesa estrategia que nós sempre temos presente, que no sentido de que pivote desde a Diputación a atención aos 92 concellos da nosa provincia. Polo tanto, este proxecto, hai que dicilo alto e claro, outra cousa é que vostedes tomen a posición que vexo que toman,
É froito dunha alianza estratégica, así de claro, alianza estratégica que converte a Ourense nunha punta de lanza en materia de innovación. Deberían reconocelo e a verdade é que non entendo moi ben porque algún grupo non apoia esta iniciativa. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación este expediente de modificación orzamentaria. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 3, que di a aprobación do catálogo de estradas da Deputación Provincial de Ourense. Ten a palabra o señor secretario. Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados. Procedo a darlle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Este ditame foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do Grupo Socialista, da Democracia Orensana e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable a adopción do seguinte acordo por parte do Pleno. Primeiro, aprobar o catálogo de estradas da Deputación Provincial de Ourense, actualizado a 1 de maio de 2018, conforme co documento técnico elaborado polo Servicio de Vías e Obras que consta no expediente. O dito documento está a disposición pública na sede electrónica da Deputación Provincial mediante o código seguro de verificación que consta na documentación. Segundo, comunicarlle este acordo á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para os efectos previstos no artigo 21.4 do Regulamento da Lei de Estradas de Galicia. E terceiro, ordenar a publicación do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e no portal de transparencia da Deputación Provincial. Grazas. Intervención dos grupos. BNG, cando queira. Gracias, señor presidente. Ben, nos vamos a manter o voto da abstención que xa foi a postura que tuvemos na propia comisión. De todos os xeitos, gustaríame aproveitar para facer unha reflexión, porque históricamente moitas das rúas do noso país pois, que perteneceron ben ao Estado, ben á Xunta, ben ás Diputacións, froito da evolución da propia morfoloxía dos concellos, das vilas e das cidades foron aumentando, expandíndose, moitas delas pasaron pois a máis dos concellos, pero non na súa totalidade. Resulta especialmente significativo o caso do Concello de Ourense, porque segundo o inventario de bens ten a potestade sobre a meirande parte das rúas da cidade, mais moitas delas siguen sendo propiedades de outras administracións, Fomento, da Xunta, da propia Diputación. E no caso de rúas que pertencen á Diputación e que discurren polo término municipal de Ourense, pero que son de titularidade provincial, pois hai varias, Alejandro Brañas, Alejandro Pedrosa, a Rúa dos Chaos, Cabeza de Vaca, bueno, etc. Pensamos que debería establecerse unha negociación cos concellos, de xeito especial co Concello de Ourense, para transferir estas estradas que pasan polo seu término municipal, sobre todo para evitar problemas ca titularidade e tamén cos usos permitidos, a aplicación de fiscalidade en moitos casos, etc. Moitas gracias. Democracia Orensana, non fai uso do seu turno, Grupo Socialista. Moitas gracias. Nos votaremos a favor deste catálogo, tendo en conta que unha das carreteras que se incluyen agora neste ou que se incorporan neste catálogo, nas dúas votamos a favor, a de Muiños tamén, pero unha delas foi proposta aquí incorporar a Diputación a través dunha moción do Grupo Socialista. E votaremos a favor por ese motivo, pero tamén na introdución do catálogo hai unha breve nota que di que esta é unha mera relación de estradas das que titular a Diputación de Ourense. Só existe unha clasificación xerárquica das estradas. Non sigo lendo, é dicir, nós entendemos isto como unha relación, non como un auténtico catálogo. De feito, teño aquí un recorte de unha nota de prensa na que sale tamén un informe do que nós, por certo, non dispoñemos e pedimos copia, que non están xeolocalizadas as estradas, e incluso se alude a que non temos planos da provincia a escala para debuxalas. Entón, aínda salvando estas obviedades e tendo en conta isto, nós votaremos a favor do mesmo catálogo, relación ou como lle queiran chamar. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días. Bueno, hoxe tenemos a pleno a actualización do catálogo de estradas da Deputación de Ourense. Aínda que con modificacións anteriores e logo da aprobación da citada lei, a Deputación de Ourense realizou unha actualización do seu catálogo de estradas en marzo do ano 2015, sendo aprobada por este pleno na sesión ordinaria dese mesmo mes. Daquela describíanse 262 vías, cunha longitude total de 1.842 kilómetros. Agora, a data 1 de maio de 2018 actualízase o catálogo de estradas de vías provinciais dada
a incorporación de dúas vías a titularidade da Diputación. Unha delas, a xa nomeada polo portavoz do Partido Socialista, a famosa Xinzo Vilar de Barrio, a estrada chamada ou co nome de OU 1117, e outra a do Concello de Muiños, que cercana ao embalse das Conchas. Bueno, con esta modificación, a Diputación de Ourense pasa a ter 264 vías cunha longitude de 1.855 kilómetros. Isto é un mero trámite, que a pesar dos comentarios que escoitei aí por un informe ou por unha nota de prensa que se sacou, non quero facer ninguna polémica, pero, bueno, por moito que aí poña o que vostedes dixeron no croquis ou nesa nota de prensa, no informe do técnico, podo calificar esta afirmación, cando menos, como unha afirmación non axustada á realidade desta administración, por dicilo suavemente. E digo yo así, con toda tranquilidade. E yo vou a explicar. A día de hoxe, os sistemas de información xeográfica, os coñecidos como SIG ou GIS, non Susana seguramente que deso controla, sí que existen bases de datos de información xeográfica e cartográfica publicados polo Instituto Xeográfico Nacional en España ou o Instituto de Estudos do Territorio. Teñen licencia de datos abertos. Que quero dicir con isto? Que calquera institución, calquera persona que queira acceder a eles, pode accedelo desde calquera punto da xeografía española. Con isto quero dicir que a Diputación en sí, a pesar de que a lei aprobada pola Xunta, cando un fai un inventario, non exige que se lle mande a situación xeográfica, solo exige un simple, o que aquí pon croquis, por eso debe poñer, solo exige eso, quer dicir, un dibuixo. A Diputación Provincial ten ferramentas de sobra para poder situar esas carreteras digitalmente. O que lle dicía é isto, que teñen licencia de datos abertos. Isto quer dicir que están feitos ca intención dun uso público e forman parte das bases de datos xeográficos de referencia, que incluen coordenadas xeográficas de latitude e de longitude. Entre eles, as bases de datos das redes de transporte, que incluen os eixes da rede de transporte viario, tanto provincial como autonómico e estatal. Aí xa están eses datos. Dubido moito que algunha administración teña feito un levantamento topográfico de toda a súa rede viaria. Podría ser de tramos concretos, pero aínda sen poder afirmalo con total certeza, entendo que na totalidade dunha rede sería difícil atopalos. Entre outras cuestións, pola inutilidade de telos, porque estes traballos topográficos estarían suxeitos a continuas actualizacións por apertura de novos accesos a vías, novas sinalizacións, elementos de contención, etc. A tecnoloxía facilita en moito todo este traballo e as administracións conscientes das ferramentas que hoxe teñen ao seu alcance están a utilizar os xa mencionados sistemas de información xeográfica, actualizando os catálogos de estradas cos seus propios datos. Como lles comentamos, os sistemas de información xeográfica proporcionan planos a escala, do que aquí se fala que non se posúen. Pois mire, estes sistemas de información xeográfica proporcionan planos a escala dos eixes da rede provincial, é dicir, podemos coñecer as dimensións reais medindo sobre o plano con nivel de exactitude que determinan as escalas. Dende logo, hai moito máis que un croquis. E iso, pese a que o decreto 66/2016 de regulamento que desenvolve a lei 8/2013 especifica no seu artigo 19.2 que a documentación que debe incluir o catálogo. Eso fala dunha representación gráfica, de aí que ese informe poña eso, non creo que teña outra intención, sin especificar escala, formato de arquivo digital, nin nada de nada. Fálase, por outra banda, do axeitado que se ia completar o inventario da rede provincial para facilitar a pronta atención dos servizos de emerxencia en caso de accidente. Mire, eso para min sería outra inutilidade. Uxe, no mundo que vivimos, calquera un de vostedes, temos un móvil, evidentemente, na man. E hoxe xa hai sistemas universales e globalizados de ubicación xeográfica. Sería, polo tanto, un sinsentido que a Diputación dispuxera dun sistema propio cando xa hai sistemas universales e globalizados. Quer dicir, que a tecnoloxía vai por diante de hoxe e os servicios de emerxencia prefieren claramente outro tipo de información como a ubicación precisa que ofrece unha aplicación como a WhatsApp, que usa diferentes aplicacións xa universais como Google Maps ou Maps, que xa ten demostrado en máis dunha ocasión a súa valía para este tipo de situacións. Ninguén recurriría a un sistema propio da Diputación, xa que hoxe todo, gracias a Steve Wozniak, tende a ser universal e globalizado. Sin máis, moitas gracias. Outra quenda de intervencións? Sí, Democracia Sana.
No, yo solo resaltar esas últimas palabras. Acaba de decir que hoy con las nuevas tecnologías, acaba de citar ahí a un gurú, no sé qué, con las nuevas tecnologías pues ya no hace falta el utilizar temas obsoletos. Carallo. Y lo va a decir el partido que le da 1 millón y pico de euros a un periódico que sigue imprimiendo en papel que ya casi nadie lee, como es La Región. O sea que utilizar nuevas tecnologías porque lle conven. Porque mira que si tanto quieres hacer nuevas imágenes, haz las imágenes que hay ya en los aeropuertos de Estados Unidos, que llegas a los bares y es todo tablets. Allá no hay periódicos de papel, todo tablets, en los aeropuertos de Estados Unidos, ¿no? Que llamaría la atención. Pues es una sociedad del futuro. Y ahora vemos aquí diciendo, no, es que con las nuevas tecnologías esto ya no hace falta. Pues aplícalo para el papel, deja de que los orensanos nos estaféis con el periódico La Región. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Señor Pérez, eu non sei se dá conta, non me está rebatindo a min, está rebatindo un informe dos seus propios servicios técnicos, do que eu me fago eco. Eu técnico non son. Eu o que quero é o mellor. E canto máis completo sea o catálogo, o mellor. Ahora, a min, eu entendo, ya atendo, pero ese rebate que vostede fixo ten que lle facer aos seus propios informes técnicos e servicios técnicos. Eu agradezo yo, porque me sirve para enterarme, pero non a min. É dicir, son os propios seus servicios os que din eso, non eu. Por certo, queríamos copia do informe que non a temos. Grupo Popular. O informe creo que está en documentación que se remitiu da comisión. Sí, está aquí. Telo aquí. Está aquí, despois enseño. Non, está aquí. Mira, na página tal, pon, non temos planos da provincia a escala para debuxalas. Utilizamos un croquis e elaborar un servicio de vías obras que representamos as vías. Teñen que ler a documentación do pleno. Pono aí? Bueno, non é cuestión de facer aquí unha... Se ten vostede algunha cuestión que plantexar dende o grupo... No, simplemente decir que isto simplemente vou a respostar ao grupo oposición que fixo unha intervención intelixente. Simplemente que isto é un mero trámite. E que volvo a refertir que a afirmación que pon aí non é axustada á realidade da Deputación. Así de simple eu sosteño. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación este catálogo. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4, que di a aceptación da delegación de competencia formulada polo Concello de Leiro para a tramitación de expediente expropiatorio para a execución da obra de acondicionamento da rúa Casa Nova no municipio de Leiro. Ten a palabra o señor secretario. Sí, o ditame da Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, adoptado co voto favorable do Grupo Popular e a abstención do resto de grupos da corporación, é favorable a adopción do seguinte acordo por parte do Pleno. Aceptar a delegación de competencia formulada polo Concello de Leiro para a tramitación do expediente expropiatorio para a execución da obra de acondicionamento da rúa Casa Nova. As intervencións dos grupos. Democracia Orensana. Sí, solo responderle aquí al señor Pablo, que antes dijo que se dirigía a la persona que hizo una intervención inteligente. Es una especie de insulto hacia mí, que también hablé, y decirle que a mí los juicios de valor me importan muy poco, porque lo que me importa en juicios de valor es realmente lo que diga el pueblo en las elecciones. Y en principio, señor Pablo, usted es aquí una persona que está enchufada a dedo por ese hombre, porque usted no vale absolutamente nada. Si se presenta de alcalde en su pueblo, no le vota ni la familia, mientras que Democracia Orensana, un partido independiente, consiguió ser el segundo partido de Orense. Entonces hay una gran diferencia entre tú, Pablo, y nosotros. Si tú te sales del PP, no te vota ni tu familia, mientras que Democracia Orensana le votan los orensanos. ¿Alguna otra intervención? Non hai, entón vamos a votar esta aceptación da delegación de competencias. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a delegación de competencia. Pasamos ao punto 5, que é a moción de Democracia Orensana relativa á retirada dos premios sobre Ourensanía. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Socialista. Ten a palabra a Democracia Orensana. Hola, bueno, hoy como estamos siempre con debates cruzados, siempre nos quedan cosas por decir, porque antes el señor Plácido dijo que él él tiene un tema economicista con la cultura. Carallo, entonces ¿por qué hay presupuestos? Hay presupuestos y a la cultura le tienes que asignar una partida. O sea, ¿cómo puedes decir? Esto me recuerda una vez al alcalde, a Araujo del Partido Popular en el Concello de Orense, que dice, con la banda de música no se puede ser mezquino hablando de dinero. O sea, que se utiliza el dinero para hablar de medicinas y para la banda de música no. Anda, carallo. Entonces, ¿dónde lo encajas en los presupuestos? Si no se puede hablar de dinero, ¿dónde lo encajas en los presupuestos? Y luego me dice que él, que todavía no ha aceptado, dice, no aceptaría la oferta de Democracia Orensana. No sé si conoces aquel chiste de un tipo que era incorrupto y lo mandaron a Sudamérica, un país de Sudamérica, y entonces era incorruptible y lo mandaron para allí, de Estados Unidos.
y al cabo de un mes el tipo llama a Estados Unidos y le dice, oye, sacadme de aquí. Dice, ¿cómo sacaste de aquí? Pero te han sobornado. Dice, todavía no, pero están llegando a mi precio. Bueno, vamos ya con el tema este. El tema de este premio de Ourensanía, que este año se ha tenido la feliz idea de hacerlo en Argentina, de desplazarse a Argentina para dar allí el premio, es un elemento más de José Manuel Baltar en ya el cúmulo de despropósitos que tiene en este mandato. Es una persona que va a ser recordado como el heredero, el breve heredero, porque en mayo tendrá ya que pasar a mejor vida, porque el Partido Popular, de los 14 que son ustedes, no va a poder superar no va a poder llegar a 13. No, ustedes son ahora mismo, ¿cuántos son? ¿14 o 15? Son 15, no, son 15. O 14. 14, eso. Perdón. 14 más 11, 25, ¿no? Los de aquí son 11, vale, 14. Bueno, pues necesitan con que pierdan 2 ya perdieron la mayoría absoluta, o sea que están a nada de perder la posición. El Partido Popular tiene una tendencia que puede perder un 40% de los votos y ustedes con que pierdan 2 de 14 pues ya han perdido. Hombre, el partido, en Orense van a bajar a la mitad fijo y si no, tiempo al tiempo. Plácido, cuando quieras apostamos, pero como es ilegal hacerlo en España hay que ir a Chávez. Lo hacemos en Chávez, allí en un bar de Chávez, ¿vale? Bueno, hacemos la apuesta en Chávez. Bueno, total, que a mí me gustaría ir al extranjero. Bueno, total, que el premio este de Ourensanía es una historia más, el señor Baltar, que organizó aquí los encuentros en la tercera fase entre Orense y Estados Unidos, empresariales. El primer y segundo año que lo hizo bajaron subieron todas las exportaciones de Galicia menos las de Orense. O nos primeros días que fixo, xa deixou de facelo porque era obviamente unha fricada. Tiene realmente unas ideas que son totalmente de peregrullo, nos viene con fotos contra aquí al Kennedy, gasta dinero público para sacarse selfies, gasta y tal, y estamos detrás, atención a este dato, porque es un dato interesante que lo llamamos relevar ahora aquí. ¿Cuánto nos costó a los orensanos el selfie que este tío se hizo con Obama? Tuvo la desfachatez de hacerse un selfie con Obama y decir, Obama escuchando a Baltar sobre la provincia termal y sobre Orense, como quien que estaba charlando con él. Como el otro día, que se cruzó en el pasillo con el dirigente europeo y dice, charlando con él. O sea, él encontró un tío por pasillo a bordo, saca un selfie y dice que tiene una reunión. Pero ahora vamos a ver cuánto costó el selfie de Obama. Cuidado, que podemos estar hablando de 20.000 euros. Para que este señor se haga un selfie con Obama, los orensanos tenemos que pagar 20.000 euros. Cuidado al dato, que esta democracia orensana tras ese tema. Como siempre hemos aquí desvelado, que hemos desvelado hace poco, lo de que el premio de transparencia pues, era una estafa. Pues ahora se le ocurre hacer este tema de el premio Ourensanía, llevarlo a Argentina y entregarlo allí in situ a los gallegos que están en Argentina y tal. Bueno, primero decir varias cosas. Uno, el tema ya de Ourensanía es estas paranoias que te sacas de debajo de la manga, es como si en Sevilla, premio Sevillería, en Valencia premio Valencianearía, como si fuera un medicamento. O sea, premio, unas trapalladas que saquen. Imagínate que cada provincia hace esas historias, ya ni eres original con los nombres, ¿no? Bueno, esto hablando de original, me recuerda a lo de ahora el alcalde de Orense, que saca ahora un campamento en la Molinera y lo llama Yes I Camp, y lo plagiaron de una iniciativa francesa también que hubo. No saben ni plagiar bien estos tíos, ni disimular. Bueno, pues con el tema lo primero que hacen es que es el primer premio itinerante de la historia. O sea que cuando se da un premio en Orense, este lo convierte en itinerante. Itinerante gastando dinero, es ya el no va más. Y voy a explicar lo que son los premios los premios Trapallada. Mire, las grandes eventos que dan grandes premios, la gente se vuelve loca, loquita por conseguir esos premios. Entonces, cuando se celebran los Oscars, ya el hecho de que te nominen ya es la leche. Y entonces te vas a Los Ángeles, te gastas lo que haga falta y te vas allí in situ. Eso es en los Oscars. Lo mismo ocurre cuando son los premios Nobel. La gente se va a Estocolmo, que son casi todos allí, menos el de La Paz, que creo que es en otro sitio, el de La Paz. El premio Nobel de La Paz lo dan en otra ciudad. En Estocolmo y Oslo creo que son. Y entonces la gente se vuelve loca, obviamente además te dan un dineral, y la gente va obviamente a los países escandinavos, tiene que ir allí, porque no se le ocurre a los premios Nobel pues ir por el mundo, entregarlo a Sudamérica o irlo a Shanghái o donde sea, ¿no? Pero luego cuando llegamos ya a los premios de menores cuantías, la cosa ya empieza a ser un poco raro. Entonces llegamos ya al Festival de Cine de San Sebastián, que es el más importante de España. Si el Festival de Cine de San Sebastián es el más importante de España, imaginemos cómo es el de Orense. Bueno, pues en el Festival de Cine de San Sebastián a veces le han dado premios a norteamericanos que le tienen que rogar que vayan, y algunos no han ido. Y lo hacen por delegaciones. O sea, para mí eso es realmente bochornoso. Le das un premio a un tío que al final no te va, porque te está diciendo el tío, o premio impórtame un carallo. ¿Por qué dice el tío impórtame un carallo? Porque muchos de estos premios se hacen con picaresca. Es como se hacen después en otros sitios, como es, por ejemplo, ya en el Festival de Orense, que le tenías que pagar a sacar a la gente para que viniera hasta aquí. Y premios que yo he visto, por ejemplo, en Madrid, que a lo mejor invitan a un locutor de radio famoso, y el premio es para premiar al que lo da. Es decir, si nosotros somos una asociación de mierda y invitas a José María García a que te venga a recoger el premio, quien realmente ahí se está beneficiando es el que lo da, no José María García, que recibe un premio de mierda.
Tú te vas, por ejemplo, a un pueblo y llega el del pueblo y dice, caray, me vino aquí este tío. O sea que realmente es una perversión al revés. Vale, bueno, pues Baltar no ha hecho eso, que es ya el no va más. No es que venga aquí un tío y quien se beneficie sea la Diputación diciendo, mira, a quién hemos premiado, que salimos otro beneficiado. No, es que va él a donde haga falta y coge un avión, coge unas plazas de avión, cruza el charco y se va a gastar 70.000 euros a Buenos Aires. O sea que es ya una vuelta de tuerca a lo que es el ridículo de ciertos premios. Y esto es la nueva vuelta de tuerca, o sea, cogerte la comitiva y te vas a Argentina de paparota a hacer lo mismo que he enseñado antes con la gente que estaba comiendo en el Foro de la Región, pero ya esto es en plan ya turismo allí. Entonces es realmente un insulto, ¿no? Además, incluso alguna gente dice, lo hace porque allí da votos. Pero si en las municipales cambió la ley y ahora no pueden votar tampoco, o sea, tampoco es por eso. Lo hace simplemente porque es un megalómano que está obsesionado con la vanidad y que juega a ser ministro de Exteriores. Por eso hace esa atrapallada. Le gusta jugar a ser ministro de Exteriores, porque no se da cuenta que su función es ir a Esgos. Es ir a ver qué hay que hacer en Esgos o donde está aquí Plácido, que es donde era Muñoz o Lobios. Bueno, pues, como non quere facer as historias, pois é un tipo, entonces, es que cree que es ministro de Exteriores e anda haciéndose fotos con líderes mundiales. O sea, eres un frustrado, porque dime de presumite y diré que careces. O sea, un presidente de la última Diputación de España, que somos el culo del mundo, porque hay que reconocer lo que somos, la última en todos los datos, según el Instituto Nacional de Estadística, y este tipo haciéndose fotos con los líderes mundiales. Pues ahí lo tienes, ¿no? Respecto a lo de la banda de gaitas, se dice también que el motivo por el que van la banda de gaitas es por pagarle un viaje, porque como no cobran es una forma de agasajarlos. Oye, perdona, si es por eso, me parece también una auténtica perversión, porque entonces estarías vulnerando la ley, porque en Orense está viendo a ver cómo se encaja la banda de municipal para tener, y al final hay que dictaminaron que hay que pagarle un dinero. Entonces lo que no puedes hacer es ir por la puerta de atrás y decir, no, mira, me tocas gratis, luego te pago viajes. No, mira, déjate de rollos. El pueblo orensano tiene derecho a conocer en qué se gasta el dinero público y no andar con rollos, ¿no? Y decir nada más, que yo recuerdo cuando, por ejemplo, venía el rey Fa a Marbella, y venía con una comitiva de 700 personas y dejaban aquí millones y millones y millones y millones de euros. De aquellas creo que eran de pesetas, pero bueno, de euros, ¿no? Y este es al revés, coge la comitiva y se va a dársela a un país extranjero, porque allí también se va a gastar dinero. O sea, este hace como el rey Fa, pero al revés. O sea, el rey Fa venía aquí y nos beneficiábamos de él, y este es el rey Fa orensano, siniestro, que se va a dar fuera. Perdona, ¿qué parte? Es como cuando le dio una subvención a un acordeonista que vivía en Nueva York. Perdona, si eres un acordeonista que vive en Nueva York, lo normal es que el inmigrante que está en Nueva York triunfando, mande dinero para Galicia. No, lo hace al revés. Desde aquí le manda 18.000 euros a Nueva York. ¿Desde cuándo la zona pobre le paga al que vive en la zona rica? Hay que ser, ¿no? Bueno, pues nosotros lo que pedimos básicamente en esta realmente absurdo es que se suprima este viaje institucional a Buenos Aires que está programado para la zona de San Martín, creo que es la época del nuevo 10 de noviembre, de forma ya inminente, que se suprime este viaje y que, por supuesto, no se celebre más ediciones de los premios Ourensanidad, poniendo fin a su existencia porque solo valen para potenciar las fricadas y las vanidades de una persona que es un frustrado y que es simplemente un megalómano, el heredero. Bénega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Neste debate hai que separar varias cousas. Por unha banda está o feito de que a Diputación poida establecer un premio, un galardón, ten varios desde xa hai anos, que resalte a figura de persoas e entidades vencelladas con Ourense, que foran senlleiras ao longo da historia, que tiveran un papel sobranceiro, exercendo como tales. Nesta categoría, pois si entran, sin ninguna dúbida, as entidades galardonadas. E doutra parte, o significado do concepto ourensanía e de cal é realmente a finalidade deste premio. A respecto do primeiro, a Diputación, nos pensamos que está no seu pleno dereito de instaurar cuantos premios considere de recoñecer cantos méritos estime oportunos, xa o fai a través dos premios Puradora Vázquez, do Carracedo, etc. E nós non temos nada que dicir e témonos sumado sempre. No segundo xa temos máis dudas. Partimos dun concepto, o concepto da ourensanía, que está absolutamente baleiro de contido, dos que é un deses conceptos dos que tanto lle gusta presumir o presidente. Din vostedes na web que a ourensanía é unha forma de vivir e de facer dun pobo. A ourensanía identifica un territorio cunha imaxe propia que recoñece os seus valores. O obxectivo da marca ourensanía é promover un sentimento de orgullo e pertenza, darlle visibilidade aos seus principios e converterse nunha ferramenta ao servicio de institucións, entidades, empresas e cidadáns. E mesmo nesta especie de esquizofrenia paranoide na que vostedes están instalados, chegaron a dicir que con este concepto Ourense equiparábase, por exemplo, con Nova York. A vostede, xa o dixo o portavoz de Democracia Orensana, quedaselle moi pequeno isto. En realidade, o seu reino non é deste mundo, moito menos da provincia de Ourense. Por iso, ten a necesidade de construir
pois a súa propia ínsula barataria. E, no fondo, o que subxace detrás de todos estes conceptos son eses complexos. Pensan que cambiando o nombre ás cousas van rachar co que representan. Esta, que é unha institución que é clientelar por autonomasia, é o paradigma do caiciquismo, aínda que sexa o 3.0. Por eso vostedes inventan un premio, dándolle un rango e unha dimensión que excede de canto se viña facendo históricamente, dilapidando cantidades importantes en cada ceremonia, e a vostede que lle faltaba algo que lle dera ese caché preciso, ver como outros pisaban a alfombra vermella, por exemplo, na inauguración do Ourense Film Festival, nunca o dixeriu moi ben, vostede precisaba da súa propia parafernalia, do seu propio xoguete, e esa foi a razón pola que se inventaron a Ourensanía estes premios. Eventos nos que xa se dixo, se gastan cantidades inxentes de diñeiro de todos para a súa maior gloria. Escúdanse ahora mesmo, neste caso concreto deste ano, nunha entidade ou nunha petición das entidades galardonadas para xustificar unha viaxe que resulta grotesca. 41 persoas que van ir, entre elas os 30 integrantes da banda de gaitas, porque das 11 autoridades todavía non sabemos nada. E claro, unha cousa é ir xuntos na viaxe no avión e outra é hospedarse en hoteles do mesmo estatus e da mesma categoría. Por iso deixan ben claro no prego de condicións técnicas que hai dúas categorías, a tropa e a mariñería por un lado e a dirixencia por outro. E agora xa non lles vale, como digo, facelo no principal, rodeados de todo o séquito de adláteres, e queren ir de viaxe a costa do erario público. Unha viaxe que, por certo, nós si pensamos que queren aproveitar, ainda que non o digan, para facer campaña. Remato, este ano vai ser un ano inolvidable para vostede, señor presidente, porque, ademais do xoguete que xa tiña, os Reyes tranlle outro por adiantado, precisamente a celebración do Festival de Cine, tras a cesión da marca por parte do Concello. A dimensión da Ourensanía, pois, sobarda todos os ámbitos coñecidos e imaginables. Nós vamos a votar, pois, a favor desta moción de democracia ourensana, e ainda que non dixeron nada da emenda que presenta o PSOE, vou-me adiantar, porque supoño que a rexeitarán, e nós tamén a vamos a rexeitar, porque, bueno, logo do plantexamento que acabo de facer, do concepto que temos nós destes premios, pois, desde logo, non nos fai especialmente ilusión, digo yo, que participar en ningún xurado, e, desde logo, pois, non respeto tampouco, porque pensamos que se deberían eliminar tal como se plantexa na moción original. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Antes de entrar nesta cuestión, quería entornarme a culpa e disculparme polo dito na intervención anterior con respecto ao informe. Si tiñamos o informe na información que se nos achegou por correo electrónico. O erro ben, cabe dicilo, de que na documentación en papel non ven e guiamos pola documentación que recibimos en papel e non pensamos que era a mesma que viña por correo electrónico e non era. Culpa nosa, entonces rectificado está o informe témolo. En todo caso, non cambia a cuestión de fondo, pero creo que é obligado dicilo cando un se equivoca, pois dicilo tamén. Comamos xa con respecto a que nos estamos debatindo a moción sobre o premio Ourensanía. Nos entendemos con a administración pública, así están instaurados os premios e determinados galardóns que ou debe de significar, recoñecerlle a aquelas persoas e institucións que aportan algo, neste caso a provincia. De aí a razón de ser dos premios. Se son moitos ou poucos, xa é outra cuestión. É certo que existe un premio, como este o de Ourensanía, nós entendemos que está vendado, é dicir, é unha data redonda, 100 anos, as que se cumpren de dúas institucións que fixeron moito por esta provincia e polas súas xentes en anos de miseria. Eu estiven alá cando se fixeron na de Bos Aires, na do Centro Partido Carballiño, cando se cumpriron os 90 anos, e teño que dicir que, a parte da familia que teño alá, para min foi moi emocionante estar ali, ver como a tantos kilómetros de distancia se mantén ese vínculo, se manteñen as costumes, e se ten un sentimento de identidade e de provincia que eu entendo que, xa digo, de xusticia, recoñecer e valorar. Por lo tanto, é dicir, nós contra o premio, os destinatarios do premio, non temos nada. En ese sentido, nós o que non queremos é, de ningún xeito, enturbiar a entrega dun premio, como xa digo, que nos parece acaído, necesario e ben dado
a unhos destinatarios que, sin dúbida, son dignos acreedores deste premio. Ben, dito isto, é outra cuestión xa sobre o custe da entrega do premio en sí, que nos parece-nos excesivo, parece-nos innecesario. Sí, poderíamos compartir pois o que di a moción do Grupo Democracia Ourensana. Pero, como queira que, sendo prácticos, que é un pouco que nos leva aquí, como creemos que, mientras siga mandando o señor presidente nesta institución, e para o ano que ven vai haber eleccións, o premio vai seguir existindo, nos, a intención e a razón das emendas, propoñemos, xa digo, mirando a practicidade e sendo pragmáticos, é unha serie de propostas que entendemos que deberían de contribuir a mellorar este premio. Se vai existir o premio, nós o que propoñemos é que en adiante, no xurado deste premio, formen parte del representantes dos diferentes grupos, como igual formamos parte de outros premios, sin ir máis lonxe do Dora Pura Vázquez. É dicir, por qué? Porque nós entendemos que o premio e a ourensanía, se o queremos entender así, non debe ser só un concepto do señor presidente, sino de toda a institución. E nós somos representantes da cidadanía, de parte desta ourensanía nesta institución. Por lo tanto, se queremos que ese premio abranga a todos, nós entendemos que deberíamos, ben ou nós, ou que en cada grupo designe unha persoa coas características que se lle queira poñer que forme parte dese xurado, se o premio vai seguir. Entendemos que tamén, para evitar este tema, entendemos que o premio se pode entregar, porque o premio non ten unha cuantificación económica en sí. Entonces, para o ano que ven, nos orzamentos do ano que ven, creo que hai unha partida de 30.000 euros, se non me engano. Entonces, nos entendemos que os gastos protocolarios que se poden derivar da entrega deste premio, que si os hai, poden ser perfectamente metidos dentro da partida de protocolo, sin necesidade de que haxa unha partida específica para este premio. E despois, para evitar esas dúas de desplazamento no viaxe ou eses motivos, entendemos que hai un lugar que non se teñen entregado os anteriores, que é o teatro principal, que é o lugar acaído. Poñemos tamén que, se non é ese lugar outro, que sexa de titularidade pública desta administración. Ese é o motivo das emendas, ser pragmáticos. E xa digo, podemos compartir a crítica en canto á cuantía, a excesividade do gasto, pero que si non compartimos, e o que si, desde logo, queremos, como xa dixen ao principio, con este remato de intervención, é enturbiar un premio que entendemos que está moi ben dado e moi ben acaído aos destinatarios. Moitas gracias. Grupo Popular, ten a palabra. Moi bons días. Gracias, señor presidente, por darme a oportunidade de intervir nesta moción que presentan o Grupo de Democracia Ourensana. Desde logo fago, pois, como non pode ser de outro xeito, de forma moi contento por facelo. En primeiro lugar, xa llo dixen moitas veces, eu agradecería, eu xa sei que se ríe usted da miña forma de cosa, pero agradezco, perdón, que yo agradezco moitísimo, non se preocupe. Eu xa lle dixen a vostede, señor portavoz de Democracia Ourensana, a mellor é que a mellor igual non me entende, porque eu falo galego aquí e falo sempre. Usted, como máis ben utiliza a lingua castelán, a cual teño moitísimos respetos, pois desde logo non pasa nada, me entende? Sabe que eu son atento hasta neso. Cóstame un pouco, pero non teño ningún problema. O que xa lle dixen noutras intervencións miñas, eu que era tremendamente respetuoso, sempre, con vostede, con todos os compañeiros e compañeiras que aquí se atopan, coa presidencia e tamén coas persoas que nos escoitan e aquelas que van a saber o contido deste. Por eso, expresións que vostede utiliza aquí, o tío, ou non sei quanto, esas, desde logo, a min non mas escoitará nunca. As persoas son persoas, con independencia de onde estén, a súa nacionalidade, o seu cor da pel, homes, mulleres e demais. Por lo tanto, eu, de verdade, que por iso lle digo que estou moi tal, porque posiblemente, ao mellor algo do que eu digo, aínda que ao mellor non lle guste, pois algo se lle pega. E non estaría mal. Seguro que me dará as gracias. Ben,
Moi ben, moitas gracias. Bueno, por favor, non interrumpan e ten a palabra o proposta da moción de Democracia Ourensana respecto dos premios Ourensanía. Eu, en primeiro lugar, na miña primeira intervención, vou intentar, porque ao mellor, cando finalice, incluso os señores autores da moción, igual hasta cámbialle o sentido do seu pensamento sobre o que é a Ourensanía, o que somos os ourensáns, os de aquí, e, sobre todo, lle vou dicir moito máis os da Colá. Os da Colá teñen a seguridade que son, como mínimo, tan galegos como os que estamos aquí, que traballaron moito e que merecen, pois, por lo menos, ter unha consideración con eles. Ante nada, deixeme preguntarlle a que se debe tanta prudencia no tratamento linear que fai respecto dos dous colectivos galardoados coa actual edición do Premio Ourensanía. Non será que pretende evitar calquera mal entendido con eles, por se, por algún casual, lle pode chegar unha bolsiña de votos para as próximas eleccións municipais? Feita esta salvedade, creo que é oportuna, xa que certamente contradícese moito e non o ton que utiliza ao facer referencia ao centro do Partido Xudicial do Carballiño e ao centro ourensán de Montevideo, co que logo desenvolve no resto da moción. Permítame debullar detenidamente o seu argumentario, de forma que, ao hilo degranando, irei explicando como xurdiu e como se está a desenvolver o Premio Ourensanía, cousa que queda máis que claro que vostede descoñece de raíz ou de plano, como mellor prefira. Para empezar, afirma que o seu grupo político considera que este premio é totalmente innecesario. Está ben, é unha opción, como calquera outra, en canto non vai sostida por uns argumentos coherentes e perfectamente explicativos, cousa que, para a súa desgracia, non acontece no texto da súa moción. De todos os xeitos, se este premio é innecesario, canta como as rodas do carro do país. Que vostede faga primeiro a seguinte salvedade. En primeiro lugar, vaya por delante el reconocimiento, digo ben, reconocimiento máis profundo del Grupo Provincial de Democracia Ourensana a labor destas instituciones. Señor Jácome, en que quedamos? Os recoñecementos sirven ou non sirven para algo? Logo, asegura que o premio naceu no 2013. Iso é rotundamente falso. E nada que se queira documentar, vería que a proposta dos recoñecementos da Ourensanía xurdiu en Celanova no ano 2005 na Casa dos Poetas. Concretamente, o día 12 de novembro dese mesmo ano na Casa dos Poetas, no transcurso dun acto que foi convocado polo Centro PEN de Galicia e a Fundación Curros Enríquez, e no que participaron preto de medio cento de xentes da cultura de Ourense, da cultura de Ourense. Xornalistas, poetas e artistas en xeral, que asignaron un documento fundacional, agora chamado Manifesto de Ourensanía, e no que tamén asistiron incluso representantes institucionais de distintas formacións políticas. Acto no que, ademais de comprometerse co manifesto fundacional, se lle otorgou unha homenaxe aos poetas irmáns Pura e Dura Vázquez. O obxectivo daquele encontro fundacional non foi outro co de tratar de promover a organización da festividade de San Martiño como un día da Ourensanía, celebrando a conmemoración festiva desde unha perspectiva máis comprometida social e culturalmente e tratando de fuxir do folclorismo da gastronomía popular coas castañas e o viño novo. Hai abondosa documentación literaria e gráfica na rede para que poida comprobar que todo o que estou dicindo é tan verdade como que vostede este proxecto o ten collido co paso un pouco cambiado. Tamén di que, según algún medio de comunicación, é un concepto posmoderno. Eu dígolle que máis que un concepto posmoderno é un neoloxismo identificativo que para eles quixeran as outras provincias galegas. É dicir, pódese recoñecer en ser identificados por un concepto só. Busque en A Coruña, Lugo ou Pontevedra, poden facer uso dun concepto semellante e despois pense niso. Un concepto que significa ou pode significar
a nada que todos o pronunciemos con voz positivista bastante máis que a calquer localismo implícito no sufismo. Ismo. Poñamos por caso coruñesismo, luguismo, pontevedrismo ou viguismo, que está moi de moda. Un concepto, en fin, que pretende voar máis alá do noso propio territorio. E, tal como se recolle o seu manifesto, estar en calquer lugar do mundo, alá onde este un ourensán. Queda claro, entón, que nin foi un invento deste presidente, que ni tan siquiera estivo en Celanova aquel día de novembro de 2005, nin tampouco de ninguén desde a política. De seguido, fai unha locución en contra dos premios, afirmando que a Deputación xa pode conceder medallas de ouro a extradición como fillos predilectos a fillos adoptivos, sen darse conta de que eses son recoñecementos excepcionais que nada teñen que ver, nin colisionan en ningún momento co recoñecemento anual que ten lugar ligado ao Día do Patrón da demarcación provincial, que é o que esta institución representa. En consecuencia, con isto gustaríame explicar con palabras que probablemente lles soen familiares que a ourensanía non é nin de esquerdas nin de dereitas, é de Ourense. E como tal debe ser contemplada sen unha mira, cunha ollada limpa e documentada. E, sobre todo, sen prexuicios, como vostede a mira. A ourensanía pretende ser, e xa está sendo, un compromiso social e cultural cun tempo e cunha terra, o noso tempo e a nosa terra, Ourense. Posteriormente, volve sobre a innecesaria presencia dos premios e recoñecementos, tal como indicou ao principio, e di literalmente o que segue. Pese a lo innecesario de los premios y de toda la parafernalia que conllevan, visto isto, gustaríame preguntarlle a que foi vostede o día 2 de marzo de 2016 a cidade de Leganés a recoller con cinismo e hipocresía, xa que non cree neles, un premio concedido á súa traxectoria política pola formación política daquela cidade madrileña, Unión por Leganés. Un premio que lle foi entregado e no que ofreceu un discurso de agradecemento no Centro Cultural Saramago, e que se anteriores edicións recibiran nomes tan coñecidos como Albert Rivera, Miguel Ángel Revilla ou Pedro J. Ramírez. Supoño que despois da súa moción, o normal será que dende esta Deputación lle fagamos chegar aos responsables da formación política municipal que o premiou o que vostede pensa dos premios, digo eu. Tamén fala do telepremio, co único obxectivo de desmerecer o noso recoñecemento, pois ben, por máis que para vostede sexa insólito, non é a primeira vez que un premio é entregado fora do lugar e do espazo no que ten a súa orixe. Mesmo os premios Nobel teñen viaxado en algunhas ocasións, pero isto, como é, perdón, estou no uso da palabra, como é este caso, excepcionalmente vais entregar en Argentina e Montevideo. Pero isto non é máis que un argumento falaz e demasiado fácil de rebater, pois o Premio Ourensanía, cando foi decidido, foi acordado que se entregara, como nos últimos anos, no Teatro Principal, o 11 de novembro, e iso a partir da petición expresa, formulada por responsables, primeiro do Centro do Partido Judicial do Carballiño e logo do Centro Ourensán de Montevideo, que foi decidido o desplazamento en base a un argumento utilizado por eles e ben fácil de entender, incluso por calquera criatura. Isto é, que o premio non é para as xuntas directivas dos dous centros ourensáns no cono sur americano, senón para todos os emigrantes de hoxe e de onte que aínda permanecen alá e que non serían receptores directos de tal recoñecemento, senón se fixese alá. Esa non é outra razón de decidir a viaxe, xa que, como vostede comprende, o verdadeiramente oneroso e imposible de executar sería traer a todos os emigrantes ourensáns, bonaerenses e ourensáns de Montevideo ao Teatro Principal de Ourense. Fala de 41 persoas e de 70.000 euros de gasto e novamente volvo a facer trampas ao solitario, pois a gran maioría do montante económico asignado consumirá o viaxe da Real Banda de Gaitas e a Deputación Provincial ven concedéndolle todos os anos dende hai moitos a viaxe anual a este colectivo, polo que o montante principal deste orzamento xa está comprometido.
O único que fixemos foi facer coincidir a viaxe da Real Banda co acto en sí da ourensanía, porque estamos seguros de que todos aqueles emigrantes que levan décadas sin vir a Galicia e poidan escoitar ese día o son da Real Banda, vivirán un día inesquecible e, lóxicamente, lle dá sentido a este desplazamento, que noutro caso tería lugar en calquera outro lugar do mundo. Por iso, que non só non se produce un caso de mala xestión, senón unha pura e axustada racionalización do gasto, todo ao contrario do que vostede desexa, transmitirlle de mala fe á sociedade ourensá. Xa para ir rematando, direille tamén que non é incompatible coa xestión de outras necesidades que ten a poboación ourensán, noutros moitos aspectos cotiáns, e que, máis que lle pese, están sendo atendidas como ben recoñece a gran maioría da sociedade ourensá coa que nos reunimos a diario. Por último, xa que propón de forma tallante a eliminación completa do premio Ourensanía, pedirlle finalmente que lle traslade esa mesma cuestión a todos os premiados nas anteriores edicións e, unha vez recolla as súas respostas, volva por este pleno para transmitirnos o que opinan ao respecto. É posible que unha vez que lle falen da experiencia que tiveron a oportunidade de vivir, xa fose no teatro principal ou en calquera dos outros escenarios nos que tiveron lugar, poida coller unha idea moito máis aproximada do que este premio é e do que significa. E se todo isto é pouco, direille máis. Tal como contempla un documento elaborado a partir do encontro fundacional de Celanova, repito, no ano 2014, non no ano 2014, senón no ano 2005, documento que foi elaborado, pensado no horizonte do 11 de noviembre de 2011, que tamén xa pasou e que tivo lugar a celebración da primeira edición dos premios no Centro Cultural Marcos Valcárcel, en aquela ocasión, cun formato de 11 recoñecementos anuais a outras tantas persoas ou colectivos representativos dos distintos sectores que conformaban a sociedade ourensán, o Premio Ourensanía forma parte dun proxecto de concienciación social moito máis amplo, proxecto que debería consultar con calma denantes de emitir ningunha outra opinión indocumentada arredor da Ourensanía. É proxecto, en fin, que desenvolverá en toda a súa dimensión co transcurso do tempo e a medida de que os ourensáns vayamos tomando conciencia de que o futuro desta provincia, o noso futuro, tal e como reza no seu lema electoral, ve que ben encadra na Ourensanía. Non é nin de esquerdas nin de dereitas, é o futuro de Ourense. Un proxecto para rematar que quere ser inclusivo e decisivo para reivindicarnos e para facernos saber ao mundo que Ourense, como a Teruel, que está seguro que é do seu agrado, tamén existe. Por todo isto, debo decirlle finalmente que, en canto á responsabilidade institucional sexa nosa, a Ourensanía non só non a suprimiremos, senón que a través dela trataremos de desenvolver todas as ideas que proveñen da sociedade ourensá e que no seu momento foron recollidas por os que no seu día se reuniron para o manifesto e para que Ourense fose o que debe ser, están máis actualmente no noso pensar. Ourense é unha sociedade diversa, pero cohesionada, e non só con orgullo de ser, senón con desexos de encarar ese futuro dende unha perspectiva positivista, universalista e, por suposto, galeguista, concepto este último que non teño moi claro se vostede sabe moi ben o que significa. Na miña primeira intervención, xa sei que o cansei un pouco, eu espero que a quen me escoitou e que interpreten o que significa e o que, estou seguro que non nos cansou, todo ao contrario, seguro que algo escoitaron que non habían escoitado e que non dies cousa. Na miña segunda intervención, pois, comentarei, darei resposta aos demais grupos, ao Partido Socialista e vostede tamén lle daría algunha explicación máis para que lle complemente o que lle acabo de decir. En todo caso, créame que o fago como lle dixen antes da miña intervención, co máximo respecto e coa máxima consideración a todos, a vostede tamén. Segunda quenda de intervencións, Democracia Ourensana ten a palabra. Sí, gracias. Señor Doval, dijo en mi primera intervención, y no se dijo no lo más, pensé que iba a decir, en mi primera intervención no más folios.
No leeré más folios, ¿no? Yo creo que para leernos todos esos folios podía haber traído aquí una foto suya, ponerla ahí en el coso y traer un magnetófono de los antiguos y darle al play y ya está. Haría exactamente el mismo efecto, ¿no? Y además podía haberlo ensayado y leer algo mejor. Porque me dice a mí el tema del gallego y castellano, falo o que me da gana, y después usted nos pone ahí a leer una historia y además, hombre, no sé, pero usted habla mejor que lee. Pues, hombre, pues debería hablar, ¿no? Nosotros tenemos también Democracia Insana y gente que se empeña en leer. Y digo yo, no, hombre, si hablas mejor que lees, coño. Pues tú igual, tú hablas mejor que lees. No leas, coño. Pero bueno, es un consejo que te doy fuera de este tema. Mira, me llama la atención que traiga unos folios con todos los argumentos escritos. Lo triste de traer una intervención escrita es que dice muchas cosas que yo ya dije antes aquí y con otra argumentación. O sea que realmente es leer estando ausente de todo lo que ya he dicho en mi primera intervención. Entonces realmente por eso no tiene mucho sentido el hacer. Porque claro, usted al fin y al cabo está haciendo una réplica. Pero no está haciendo una réplica a mi intervención, está haciendo una réplica al tema de la moción escrita. Entonces no sé. Ha dicho que utilizó 2 veces el eslogan no somos ni de izquierda ni de derecha, somos de Orense. Que está muy bien decir eso, no somos ni de izquierda ni de derecha, es de Orense. Decirle que ese es nuestro eslogan desde el año 2007. Y está en todos nuestros folletos electorales. Le doy las gracias por copiarnos el eslogan porque es bonito. Realmente esa expresión, ni de izquierda ni de derecha, soy de tal, se lleva utilizando desde hace muchos años. A veces es poligénesis, se le ocurre a varias personas a la vez, aunque en política se utiliza desde hace ya décadas, ¿no? Y ese es nuestro eslogan, ni de izquierda ni de derecha, ni somos de Orense. Pero eso que dice usted es toda una mentira, porque ustedes no son, eso de decir ni de izquierda ni de derecha somos de Orense, eso lo puede decir Democracia Orensana. Ustedes no, ustedes son de Madrid, por eso, del Partido Popular. Por eso, cuando ustedes están en la oposición, reclaman hacer el AVE, la llegada al AVE soterrado. Y en el momento que el PP va para Madrid y le dice, para Orense no hay dinero, ustedes dicen, AVE soterrado, nada. Y entonces el PSOE dice que quiere la estación de Foster y que no toleran que se le hagan rebajas. Pero como ahora entró Pedro Sánchez, los socialistas miran para otro lado y aceptan lo que dice Madrid. Es decir, el Partido Socialista y el partido del PP no son de Orense, son de Madrid y obedecen a lo que le dice Madrid. Por eso discriminan a Orense y llevamos años discriminados, porque ustedes no hacen nada. Y el BNG es de Santiago. Por eso, cuando el BNG gobernó la Xunta, para Orense no mandaron prácticamente nada, porque obedece a Santiago. El único partido que es de Orense y que defiende Orense es Democracia Orensana. Por eso nuestro eslogan, ni de izquierda ni de derecha, somos de Orense, no solo lo hemos utilizado nosotros desde hace ya más de 10 años, es que con nosotros tiene sentido, con ustedes no, que ustedes están a lo que diga Madrid o lo que diga Núñez Feijóo en Santiago. Tengo que decir que he tenido mala suerte porque tengo 2 ordenadores pequeños, pero se estropearon los 2 y tuve que traer este mamotreto. Pero este pesa mucho, a veces lo utilizo para entrenar, porque lo suelto y corro más. Bueno, decir, por ejemplo, antes que yo me reí, ¿cómo no me voy a reír si usted empezó con su intervención diciendo, bueno, estoy muy contento por hablar en esta moción, no sé qué, hombre, me hizo gracia, y está contento, carajo, pero déjeme reír. O sea, ¿qué quiere que chore? O sea, usted dice, estoy contento, voy a poner a chorar. Hay que reír, carajo. Digo, no sé. Bueno, habla del tema de Carballino, del tema del centro de Carballino, porque ustedes creo que van a entregar este premio en el centro de Carballino, ¿no? No sé si el señor Baltar ha estado allí, yo estuve allí en el año 2011 y conocí al entonces su presidente, hice de hecho un documental, salió en la televisión, una persona que me llamó la atención, pues es una persona que soy un diletante del atletismo, y me llamó la atención que en 80 años me dice el tío, el que era de Carballino, me dice, toca aquí, Jaco, me toca aquí. Tiene una musculatura impresionante, una masa muscular que se pierde con la edad. Y me llamó la atención la fuerza que tenía aquel señor, que además era más bajito que yo, era impresionante, ¿no? Y tenía 80 años. Y bueno, era un tío muy entrañable y nos invitaron, de hecho, miren, como inmigrantes nos invitaron a comer, hicimos un documental y sé perfectamente lo que es la inmigración, porque nosotros en mi familia, casi todos los gallegos tienen personas en inmigración y de hecho cuando estuve en Argentina después, pues fui a visitar a mis familiares que tenía en Uruguay, que nunca había ido, ¿no? Entonces conozco perfectamente el centro de Carballino de Buenos Aires, conozco el centro gallego, que el centro gallego ya es tremendamente lujoso, el centro de Carballino es mucho más humilde. Y entonces sé perfectamente lo que es eso y sé perfectamente lo que es el resarcimiento. El hecho de que esté en contra de dilapidar dinero público con un premio absurdo no quiere decir que nosotros no reconozcamos la labor de los inmigrantes. Por supuesto la conocemos. El tema que me dice antes, yo te decía, efectivamente del premio de Leganés, una cosa es que estamos a favor de un reconocimiento y otra es el tema de dar premios. Es decir, lo que le estaba diciendo antes de un premio cuando le entregan a un tema del extranjero. Si a mí en Leganés me dan un premio,
Obviamente, un reconocimiento a quien favorece es a mí. A mí en Leganés allí no los conoce. Allí no nadie sabe que es Gonzalo Jácome. Entonces, a quien beneficia es a Gonzalo Jácome. Entonces, por eso voy, porque me beneficia. Si me lo dan a otro sitio, pues tendría que ver si me beneficia o no. Esto es siempre un rollo de intereses. Entonces, cuando le das el premio norteamericano, no te viene. Muchos norteamericanos no te vienen. ¿Me entiendes? Porque quien se beneficia es el que lo da. Luego, en ese punto donde estuve yo, en Leganés, también se lo daban a José Ramón de la Morena. Entonces, ahí quien se beneficia es Leganés. Es decir, yo fui a Leganés porque me beneficié yo. Y cuando fue José Ramón de la Morena a Leganés, quien se benefició fue el centro de Leganés que dio el premio, no José Ramón de la Morena. Bueno, decir que me decía que ha habido ejemplos, hiciste falsa analogía, porque dijiste, ha habido ejemplos de premios Nobel que se han entregado fuera del sitio, del lugar de origen. Hombre, claro, a Nelson Mandela en África non lle iban a decir, deixad de salir a Nelson Mandela que está na cárcel, que veña a recoller o premio. E se lle deron alguna vez o Nobel da Paz a xente das ditaduras de la Unión Soviética ou de China, pues obviamente non lle vai decir deixado salir un momento. Entonces, claro, pero dígame usted un premio serio que se hace itinerante. Dígame uno, un premio serio. Obviamente, si están en la cárcel el premiado, pues non lle vas a decir, no, que lo deixen salir. Respecto a lo del 2013, nosotros entendemos que este premio tal como está configurado es de 2013, pero si es del 2005, ¿qué más da? O sea, son pequeños fallos que no tienen sentido. O sea, nosotros creemos que como está configurado es de 2013. ¿Qué es de 2005? Por veña, de 2005, ¿qué más da? Gana usted ahí. Punto para el señor Doval. Luego, antes, fíjense ustedes que lo dije yo, lo tenía escrito, ustedes no tienen ni idea, de verdad. Ustedes consiguen votos porque es aquello de cabalgar en un caballo potente. Es decir, normalmente quien gana la carrera no es el mejor jinete, es el que cabalga el mejor caballo. Entonces ustedes son una nulidad, pero cabalgan dentro del caballo del PP, que de momento da votos. Claro, ustedes se jactan cuando consiguen votos que es gracias a ustedes. No, hombre, no, es gracias al caballo del PP. Y ahora que el caballo del PP se lo van a cambiar por un burro, porque va a quedar atrás, dirán, no, es culpa del PP. No, entonces antes no era tampoco méritos suyos. Total, que ustedes no se enteran de nada y son realmente profesionales de la política. O sea, usted no se da cuenta que este premio, que dice que este premio no tiene nada que ver con las municipales, que ya no se puede votar en las municipales. Antes sí, ahora ya no se puede. Los extranjeros no pueden votar en las municipales. Los gallegos residentes en el extranjero no pueden votar en las municipales, solo pueden votar en las autonómicas y en las estatales, pero no en las municipales. Entonces no sé qué saca ese tema ahí, de que nosotros la acusamos de municipalismo y todo eso. Nosotros decimos que realmente ustedes no tienen ni idea de ese tema, ¿no? Bueno, ustedes el caso es que es el siguiente. El día de San Martiño es el 11 de noviembre, es la festividad. Y ustedes cogen y se van a entregar este premio de Ourensanía a Buenos Aires. Yo le hago la siguiente pregunta. ¿A usted le parece normal el día del patrón marcharse al extranjero a dar un premio? Joder, habrá que pasar el día del patrón aquí. Ustedes imaginen que en San Froilán, la alcaldesa el día de San Froilán se marcha a entregar un premio a Nueva York, el día de San Froilán. Ustedes imaginen que en los Sanfermines, el día del chupinazo, los tipos se piren a Johannesburgo a entregar un premio de los Sanfermín. Estás demostrándome que el San Martiño é unha merda cando no propio día do San Martiño, a propia semana, te piras fora, joder. Se te marchas fora xa me estás dicindo que é unha merda. Tú mismo estás denigrando el San Martiño. Está más claro agua. Me mandan aquí un tema sobre lo que es la Ourensanía también y nos dicen el tema de la web ourensanía.gal. Costó 12.000 euros, no se actualiza desde hace un año y no figura toda esta información que está diciendo el señor Doval. Y fíjense, señor Doval, con lo respeto, que realmente el WhatsApp dice lo siguiente. No figura toda esta información que está diciendo ese tío. ¿Vale? Bueno, pues el señor Doval no figura ese que usted diciendo, ni siquiera está aquí en la página web. Fíjense ustedes la importancia que le dan a sus palabras, que ni siquiera lo tienen en la propia página web. O sea, ustedes que se inventaron el premio, ustedes ni siquiera saben ustedes lo que es el tema de la Ourensanía que viene en su propia página web, ¿no? Decir después que el tema de la banda es mentira que la Real Banda de Gaitas vaya todos los años a Argentina. ¿De dónde saca usted esa mentira? La Real Banda de Gaitas no va todos los años a Argentina, va de cuando en cuando. O sea, es que usted miente, no tiene ni idea de los datos que maneja. Y repito, nosotros tampoco tenemos por qué pagar un viaje al extranjero a unos músicos. O sea, eso todo, si esas personas tocan y se le forma, pues habrá que ver qué remuneración tiene o cómo. Pero pocas sociedades serias digan, no, te lo compenso con un viaje. Que me perdonen los músicos, pero es así. ¿Vale? Entonces no entiendo. Y luego, eso es mentira. Ustedes, por ejemplo, el gasto de la banda de gaitas va a costa nuestra. Entonces, claro, lo utilizan para cada pretexto, porque estoy seguro que si la banda de gaitas la mandan a otro sitio, este señor se organiza un evento en otro sitio para hacerlo coincidir. Porque cuando es, por ejemplo, que hace cantidad de eventos fuera, coincidía antes con el Real Madrid. El otro día fue a Cataluña y los niños, la familia estaba en Por Aventura. Qué coincidencia, ¿no?
No estamos de acuerdo con la enmienda del PSOE porque realmente, oiga, hagan ustedes otra moción. Porque esto no tiene nada que ver con enmendar nuestra moción. Nosotros decimos que no queremos que se den estos premios absurdos y ellos dicen cómo deberían ser estos premios. Pues, y explicándonos aquí, diciendo, deberían ser en el teatro principal que se fije, que se suprima la dotación económica, y luego dicen que participen los representantes de todos los grupos. Pues no sé, haz otra moción y plantéalo, pero en cualquier caso no tiene nada que ver con la protesta de este viaje que estamos nosotros haciendo, porque a mí me hace gracia, porque en la enmienda que hace el PSOE no están para nada diciendo que ahora no se haga este viaje, ¿no? Porque es de sustitución, podía ser de adición. Es decir, mira, que no se haga este viaje absurdo y ahora sí, pero lo que está diciendo el PSOE es, no, el viaje este que se haga y luego en el futuro, hombre, pues no, aún se podrá cancelar el viaje si respetamos las mociones. Se cancela y punto, ¿no? Para no hacer el ridículo, sobre todo para pasar aquí el Día del Patrón de Orense, las fiestas que deberían ser las fiestas mayores de Orense. ¿Qué más puedo decir? No estamos de acuerdo con eso. Y luego me dice que le preguntemos a los premiados de las pasadas ediciones a ver qué opinan. Carallo, eso es como si les preguntamos a los que fueron comer gratis al Foro de la Región que qué opinan de la comida, que qué tal está venir a cenar aquí. ¿Qué che van a decir? ¿Qué che van a decir? De maravilla. O premiado, que che vai decir? Teráslle que preguntar os que pagaron os cuartos, que son os contribuyentes orensás. Teráslle que preguntar a eles. Pero o que recibo o premio, o que recibo os impostos, que le vas a decir? Pregúntale a la región que opinan de recibir dinero público. Que che va a decir a región? De puta madre, non cambiéis, chicos. Claro, pero pregúntaselo al que paga. E dice, tío, preguntarle a los premiados a ver que opinan. Manda carallo, po tipo. Pregúntale a un drogadito que opina de la droga, que le dimos. Pregúntale que opina del hachís. A ver que che dice o drogadito. Dice, trae outra raya. Joder. ¿Qué más? Pues nada más, queridos telespectadores. Benegá, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente dúas cousiñas, un minuto. A respecto dese lema do que falaban, de que cando alguén di que non é de esquerdas, non son de esquerdas, nin de dereita, son neste caso de Ourense, voulles dar unha regla de ouro. Cando alguén lles diga non son de esquerdas nin de dereitas, son de tal sitio, non falla. É de dereitas, non se preocupen. Cando alguén lle diga non son nin de esquerdas nin de dereitas, é de dereitas, non falla. Despois tamén, agradezcolle ao portavoz de Democracia Orensana que, polo menos, poña o BNG como unha forza que ten o centro de decisión un pouco máis cerca que o resto dos partidos que puxo de exemplo. De todas maneiras, tamén lle vou a dicir, o BNG non é de Santiago, nin obedece a Santiago. O BNG, en primeiro lugar, obedece a súa militancia. Supoño que saberán que o modelo organizativo do BNG é o modelo asembleario. Ali, cando organizamos asambleas para decidir a nosa línea política, as nosas propostas están abertas a todos os militantes. Non sei qual é o modelo organizativo de Democracia Orensana. E, en todo caso, nós debémonos, en primeiro lugar, aos nosos militantes e, despois, desde logo, traballamos e debémonos ao que é o pobo galego, sin máis ataduras fora dos nosos límites. E, despois, volvendo ao tema do que falábamos, por aclarar ou por deixalo meridianamente claro, nós, desde logo, reconocemos os méritos das entidades premiadas este ano, non nos poñemos en dúbida para nada, en absoluto. O que sí que poñemos en dúbida é o concepto que vostedes teñen da ourensanía ou a instrumentalización que fan vostedes dese concepto, e por eso, como xa dixen na miña primeira intervención, pensamos que estes premios, tal como están plantexados, en base a ese concepto que teñen vostedes e o uso que fan dil, deberían ser eliminados. E nada máis, nos vamos a votar, como xa dixen, a favor da moción orixinal e en contra tamén da emenda do Partido Socialista, porque en función deste plantexamento, desde logo, non vemos que organizaros dunha maneira ou doutra poida ser algo que nos encaixe no premio tal como está ahora mismo concebido. Moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que non tiña pensado intervir porque xa prácticamente está todo dito, pero como quedan unhas cousas por aclarar, señor Jácome, dentro da nosa liberdade como grupo, temos a liberdade para presentar as emendas que nos pareza ben. Vostede tamén ten a súa de rexeitalas ou non, e iso hai que entendelo. É o xogo democrático e pouco máis. Ahora, por que non pedimos nós que se suprima a viaxe? Porque entendemos que a estas alturas, a casi 20 días, xa supoño que a xente receptora de viaxe en Argentina xa avisados
aos seus e a súa xente xa con todo lanzado, suprimir ahora a viaxe sería unha vergoña mayúscula, e eu creo que os acreedores do premio, desde logo, non son merecentes desto, de primeiro que se diga que se vai a entregar alá e a máis se los o pediron e agora que se lle suprima. Nós o que si cuestionamos é o custo e o diñeiro que se destina á viaxe, que nos parece excesivo, aí poderíamos entrar a discutilo. Despois, eu xa dixen que nos gustaría ser prácticos e aí nese sentido van as emendas, é dicir, se o premio vai seguir e mentre se manteña esta maioría, entendemos que sí, o que nos gustaría que se replantexase para que sexa un premio no que todos nos poidamos sentir e formar parte del de Ourensanía. E ese é o motivo das emendas. Por certo, unha curiosidade tamén, é dicir, vemos que nos orzamentos do ano que ven para o 2019 rebaixa esa contía dedicada a este premio de 70.000 a 30.000. A pregunta é, señor Doval, é dicir, xa saben que non vai haber viaxe fora, digo eu, porque únicamente o mellor sea a Portugal, porque supoño que será máis barato, pero, é dicir, esa rebaixa do premio xa saben quen vai ser o destinatario para, con esa antelación, baixar dos 70.000 aos 30.000. Nada máis. Do resto, é dicir, mantemos as nosas emendas e pouco máis que decir. Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, señor Jácome, con todos os meus respetos, vou dicir outra vez, lamento profundamente que vostede houbera feito unha referencia a persoas que están presas dunha adicción. Dixo vostede, penso, son persoas que teñen un problema. O gallá que vostede, nin nadie da súa familia, teña un problema dese tipo, é tremendamente grave. Pídolle que pida disculpas por esa expresión tan absurda, tan fora dunha persoa como a vostede, me entende? Nunca pensei que houbera feito usted ese chascarrillo unha persoa que é adicta ao que sexa. Por favor, respete usted a todas as persoas que teñen unha adicción porque teñen un problema, que non o elexiron. Ao mellor vostede tuvo máis sorte e non o empuxou o medio no que viviu ou a súa realidade non o empuxou a esa situación. En cuanto ao señor do bloque, cando eu decía a Ourensanía é a que non é de nada. Si a maioría da xente pois vota como vostede cree que vota, porque pensa que é así, pero desde logo teña, igual que vai tamén por o señor Jácome, desde logo eles, eu creo que sinceramente non, eso de que son non sei que, non o demostran, por lo menos eu non o levo demostrado, non o demostro. Así que, por lo tanto, a Ourensanía é a que non é de nada. Despois cada un somos do que somos, vostede é do que é e nós somos do que somos. Ben. Tamén dicirlle ao señor Jácome que eu nunca fun asalariado da política nin teño pensado selo. A única cousa que fixen foi estar a disposición do meu povo e de todos os ciudadanos con independencia de como pensen, de dereitas, de centro, de esquerdas ou como sexa, que iso é o verdadeiro, ese é o ser demócratas. O demais, os seus intereses, porque xa lle direi despois o que eu creo de que estou. En cuanto ao que dice o portavoz do Partido Socialista, pois dicirlle que efectivamente este foi, e voulle ler vou ler a acta, vou resumir a acta, concedeuse o premio ao partido para abreviar, concede o premio a Ourensanía 2018 de xeito compartido ao centro do partido de Carballiño en Bos Aires e ao centro Ourensán de tal. Despois, unha vez concedido o premio, os representantes de ambas as institucións solicitaron que o premio fose entregado nas cidades de Bos Aires e Montevideo, o que suporía unha gran homenaxe aos galegos que ali viven, facendo extensivo a todos os da quinta provincia galega e tamén a memoria dos que levaron a terra nai no fondo das súas entrañas e que xa non están. Atendendo a xusta demanda, pois na Xunta de Goberno do día 21 de agosto, pois tomouse o acordo para a cousa. Xa digo, é excepcional, sempre se entregou en Ourense e desde logo, salvo unha excepción que se estuvese justificada, pois podría ser, non sei cando, pois vai ser así. En cuanto ao tan manido custo da viaxe e tamén da... Por que vai a Real Banda? A Real Banda leva ido
a Bélxica, no ano 89, no ano 91 a Indonesia, o ano 92 a Indonesia, Francia, República Checa, Bélxica, no ano 93, Francia, Escocia, México, Alemania, no ano 94, Alemania, varias cidades de Alemania, Italia, no ano 96, República Checa, Xapón, ano 98, República Dominicana, Estados Unidos, Francia, República Checa, Italia, Roma, Argentina, Uruguai, 1999, Corea do Sur, Venezuela, 2000, Estados Unidos, Alemania, Cuba, ano 2002, Estados Unidos, Francia, Inglaterra, 2003, Francia, Inglaterra, 2004, Italia, tal vez. Bueno, podría seguirlle dicindo. Sabe unha cousa, os alumnos da Real Banda, o que vostede di, que creo que teñen dereito a que, de algún xeito, se lle compense o traballo de todo un ano, cousa de aprendizaxe e de, despois, de demostrar que a Real Banda é de todos os ourensáns e, por lo tanto, pois que se lle conceda unha vez ao ano un viaxe que, ademais, sempre actúan e deixan o nome de Ourense e de Galicia ali por onde van, pois vostede interprete o que queira. Desde logo, a Real Banda de Gaitas da Deputación non é a banda de Ourense, a que vostede parece que tanto aprecia. Vostede falou antes da banda de Ourense, fixo referencia á banda de Ourense. Desde logo, a banda de Gaitas seguirá sendo porque representa a todos os ourensáns, os de aquí e tamén os da colá. Por iso, o maior custo é do desplazamento de todos os instrumentos e das persoas da Real Banda. E somente os 11 persoas, como non pode ser de outro xeito, que representarán institucionalmente a Ourense, son as que supoñen gasto, porque a Real Banda houbera ido, como todos os anos, houbera ido a Argentina ou a outro país. En cuanto á moción do PSOE, pois o que se suprima do todo, xa yo expliquei, que en adiante, o sea, que participen os demais grupos, hombre, pois o premio está, son persoas con coñecemento, desde logo non estamos tampouco nos ali, solamente está o presidente, e nada máis, no noso grupo non tal, eso non quere decir que no futuro o presidente decidirase ben. Desde logo, decirlle que o próximo ano se entregará no Teatro Principal como se ven facendo durante. En cuanto xa a intervención, a miña segunda intervención xa máis dirixida ao autor da moción, así en específico, señor Jácome, despois de avaliar as súas intervencións no pleno, e hoxe unha vez máis tamén, veño observando que vostede interpreta a realidade exclusivamente en clave economicista. Así o leva feito, é a única a miña apreciación, que non sei se os demais así tamén a entenden. Quero lle recordar o complexo Bamio. Supoño que hoxe xa será bastante máis ganga, o sea, ao mellor agora xa está, igual o regalan, o sea, que ao mellor igual ainda alguén ten a oportunidade de asesorio, porque ao mellor igual hasta merece a pena adquirilo por pouco diñeiro. A banda municipal de Ourense, que vostede falou, pero desde logo non lle vin que fose, incluso fixo usted aquí unha intervención e fixo unha petición de que a banda de Ourense fose sustituída por a Real Banda de Gaitas, que deran unhas cosas por aí. A Real Banda, desde logo, non é unha charanga para ir dando por as calles vas as rúas. Desde logo, vostede mostra tamén, vostede ten unha visión, ademais de vivir na gran cidade, o sea, usted, os que vivimos o demostra, mire, voulle dicir máis, xa se nota co parque acuático, que pensa vostede cos dos que vivimos no rural. Entende? Xa sei que vostede, a cultura e a educación, já trae ao pairo. Vostede ten unha visión raquítica. Para vostede, o que non é rentable, eliminalo. Rentable económicamente. Vostede a cultura e eso, pois non lle, parece que non lle interesa moito. Pensa en clave de veciño de gran cidade. Para os que vivimos en concello rural, ten vostede outra escala de valores e tamén de respostas ás súas demandas.
Que máis dá? Se non lle recollen o lixo, eso non é rentable. A Deputación que non recolle o lixo nas cousas, porque é igual, esos que viven alá, que son poucos, alá no meu pobo, que utiliza usted o galego. Usted solamente utiliza o galego cando se refire aos concellos do rural, porque como parece que se dirixe a eles, ali sí que lle falen galego. Alá no meu pobo, en Parada do Sil, tal. Pois non, home, non pode utilizar usted a cotío, que seguro que o entende perfectamente, o sabe falar, pois utilice tamén por da cidade. Usted nos plenos do concello utiliza o castelán sempre, e aquí tamén utiliza o castelán. Pois solamente cando lle convén tal. Tamén amosa na moción de hoxe que trae ao pleno, o sea, tamén hoxe tamén. Négalle vostede aos centos de miles de galegos o seu dereito. Falou vostede do Centro Galego de Bos Aires, falou vostede do Centro de Galego de Montevideo, falou vostede de todo eso. Pero hoxe, e lle quede claro, vostede penso que queira, os demais, os que me escoitan e os que están os presentes aquí, xa interpretarán o que eles consideran oportuno, que seguro que van máis ben por o que eu digo. Négalle vostede aos centos de miles de galegos e de galegas o seu dereito a selo, pois pretende que non teñan a oportunidade de recibir dignamente o premio Ourensanía, que levan con orgullo e fan patria en calquera lugar do mundo no que se atopan. Teña a seguridade que así é. Estou seguro que saberán valorar o que vostede pensa deles. O Centro do Partido do Carballiño cumple 100 anos de historia e celebra durante a semana que se lle entregará o premio. Por iso se fai tamén nesa data e non se fai noutra. E o que vostede di de que o día de San Martiño o señor presidente se marcha de Ourense, tamén é ali Ourense, tamén é ali a quinta provincia galega, tamén é ali Ourense. Ourense, a provincia de Ourense, non é os límites xeográficos, é bastante máis que eso. E, desde logo, teña a seguridade de, cando menos, os galegos que emigraron son, cando menos, e merecen o respeto, e merecen estar con eles o día de San Martín, os ourensáns, que tamén é o seu patrono, merece a pena estar con eles o día de San Martiño, porque os demais días do ano xa estuvemos sempre aquí. Pois ese día, o día 11 deste ano, eu congratúlome de que estemos ali presentes con eles. O merecen eso e bastante máis, porque eles fixeron, todos eles, os da hora e os de antes, fixeron moito por nós. Seguro tamén, porque vostede falou, tamén seguro que os seus antepasados tamén fixeron por nós. Eu ainda os teño presentes en Arxentina. Nunca me pediron nada, todo ao contrario, porque, entre outras cousas, demostraron sempre o cariño hacia os que estamos aquí. E iso non se paga con diñeiro. Como digo, o Centro Ourensán do Carballiño, 100 anos. O Centro Ourensán de Montevideo ten 70 anos de historia e creo que tamén merece teta. Democracia Ourensana, que usted fixo antes, e dixo que era o único partido, amosa renegar cecais das dúas cousas, por o que veño observando. No que hoxe trae a debate, podes afirmar máis ben, unha vez máis, eu diríalle máis que democracia ourensana, permítame unha interpretación, con todo o respeto, máis ben, eu diríalle usted, titulia demagogia ourensana, que é o que vostede suele facer aquí nos plenos. Di usted o que lle parece, vai usted, interpreta, fala de Estados Unidos, fala de cousas, eso é o que é cousa. Pero, de todas formas, pois eu, como son respetuoso, alá vostede. A ourensanía é un sentimento que identifica os que nacemos nesta terra, con independencia do lugar no que nos atopamos, e aqueles que emigraron e que lle transmitiron aos seus descendentes. O Premio Ourensanía do presente ano trata nin máis nin menos que de recoñecer os esforzos das galegas e dos galegos que tanto fixeron por a nosa lingua, por a nosa cultura e tamén por a nosa riqueza, e que sempre mantiveron vivo o seu orgullo de ser ourensáns. Nada máis e moitas gracias. Espero, por certo, voulle a pasar, por favor, lle acercan para que o manifesto da Ourensanía, que eu creo que se o lee vostede, que sabe ler perfectamente, e usted como presume de ser moi inteligente, seguro que cando veña ao próximo pleno, seguro que, por lo menos no seu foro interno, ainda que non o manifeste, seguro que cree máis nela. Estou seguro que así será, aínda que non o manifeste, porque vostede fala en clave de que vexan na televisión e desde logo que escoiten o que vostede lle transmite, que ademais como se fora un dogma de fe. Nada do que vostede di é dogma de fe. É usted un gran negociante e empresario. Eu vexo aquí tamén como empresario. Lamento verlo así. Turno de peche, democracia ourensana. Gracias. Bueno, turno breve de peche. Intentaré no ocupar en las próximas intervenciones que me quedan en este pleno, ser terriblemente breve para no alargar este pleno, pero en esta tendré que contestarle a tan extensa
dedicación que me dio aquí el señor Doval. Primero, yo nunca dije que era muy inteligente, yo intento demostrar que soy inteligente, pero decirlo así, jactarme, yo normalmente creo que no, nunca lo he dicho. Lo de Doma de Fe, bueno, por nada. Tampoco he dicho yo soy un gran empresario, yo soy un emprendedor. Pero no soy un gran empresario porque no le dedico casi ningún tiempo a la empresa, le he dedicado siempre muy poco tiempo a la empresa. Entonces, es verdad que soy una persona que vivo del sector privado, pero no soy un gran empresario porque nunca le he dedicado tiempo, tampoco vocación. Soy un emprendedor porque he llevado varios proyectos, emprendedores, pero realmente empresario no me caracterizo por eso, ¿no? Quisiera decir que hay una frase, no sé si es de Gandhi, que dice: primero te ignoran, luego se ríen de ti, luego se enfrentan a ti y luego pierden. Pues yo creo que es un poco lo que está pasando aquí en esa transformación del Partido Popular con Democracia Orensana. Primero nos ignoraban, luego se rían de nosotros. Ahora están en el momento en el que se enfrentan a nosotros. Por eso el señor Doval ha hecho algo que raramente se ha hecho aquí, por primera vez se hace en este pleno, y yo se lo agradezco, que es dedicarle en total de su intervención unos 30 minutos de ataques, que me gustan obviamente, ataques políticos a Democracia Orensana, con lo cual significa que nos están valorando mucho. Significa que sus encuestas ya le están diciendo qué está pasando. Y entonces nos gusta. A partir de ahora pueden intentar ignorarnos o seguirnos atacando. Pero me gusta haber llegado a esta fase que nunca habían llegado. El discurso del señor Doval fue constantemente contra Democracia Orensana, que nunca nos habían indicado tantos adjetivos y que tiene que ver con esa frase creo que era de Gandhi. Están en la fase ahora en la que se están ya enfrentando a nosotros. Ya no ni se ignoran ni se ríen de nosotros. Están en la de enfrentarse. Esperemos que lleguen a la de eso. Hizo una falacia que se llama falacia ad misericordiam, o también un tipo de chantaje emocional, en el que decía que nosotros nos reíamos o era un desprecio hacia los drogadictos, ¿no? Apeló a los sentimientos, falacia ad misericordiam, pero también es un tipo de chantaje emocional, ¿no? Entonces nosotros en ningún momento nos rimos de los drogadictos, ni despreciamos a los drogadictos, y ahora le voy a decir por qué. Quien lo desprecia es el Partido Popular y José Manuel Baltar en concreto. Nosotros a los signos le damos muy poca importancia, y usted sí. Usted me recuerda una vez en un tema que era de una película en la que en un colegio, un internado, un profesor mataba al niño a patadas y al acabar de matarlo sacaba el pañuelo y se limpiaba toda la sangre y lo doblaba con suma educación y lo volvía a meter en el bolsillo, porque era un tío que ante todo guardaba las formas. Bueno, pues parece a ustedes una cosa similar. Nosotros podemos decir, lo que dije antes, es como si le preguntas a un drogadito qué tal de la droga. Pues obviamente te va a decir si está enganchado de puta madre. Pero igual que está enganchado a gorronear comidas. Porque también hay adicción a gorronear comidas y a vivir de la teta del Estado. Eso también es una adicción. Y usted dijo, es que el drogadicto no puede, no lo escogió. Perdona, es que estoy de acuerdo, no existe libre albedrío. La gente que chupa de la teta del Estado tampoco lo escogió. Y los que se dedican a la empresa privada tampoco, porque no existe libre albedrío. Entonces, oye, pero entonces ahora te voy a decir por qué quien se ríe de los drogadictos y los despreciáis sois vosotros. Mira, yo puedo contar aquí una anécdota y un chascarrido sobre el tema de las drogas o del alcohol o de quien dice de otro tema, ¿vale? Pero cuando se trata de ayudar a los drogadictos, a la gente con ese problema, Democracia Orensana en el Concello de Orense rescata los servicios sociales y le dice al PP, no, nosotros queremos que se aumente la partida de Atox y de Proyecto Hombre en un 40%, ¿vale? Y en Orense se le aumentó la partida a Actos, Asociación de Toxicómanos Orensanos, y a Proyecto Hombre, ya que ayuda a los toxicómanos y alcohólicos, en un 40%, porque lo pidió Democracia Orensana, lo exigió para llegar a un acuerdo con el Partido Popular en agosto de 2017. ¿Vale? Gracias a DO. Pero ojo, desde entonces no han cobrado, porque el Partido Popular con el alcalde, que es un negligente, fue incapaz de hacer los trámites burocráticos y están sin cobrar. Eso es hacerle daño a los drogadictos. Pero es que ese señor que está ahí, José Manuel Baltar, le quitó la subvención, la aportación, que nosotros creemos que es buena, a Proyecto Hombre. Eso es perjudicar a los drogadictos y no aprovecharse de si Gonzalo Jácome hace una vez un chiste y una anécdota. Lo que es joder a los drogaditos es lo que hizo ese señor, que no recibe al de Proyecto Hombre en Galicia y le quitó la subvención, que le daba el que le dio la herencia de esta diputación. Nosotros estamos a favor de que se le dé dinero a Proyecto Hombre, claro que sí, y ese la quitó. Entonces, ¿qué me venís hablando tú de los drogaditos? Joder, si sois los que realmente le ponéis un pie en la cabeza. Después has dicho también lo de la banda de gaitas, has dicho en todos los sitios donde han estado, falacia antiquitatis, sobre la antigüedad, desde cuando lo que se ha hecho en el pasado significa que es bueno. Segundo, pues vaya mérito del carallo es haber ido a todos esos países con dinero público de Orense. Lo que sería un mérito es que la banda de gaitas fuera a todos esos países como va U2, porque te llaman y te pagan por ver. Ahora, si lo pagas en origen tú, ¿dónde carajo está el mérito? Mañana mismo yo, Gonzalo Jácome, me comprometo a tocar el teclado, que es lo que toco, en la puerta de, ¿cómo es?, de Johannesburgo. No, en la puerta de, perdón, de Brandenburgo, coño. Estaba pensando antes en Mandela, en Sudáfrica, por eso me salió eso. En la puerta de Brandenburgo me comprometo a tocarlo allí. Me pagáis el viaje, me pongo el teclado y ya no hace falta ni que ponga gorra para que me den pasta. Y os mando unas fotos.
Joder, si pagas en origen con dinero público, ¿dónde está el mérito? Manda carallo po tipo. Bueno, después me dice, oye, ¿acaso no tienen derecho a recibir el premio? Pero eso es como si dicen los de la comida, ¿acaso no tienen derecho a papar? Claro que tienen derecho a papar, el mismo que tengo yo, a que no se dice dinero público para ellos. Joder, eso se llama falacia de conclusión irrelevante. Joder. Algunas las acuñé yo, otras realmente no. Luego me dice que la banda de gaitas es una forma de pagarle la actividad que hagan. Perdona, eso es ilegal, porque es un pago encubierto, eso tiene que estar regulado, porque tendrá que salir a concurso. Eso es totalmente ilegal. Es que si fuera tan fácil, ya habrían hecho en Orense otra vez rescatado a la banda municipal, que no lo han hecho por eso. Por eso, atención a lo que voy a decir de la banda municipal de Orense, que es fascinante. Llevan 3 años y medio sin ella porque es incapaz de hacer el pliego, porque es un inútil. El alcalde de Orense, ya sabéis, si no lo sabéis os lo digo yo ahora, en primicia. Es un inútil y es incapaz de hacer el pliego de la banda de música. Pero tiene más pliegos sin hacer. Fijaros hasta qué punto. Es una persona que gestiona mal Orense, que lo va a sacar antes de que acabe el mandato. Es decir, por lo que más se va a esforzar no es por tener actualizado el pliego del agua, ni de la hora, ni de los buses, ni de los semáforos, sino de la banda de gaitas. Es a lo que más importancia le da. Quiere sacar ese pliego antes que todos los demás, que es para alucinar, ¿no? Respecto a lo del baño, dice usted solo piensa en clave economicista. Bueno, pregúntele aquí a la interventora. Dígale usted a la interventora que no piense en clave economicista. Y luego la gente, ¿para qué cree que elija a los representantes? Para que administren sus recursos. Por supuesto, aquí es donde tenemos que establecer lo que es necesario y lo que no. Y nosotros consideramos que este es un viaje superfluo que no se debe hacer. Porque estamos pensando, obviamente, en clave economicista que luego se traslada en dinero que tienen los orensanos o no. Y de ahí dependen sus vidas, obviamente. ¿Usted cree que coger dinero? Claro, si el dinero lloviera del cielo, yo veo bien ir a Argentina. Ahí solamente habría que pensar en clave de sentimientos. Le voy a dar una alegría a los de Argentina porque el dinero viene del cielo. Pero que el dinero viene de los orensanos. Es gente que se queda aquí en Orense sin ellos para que ustedes se vayan a Argentina a hacer turismo y a dar dinero allí, en vez de que vengan dinero para aquí. Luego me dice que yo soy una persona que vive en la gran ciudad, que tengo mentalidad de gran ciudad. Ojalá, ojalá. La última vez que yo viví en la gran ciudad fue en el 90, que era cuando estuve en Estados Unidos a finales de los 80. Ojalá nunca me hubiera venido a la gran ciudad. Pero Orense, chamar de Orense gran ciudad, ojalá fuera una gran ciudad de Orense, ¿verdad? Pero bueno. El tema de galego falar, pues quedará por otra ocasión para no mezclar temas. ¿Qué más? Pues nada más que dice que os dalí tamén son de Orense, co cual no día de San Martiño dice, home, vou ir ali porque os dalí tamén son de Orense. No, oiga, hai moitos vascos en Madrid. O pleno de San Fermín, o próximo ano que se faga en Madrid, porque ali, en Madrid, tamén hai moitos vascos. Entón vamos poñer na Gran Vía, además hai que facelo sin avisar, soltar os toros sin avisar, na Gran Vía, e facer un encierro ali. Eso pode ser espectacular. E dicen, no, cos vascos tamén hai vascos en Madrid. Tiene que ser un show aquello. Además, cuesta abajo por la Gran Vía es más rápido que por esta feta, ¿eh? Imagínense allí la curva del Banco de España. No es allí lo del Banco de España, algo así, la Plaza de España, perdón. La Plaza de España. Pues allí le van a llamar la curva de la Plaza de España, todos los toros. Muchos seguirían por Princesa para arriba. Oiga, son las únicas, no piensen que vengo aquí a presumir de Madrid, son las únicas calles que conozco de Madrid, ¿eh? Porque yo a Madrid siempre iba a ver a la misma persona y entraba por Moncloa con el coche, iba por esas calles que era Princesa Gran Vía, iba a un sitio y volvía, solo conocía esa ruta, no conozco outra. Bueno, pues no me dejes por el Bernabéu que me pierdo. ¿Qué más? Nada, que me dice que Ourense haría un sentimiento porque nacemos aquí. Pues, lo puedes decir de cualquier sitio, de Muiños, muiñería é un sentimiento de Muiños. Tamén, unhas historias tal. Respecto al PSOE, ya para ir acabando, eso, del mismo modo que tienen libertad para hacer enmiendas, nosotros también para rechazarlas. También lo que se llama falacia de conclusión irrelevante. Dice, tenemos derecho a hacer enmiendas, pero ¿quién niega eso? Lo que estamos diciendo es que la enmienda creemos que no procede y nada más. Decir que a 20 días no se puede suprimir un viaje. Perdona, ustedes en el PSOE hasta suprimieron un candidato 20 días antes de unas elecciones, en el año 2007. Carallo si se puede. No, fue en 2003. Fue en 2003, ¿no? Sí, cuando entró Paquiño Vázquez. Si se puede suprimir un candidato, el propio PP suprimió un candidato a las elecciones autonómicas de 2005, cuando llevaban a aquel tipo que luego le saltaron lo de que tenía dinero en paraísos fiscales, aquel de que estuvo en la banca. O sea, si se puede suprimir un candidato antes de las elecciones, ¿cómo no se va a poder suprimir un viaje? Que recuerdo que era cuando las papeletas, como se suprimió el candidato, se decía que no se le tachara las papeletas porque no se le podía tocar las papeletas, que era voto nulo. E eu cuando dije yo a Baltar Padre, entonces que hai que facer? Tachar as papeletas e poñer o nombre do novo candidato. Me dicía Baltar Padre, non, eso non, que non lle toquen as papeletas. E eu, pero hai que tachar o nombre e poñer o nome. Que non, que non. Fuera moi cachonda aquella. Bueno, decir que, además, la gente de Argentina entendería perfectamente que se suprime el viaje porque se discutió que para no hacer despilfarro económico se suprimía. Y le voy a decir por qué lo entenderían. Porque si son empresarios gallegos que viven allí, entienden perfectamente lo que es
el trabajo y lo que es el dinero. Y entienden perfectamente que el dinero público no se puede despilfarrar, que lo entienden mejor los que están en el sector privado. ¿Y sabe por qué se lo digo? Porque ustedes tienen en la mente la idea funcionarial que la gente no lo entendería. Y la gente que vive del privado entendería perfectamente que se cancele un trabajo que es un gasto superfluo. Y les digo por qué. Una vez aquí yo traje en el año 2003 a Paul Craig, que fue el campeón de escaleras del Empire State Building, que competí yo con él. Yo solo lo vi de lejos, lo perdí enseguida de pista. Y como no hay contacto visual en las escaleras, enseguida dejé de verlo. Bueno, pues el tema es que esta persona vino aquí a Ourense porque le invité a pasar unos días. Había entrenado en el hotel en Benidorm, que competimos allí, y dije, vente a Ourense una semana. Y vino aquí a Ourense. Y lo recibió el presidente de la Diputación. Lo recibió alguien aquí en la Diputación. Y le regalaron una porcelanosa preciosa y un regalo precioso, que le hicieron algo así. Y el tío flipaba. Decía, ¿por qué me regalan esto a mí con dinero público? Claro, el tío era australiano, venía con otra mentalidad y no entiende esos conceptos que aquí estamos acostumbrados. Ustedes creen que el utilizar el dinero público para todo es normal. No, es normal en sus cabezas. En las cabezas de los que viven del mundo real dicen, ¿pero esto qué es? ¿Qué carajo es esto? Así empecé yo en la política, cuando fui una vez a ver Arco da Vella, el grupo aquel de Arco da Vella, de Manuel Brañas, que tenía yo varios amigos, y vamos a un pueblo, y estaban tocando, y había 5 personas, y el concierto costaba 400.000 pesetas. Y dije yo, hostia, 400.000 pesetas dividido entre los que estamos, esto está fatal gestionado. Y así como empezó fue mi vocación política. Respecto a lo que dijo el del bloque, ya para acabar, es simplemente decir que dice que el del bloque acaba de decir, todos los que dicen que no son ni de izquierdas ni de derechas, son de derechas. Quien dice esa frase son los de izquierdas. Los de izquierdas dicen que los que dicen que no son de izquierdas ni de derechas, que son de derechas. Tienen esa paranoia, esa superioridad moral. Porque lo he oído cantidad de veces. Cuando alguien dice que no es de derechas, es de derechas. Eso lo dicen los de izquierdas porque sí. Como dicen también que el voto del PP es súper fiel, que tiene un suelo y que de ahí nunca baja. Pero yo he examinado los datos desde el año 95 y veo que el PP y el PSOE pierden votos por igual. Entonces, decir eso es algo gratuito. El voto del PP es más fiel. El voto del PP es fiel igual que el del PSOE, hombre. De hecho, ya se vio en Cataluña que llegaron a tener 19 diputados y quitaron 4 en las siguientes. Perdón, quitaron 4 en las últimas. Y el Partido Popular, que llegó a tener 29.000 votos, ahora están 16.000. Pero va a bajar a 9.000. ¿Dónde está el suelo del PP? Igual que o Bloque. O Bloque tamén se decía que tiña suelo e desapareceu de Ourense, da cidade. Entonces eso está. Nada más. Está claro que sí le puedo garantizar que estos son los últimos premios Ourensanía frikis que se hacen, porque el próximo año ese señor, gracias a Dios, no estará ahí. ¿Y sabe por qué? Porque nosotros nos encargaremos de decir a todo el mundo que votar a un alcalde del PP es votar a Baltar. Y hay que cortar esa conexión para que lo entiendan. Cuando no se le vota a un alcalde del PP, este cáncer desaparecerá de Ourense. Rematado o debate, sométese a votación en primeiro lugar a emenda do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Rexeitada. E agora votase a moción de democracia ourensana. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto, que é a moción do Grupo Popular para a equiparación do número de efectivos que integran os grupos de emerxencia supramunicipais da provincia de Ourense. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, presidente. Intentaré ir rápido porque antes da unha debo ausentarme por unha cuestión personal. En todo caso, vexo que se marcha o señor Jácome, pero espero un pouco que llevo, xa que usted exhibiu un periódico, eu llevo a exhibir algún máis, porque usted solo saca periódicos cando lle interesa e os que lle interesa. Mire usted, páxinas destos días. Los hoteles de la capital y de las principales comarcas alcanzan el lleno en el puente del Pilar. Ourense, provincia del interior donde más crecieron los viajeros este siglo. La provincia completó el mejor verano turístico de su historia. Sin máis, aí queda eso. E logo fala vostede de criterio economicista. Eu pediríalle que non tergiverse as miñas palabras e moito menos que as interpreta a súa maneira, que está no seu dereito, pero por lo menos eu estou no meu de pedirlle que non o faga. Mire, di a Real Academia que economicista é darlle primacía aos factores económicos sobre os de calquera outra índole. A iso me refería eu. A cultura é sempre deficitaria, señor Pérez Jácome, sempre, como outras moitas actividades. Sempre. Bueno, xa vexo que vostede desto capisca pouco porque non tuvo nunca responsabilidades de goberno. Se algún día as ten, cousa que dudo, entenderá o que lle acabo de dicir. Polo tanto, as administracións públicas están para eso, para fomentar determinadas actividades, entre elas a cultura, señor Pérez Jácome. E iso non quere dicir que teñamos que equilibrar gastos e ingresos, senón para que están as administracións públicas. Se o diñeiro é público, revirte na cidadanía. Pero, bueno, vexo que a súa ideoloxía e a súa maneira de ver as cousas é bastante distinta a que temos nós. E para nada falei de poñerme en nómina en democracia ourensana. Dixen no seu canal de televisión.
que non é o mesmo, pero xa vexo que a vostede traicionou o subconsciente, para vostede é o mesmo. Entón, con todo o respeto e simpatía, eu casi lle diría que agora que vamos unha campaña electoral pronto, que cambie o DDO pois por partido de Jácome, o que podía ser PDG, que non é o mesmo que PG nin PPDG, nada que ver. Ademais, esta sonaría ben aquilo de estilo Zapatero, vota ZP, vota J, esta non quedaría mal, verdad que non? Pois, bueno, dito eso, o que nos ocupa. Estou seguro, referindo a moción xa, estou seguro que todos vostedes leron con atención a moción, pero considero que debo darlle unha lectura, ya que é breve, a exposición de motivos da mesma para que a xente que nos está seguindo este pleno pois teña coñecemento do que pretendemos aquí. Dice a exposición de motivos. O próximo 31 de decembro de 2018 finaliza o actual convenio regulador dos grupos de emerxencia supramunicipales, os conocidos como GES, vixente desde decembro de 2015, creados no ano 2013 como resultado da colaboración entre a Xunta de Galicia, a FEGAN e as deputacións, as 4 deputacións galegas. Os GES constituídos por toda Galicia demostraron en todo este tempo a súa efectividade para facer fronte a situacións de emerxencia, prevención e defensa contra incendios forestais. Desde xullo do presente ano, o grupo de traballo dos GES da FEGAN e a Comisión de Seguimento do Convenio de Orgés, do que forma parte esta Deputación, veñen a manter diversas reunións nas que se están a estudar as modificacións necesarias cara á mellora do servicio, cambios que quedarán reflectivos no próximo convenio que, fundamentalmente, se refiren á definición das funcións e tamén ao financiamento e, como digo, a súa composición. Na actualidade, dato importante, a provincia de Ourense conta con 9 GES, con base en Pereiro de Aguiar, Ribadavia, Avión, Muiños, Lobios, Laza, Castro Caldelas, Agudiña e O Barco, integrados por un total de 92 membros. Non obstante, o número de persoas que integran cada un destes grupos non é homoxéneo. Así, O Barco, Castro Caldelas, Agudiña e Pereiro de Aguiar contan con 12 membros, mentras que Lobios e Ribadavia 10, Avión e Muiños 9 e Laza 6. Unha vez escoitados aos alcaldes dos concellos, que a maioría delas intentei falar, nos que se ubican os GES, evidentemente, todos eles coinciden en sinalar que o número idóneo de persoas que deben integrar estes grupos para prestar nas mesmas condicións os mesmos servicios, os 365 días do ano e as 24 horas do día é o de 12, como teñen os 4 aos que me referín. Polo tanto, o noso grupo propón, dado que consideramos que é o momento oportuno para elo, solicitar a homologación do número de integrantes dos GES na provincia de Ourense para que todos conten con 12 persoas, e, por suposto, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia e á Federación Galega de Municipios e Provincias. Nada máis, moitas gracias. Intervención dos outros grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Nada, simplemente decir que nos vamos a votar a favor, vamos a aprobar ou a apoiar a proposta do Partido Popular, porque a situación foi perfectamente explicada por o portavoz neste caso. Según nos din, hai unanimidade precisamente na Comisión de Seguimento dos Convenios dos GES na FEGAM a respecto deste plantexamento. Todos coincidimos en que o lóxico é que o número de efectivos sea o mesmo para todos os GES. En esa línea vai a proposta concreta, co cual nos, como digo, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, buenos días a todos. Vou empezar a miña intervención un pouco respondéndolle ao comentario que fixo o portavoz do Partido Popular, ainda que o fixo o meu compañeiro, que Plácido sacou aí uns titulares de prensa. Solamente decirlle que o que nos interesa a nós son os datos fríos que dá o Instituto Nacional de Estadística, porque os titulares de prensa cos mesmos datos poden dar a entender unha cousa ou outra según lle conveña ao periódico ou según lle conveña a quen subvenciona os periódicos, non? O que decía Churchill de solo creo nas estadísticas que manipulei eu mesmo, non? Entón, para nós os titulares de prensa teñen pouco valor porque son perfectamente, todos o sabemos, son perfectamente manipulables e os mesmos datos pódense establecer nun titular de forma que den a entender unha cousa ou a contraria. Dito eso, vamos concretamente xa ao contido da moción. Adiantouseme o
o portavoz do bloque dicindo que a exposición de motivos estaba perfectamente explicada a problemática. Tamén coincidimos en que os profesionais son os que saben do asunto e se eles dicen, dentro da súa experiencia, dentro da súa preparación profesional, que os grupos deben ser 12 persoas, pois non nos imos a poñer en duda. Xa saben vostedes que solemos adoitamos a absteñernos no que son instancias, consideramos como brindis ao sol, pero tamén saben que cando esas instancias ou esas solicitudes, inda que entendamos que teñen unha gran componente de brindis ao sol, refírense concretamente á provincia de Ourense, votámolas sistemáticamente a favor. Neste caso, a moción fala precisamente dos GES da provincia de Ourense, por lo tanto, é unha moción que nos atañe directamente. Por lo tanto, pois, imos a votar a favor da moción. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Nos tamén votaremos a favor. Estamos de acordo coa proposta que fai neste caso o grupo mayoritario, é dicir, que se equiparen en número todos os GES que hai na provincia. É certo que os que el comenta no seu momento naceron era un GES que se separou en dous, pero eu creo que pola operatividade dos mesmos grupos, e tamén, por que non decilo, é unha, da que escasa, pero unha maneira pequena de asentar poboación e de asentar xente no rural, e aproveitando que o señor Plácido forma parte desa mesa de seguimento do tal, aínda que non teña que ver coa petición en sí nin co motivo da moción, pedirlle que na medida posible aquilaten, determinen pois eso que tantas veces temos falado de os traballos preventivos nos diferentes concellos dos que forman parte por parte dos que forman parte dos GES, por parte de unha encomenda e unha labor que lle poñemos para esa mesa. Por lo demais, estamos de acordo coa proposta e vamos votar a favor da mesma. Segunda quenda de intervención. Gracias, presidente. Moi brevemente, agradecerlle aos grupos o apoio a esta iniciativa, que é unha iniciativa de provincia, non para nada ten tintes localistas, e simplemente dicirlle ao señor Fraga Cibeira que é un tema dos que se está a falar. De todas maneiras, pois hai discrepancias dos representantes das diputacións neste tema, e usted supoño que o sabe, e, bueno, trataremos de chegar a un consenso como é menester, porque, ao final, o fin último do que nós facemos é atender ben aos cidadáns, sean da provincia que sean. E, referíndome brevemente ao señor Ojea, que, bueno, a verdade é que non sei se o traicionou o subconsciente ou realmente o que dixo o pensa, non? Iso de que vostedes só lle fan caso que di o INE, espero que non sea o señor Tezanos no CSI, porque ese, cuidado, como cociña, home, non? Entón, vamos a supoñer que os datos do INE son certos e ben, pero, bueno, non poña usted en duda a labor dunhos profesionais dos medios de comunicación, e xa sabe que eu teño as miñas diferencias con algúns, incluso algún anda por aquí, pero non ten nada que ver. Eu penso que todo o mundo é honrado, e iso de comer no pesebre que usted non dixo, pero insinuou, pois non creo que faga que os titulares sean dun xeito ou do outro. De manipulación falou vostede, non eu. Supoño que terá datos para defender eso. Moitas gracias. BNG. Non fai uso do seu turno, Democracia Orensana. Solamente engadir que saben que nós somos bastante críticos críticos non, solemos mirar con lupa todo o que supón un incremento do gasto público. Lóxicamente, o igualar o número de efectivos dos GES supón pois un incremento do gasto público, pero tamén saben que nós pensamos que nesta clase de cousas é nas que hai que gastar os cartos, nas cousas pois de necesidade indiscutible como son os grupos de emerxencia. En relación ao que dixo Plácido, que lle vou dicir? Usted sabe como a min o que hai en relación aos medios de comunicación. Nada máis, repito que votaremos a favor da moción. Grupo Socialista. Non fai uso do seu turno. Peche. Un breve apunte sobre o incremento da financiación. Non é así de momento. Isto ainda non está cerrado. O plan de financiamento, pois antes era o 60-40 e que había un compromiso do Grupo Popular e do seu presidente de que a Diputación asumiría ese 40% que non asumía a Xunta de Galicia. Probablemente, porque está en discusión, isto será a mesma financiación da Xunta que a da propia Diputación, pero minorará, e os ayuntamentos pois teremos que aportar algo por efectos de control, e incluso pois de se temos un grupo nun concello, o lóxico é que o concello tamén aporte algo por razóns obvias que non vou a discutir aquí. Polo tanto, de que incrementa o gasto, espere usted que o mellor non é así. Moitas gracias. Matado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma.
Unanimidade. Moitas gracias. Plantéxase agora polo Grupo Popular unha alteración na orde do día, xa falada co voceiro do Grupo Socialista, para tratar, en primeiro lugar, o punto 8º e despois, a continuación, o 7º e sucesivos. Sométese a votación esta alteración da orde do día. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Entón, pasamos ao punto 8º, que é a moción do Grupo Socialista, como dixen, para a execución dun ecoparque no encoro de Cachamuña. Esta moción presentou unha emenda de sustitución ao Grupo Popular. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Vou a dar lectura a exposición de motivos que se nos leva a presentar esta moción para a execución, como ben dixo o presidente, dun ecoparque no encoro de Cachamuña. Hoxe en día, os cidadáns demandas das administracións públicas unha resposta rápida e eficaz ás novas necesidades de lecer e deporte, debido á crecente importancia das prácticas físico-deportivas, da atención á saúde, así como para a ocupación de tempo libre cas actividades deportivas ou culturais. O aumento do tempo libre e o desexo de ocupalo en contacto coa naturaleza requiren de novos espacios adecuados para o desenvolvemento en contornas naturais de actividades para o lecer, o turismo e a cultura, xunto coas prácticas deportivas. E un destes lugares pode ser o encoro de Cachamuña. Dende o meu grupo, creemos necesario impulso no municipio de Pereiro de Aguiar, pertencente á área metropolitana de Ourense, que é un lugar moi próximo ao complexo deportivo de Monterrey e o futuro parque acuático. É un gran espacio para o turismo ecolóxico, deportivo e cultural, co fin de xerar beneficios económicos e sociais directos e indirectos. Como os cales destacan incentivar a actividade empresarial e o desenvolvemento local, contribuir ao uso sustentable de recursos naturais, fomentar actividades deportivas e culturais ou mellorar o servizo de infraestructuras públicas na área metropolitana da terceira cidade de Galicia. Queremos que a Deputación de Ourense, como institución provincial, que entre as súas misións primordiais tenga cooperación cos municipios pequenos e con menos recursos para executar investimentos. Impulse un ecoparque en Pereiro de Aguiar, que permitiría a creación de novos espacios verdes, sustentables, integrados urbanísticamente nun espacio que actualmente ocupa o encoro de Cachamuña, así como áreas para o descanso e a cultura. Entre elas un auditorio ao aire libre, que é o que propoñemos, así como a mellora de corredores que potencien os trayectos peonís e ciclistas na contorna rural. O proxecto que propoñemos debería incluir a creación dun corredor peonil, seguindo o curso do río Loña, que incluya a restauración medioambiental do cauce, a construción dun auditorio ao aire libre na contorna do encoro de Cachamuíña, a construción dun carril bici no perímetro do encoro conectado con camiños existentes, como existen actualmente hacia o Pereiro, Cortiñas, Os Gozos, Santa Marta, a de Rasa e Orgos e a urbanización da contorna. Un aparcadoiro de bicicletas, a mellora de acondicionamentos do camiño peonil perimetral do encoro e a eliminación de barreiras arquitectónicas hoxe existentes, un parque infantil e un parque multiaventura, e a construción dun aparcadoiro e postos de pesca, a instalación dun observatorio de avifauna, compañías informativos, a restauración ambiental da ribeira do encoro, a creación dunha zona de restauración e hostelería con aseos públicos, a iluminación e instalación de fontes públicas. Polo cal, as nosas propostas de acordo que hoxe traemos a pleno é que primeira, que a Diputación redacte os proxectos de acondicionamento e mellora do Parque Forestal Fluvial de Cachamuíña, incluindo un auditorio ao aire libre, unha senda no curso do río Loña e as restantes actuacións detalladas na moción. Que a Diputación de Ourense realiza xestións os convenios necesarios con outras administracións ou organismos públicos competentes ou afectados por execución dos proxectos. Punto número 3, que a Diputación de Ourense financie os proxectos con recursos propios e fondos procedentes de convenios ou subvencións de outras administracións. Moitas gracias, por ahora nada máis. BNG, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Se non me fallan os datos, o encoro de Cachamuíña foi construído no ano 54. Daquelas, pois, a política hidráulica, é ben coñecido, consistía en facer grandes pantanos. Xa máis recentemente, vímonos para o ano 2006, daquela Confederación Hidrográfica do Norte e a Diputación asinaron un convenio para mellorar o encoro de Cachamuíña e esta institución aportou o 30% do investimento previsto, que se cifraba en 1,8 millóns de euros, encargándose tamén esta Diputación do seu mantemento ordinario. É certo que se melloraron as riberas do encoro, coa creación de paseos peonís, dúas áreas de descanso, e fixéronse labores de revexetación. Máis alá das infraestructuras que se construíron, non se foi quen de darlle solución a un problema de índole sanitaria das augas, como das cianobacterias, que non é exclusivo deste encoro, por desgracia. Por iso, a pesares do que xa se fixo, si nos parece a caída a moción do Partido Socialista de poñer en valor este espazo.
A comenzar precisamente pola restauración do cauce para evitar que ano sí e ano tamén continue a proliferar as cianobacterias que, ademais do aspecto desagradable e o cheiro que producen, pois poden xerar graves problemas de saúde. Tendo en conta, sobre todo, que a auga deste encoro vai destinada exclusivamente para o abastecemento das veciñas e dos veciños do Concello de Ourense. En todo caso, tamén decir que calquera actuación que se pretenda facer, como xa aconteceu no pasado, como digo, no ano 2006, precisa das autorizacións pertinentes do organismo de Conca. E se non hai compromiso, podería actuar a Diputación asumindo íntegramente o monto das obras, mais o normal é que, como xa aconteceu no pasado, a Confederación colabore. A Diputación pode facer 1000 proxectos, pero quedarían en papel mollado sen o compromiso da Confederación. En calquera caso, se nos xorde unha dúbida na proposta, porque na demarcación Miñosil prohíbese navegar nin realizar outras actividades nos encoros e masas de auga destinados ao abastecemento da población. E o encoro de Cachamuña está precisamente neste caso, nesta excepción. De todos os xeitos, como unha cuestión mínima que se podría subsanar dentro do que é a proposta, nós, como creo que xa dixen, vamos a apoiarla e vamos a votar favorablemente. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, hola. Nosotros en esta moción vamos a votar a favor, pero vamos a simplemente resaltar la incoherencia del Partido Socialista, porque cuando nosotros trajemos una moción con buena intención, obviamente al Concello de Ourense, el Partido Socialista, que oye, que son todos lo mismo, ¿no? Si no tendrían que indemnizarse, pues de mala fe, pues dice cosas como, por ejemplo, oiga, cuando trajemos, por ejemplo, la última idea fue hacer un velódromo, ¿no? Un velódromo popular, no para competición, simplemente para que los ciclistas en invierno, cuando es de noche, puedan tener un sitio donde rodar, porque además se protegen de la lluvia, porque estaría tapada lo que es la cuerda, y también estarían protegidos de lo que es, obviamente tendrían luz, no tienen que, no, porque pues, se podrían poner focos. Porque cuando queríamos hacer un velódromo en el Concello de Ourense, hace unas semanas, ellos dijeron que no se puede traer una moción sin traer una viabilidad del proyecto. Pero ¿desde cuándo en una moción, que es una idea, una propuesta, hay que traer una viabilidad del proyecto? Bueno, pues ustedes aquí también se les puede decir lo mismo. Oiga, traigan ustedes avalado un estudio de viabilidad de todo esto. Claro, ustedes no lo traen. Entonces, hacen bien no traerlo, porque esto es una moción, es una idea, una propuesta. Entonces, no sé por qué entonces ustedes torpedean en el Concello de Ourense con esos argumentos las que traemos los demás. Nada más en la primera intervención. Grupo Popular. Gracias. Certo, señora Rodríguez, como vostedes din na súa moción, na sociedade actual prima cada vez máis a práctica de actividades recreativas e deportivas ligadas aos entornos naturais e máis en concreto aos ecosistemas fluviais. É obvio. De feito, este dato é importante e todos reconocerán que así é. Ata finais dos anos 80 do pasado século dábamos as costas aos ríos e aos encoros e agora non quitamos a vista deles como obxectivo de moitos proxectos recreativos e deportivos. E nese camiño debemos seguir. Pois ben, no fondo da súa exposición estamos de acordo, na forma, pois non tanto, máis ben pouco ou en algunhas cousas nada. Formulan vostedes unha proposta, por seguir as ideas que vostedes nos trasladan na súa moción, digo que formulan vostedes unha proposta para a creación dun ecoparque no encoro de Cachamuña con distintas alternativas de lecer, algunhas das cales non logramos velas ou sí, se as vemos como foguetes preelectorales que nos chegarán nos meses que faltan hasta o 26 de maio, seguramente veñen moitos. E non as vemos por varias razóns, entre elas as legais, e digo legais, non digo de oportunidade política e moito menos de capricho político. Por exemplo, o artigo 27.1 do Regulamento de Dominio Público Hidráulico que afecta a Cachamuña impón como prioridade o abastecemento de auga e máis en concreto o abastecemento a núcleos urbanos. O encoro de Cachamuña ten unha concesión de manial, xa se apuntou aquí, xunto co de Castadón, para abastecer de auga a cidade de Ourense. Poderíase, e digo poderíase, plantexar como hipótese unha negociación co Concello para que renuncie a esa concesión, para, aínda que fora posible, e asumible económicamente, moi difícil, pero asumible, xurdirían novos problemas. E voulle citar un deles, é moi importante. O cambio de destino que motivou as expropiacións no seu día
para facer un encoro levaría implícita, non o olviden, con total seguridade, a reclamación dos reversionistas, e exemplos temos nos últimos tempos nesta provincia. Outro artigo 46.3 do citado regulamento fala da navegación nos encoros, a que se referiu o portavoz do BNG. Para este caso concreto que vostedes propoñen, incluso está prohibido o baño e cualquier outro artefacto complementario, como di a instrucción ao respecto. Di a instrucción ao respecto da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que deberían ter vostedes en conta e darlle unha lectura reposada. Polo tanto, se non se poden usar embarcacións a motor, tampouco de remo, tampouco piragüismo, tampouco tablas de Wilford, ou mesmo unha ampla variedade de flotadores, para que queremos o embarcadoiro, señora Rodríguez? Para que? E para que queremos postos de pesca se o peixe e o ruído, como dice alguén que coñezo eu, non fan boas migas, máis ben ningunha? Xa se nota que quen redactou a moción non é pescador ni moi aficionado a estas cousas. Non sei se foi vostede, pero, bueno, quen sexa. Outras consideracións de tipo legal atopámolas en aspectos como a restauración ambiental do cauce, competencia da Confederación Hidrográfica, non o olvidemos, que agora vostedes, señor Rodríguez, antes citaban moito a Confederación, agora parece que xa esconderon tal organismo. Esperemos que deixemos de escondelo. Na ribeira do encoro si poderíamos actuar nunha hipotética restauración, pero os técnicos, e digo os técnicos consultados, non ven que estea degradada e necesite tal restauración a gas, cando baixa o nivel da auga. Por este non. Este é un problema común a todos os encoros, e eu que si sei bastante desto, porque non hai vegetación autóctona que soporte períodos largos mergullada e períodos largos de sequía fora da auga. Creo que iso é evidente. Piden vostedes ata un auditorio ligado ás actividades deportivas e recreativas no encoro e tamén ás actividades culturais, como din por aí, por pedir que non quede. Que maneira, señora Rodríguez, que maneira de forzar unha iniciativa que na apariencia parece seria, pero logo, cando se mete un nela, xa vemos, foguetes preelectorais. Esta infraestructura, xunto coa zona de hostelería que nos propoñen, tería que ser informada, non o olvide, tería que ser informada urbanísticamente polo Concello e máis pola Xunta de Galicia ao se tratar dunha zona de especial protección e que non deixa de ser un asunto moi complicado, eu diría que demasiado complicado. Tampouco vemos un deterioro no camiño peonil que rodea agora mesmo o encoro. Outra cousa, certo, é a eliminación de barreiras arquitectónicas herdadas ou pasarelas de madeira que acusan as inclemencias meteorolóxicas. Falan incluso dun corredor peonil seguindo o curso do río Loña, que supoño, enlazaría a senda peonil de Ourense en Mende co encoro de Cachamuiña pasando por Castadón. Pois en parte xa existe, supoño que o saben, en parte, non todo, en parte. Trátase dun pequeno sendeiro entre Mende e Castadón, pero cunha dificultade só accesible a profesionais, diría eu. O nivel de dificultade é tal que a orografía do terreo ten 100 metros de desnivel nunha longitude de 1200. Por certo, deberían dicirnos ustedes como conseguiríamos esos terreos para esa senda e como asumiríamos o seu custe. Pois, según vimos recentemente en algún medio de comunicación, e non creo que manipularan tal cifra, como dice o señor Ojea, farían falta como 2 millóns de euros para facer unha senda dun pouco máis de 5 kilómetros. Esas cousas hai que dicilas tamén, como dicía o señor Jácome, non hai que vir traer cunha moción un plan de viabilidade, pero, hombre, hai que facer propostas serias e viables. E un apunte máis. Na contorna do encoro de Cachamuiña xa hai un parque biosaudable e un sendeiro perimetral conectado cos outros camiños que chegan hasta Santa Marta, o Monte das Chairas ou Monterrei, tanto para camiñantes como para ciclistas. E teño que dicirlles tamén, e deberíanos saber, que agora mesmo está en trámite 2 expedientes
con dúas obras importantes para a construción de dúas sendas peonís que unirían Cachamuiña con a de Rasa e o Parque Empresarial de Pereiro de Aguiar e o Complexo Deportivo de Monterrey co Parque Tecnolóxico no polígono de San Cebrao das Viñas. E xa por último, no tocante a infraestructuras deportivas e recreativas, o Concello de Pereiro de Aguiar, créame, e o sei de boa man, está situado entre os mellores, se non o mellor, polo propio aproveitamento do perímetro do encoro de Cachamuiña, o Complexo Deportivo de Monterrey, ao que me acabo de referir, e as piscinas que se convertirán, espero que sí, no futuro parque acuático, aunque sea ca oposición clara e decidida do partido do señor Jácome. Quixera pensar, señora Rodríguez, que non estamos ante unha ocurrencia e si crer que se trata dunha proposta en positivo. Quixera, pero lidas con atención as súas propostas non podemos pensar o mesmo, de aí que presentáramos unha emenda de sustitución que paso a darlle lectura nas propostas de acordo únicamente. Propomos o seguinte: 1. Rematar os proxectos técnicos que convirtan áreas de titularidade provincial a carón dos ríos, sinaladamente en Cachamuiña, Concello de Pereiro de Aguiar e Arnoia, en espazos lúdicos e de lecer para a veciñanza e visitantes coas actuacións e actividades que permitan a legalidade vixente. E digo que permita a legalidade vixente. E 2. Acometer a execución de ditos proxectos exercendo a cooperación técnica e económica con outras administracións públicas, como é característico nos plans e proxectos impulsados polo Goberno provincial, como, por exemplo, a Estrategia Conecta Ourense, o Plan Termal Provincial ou o recentemente aprobado que convirta a provincia de Ourense en destino turístico intelixente. Recórdolles que algo similar xa o aprobamos no pleno do pasado mes de febreiro a raíz dunha moción que presentou Democracia Ourensana. E de momento, nada máis. Moitas gracias pola súa atención. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista, ten a palabra. Moitas gracias. Para ir un pouco por orden, señor Jácome, eu aquí non recordo, a verdade estuvemos facendo na memoria, non recordo de presentar ninguna moción do velódromo, nin que nos presentáramos ninguna emenda, logo xa me explicará. A verdade é que non recordo, se nos levamos aquí unha moción do velódromo. Bueno, logo, en relación á emenda de sustitución que nos presenta o Partido Popular, bueno, en primeiro lugar, fala aquí con actuacións e actividades que permitan a legalidade vixente. Faltaría máis, non vamos a propoñer nada que sea ilegal. E logo, en segundo punto, falan de acometer execución de ditos proxectos que están xa rematar os proxectos técnicos. Nos terán que explicar un pouco a que proxectos técnicos se refire, porque todo o que propuxemos hoxe na moción non se vai a facer nada, porque non está, nos fixo un detalle punto por punto e non se pode facer nada. Todos son trabas o que está vostede a decir. Polo cal non podemos votar a favor desta emenda, por suposto. Nos explican ben de que se trata este proxecto técnico, de que vai a facer, se é un pouco asumible o que nos presentamos, ou se non, polo cal ten que entender. Non podemos votar a favor porque o que vostede dixo non vai en nada a liña o que nos estamos a propoñer. Logo aquí, do que estamos a falar, nestos terreos, son moitos, estamos a falar de terreos de titularidade provincial. De feito, a Diputación, que creo que ten estos cometidos de obrigado cumprimento ineludible, realizar labores de mantemento en estas zonas, que son da súa propiedade, neste caso son 9 hectáreas de terreno, se non me equivoco mal. Logo, tamén, excúsase que se os terreos son algúns de competencia de outra administración, como ben saben, xa dixemos, aquí se firmaron convenios coa Confederación Hidrográfica, se non vou recitar algún solo nos últimos que recorde, no Concello de Blancos, A Veiga, Esgos, Vilamarín, pero tamén teño que recordarlle que esta Diputación tamén impulsa ela proxectos en ríos. Non vamos a olvidarnos en ríos, como vostedes sabes, con dominio público hidráulico. Non vamos a olvidarnos do convenio da Pircina firmado no ano 2016, no balneario de Layas. Solamente para rematar neste punto, decirlle que esta moción que xe traemos aquí foi presentada no pleno, como ben pode saber o señor Doval, no ano xa 2009, no Concello de Pereiro de Aguiar. Esta moción, tal cual se redactou xa aquí, foi aprobada por unanimidade en todos os partidos da corporación local. Tamén quero decir, non sei se o goberno, e hasta onde sei, o goberno do Partido Popular no período de Aguiar comprometeuse a realizar as xestións e convenios. Ata ahora non sabemos nada que xestións ou que convenios se realizaron. Moitas gracias, nada máis. BNG, non fai uso do seu turno. Democracia Ourensana.
Democracia Ourensana fai uso do seu turno. Hola. No, a ver, primero replico al PSOE, que vamos a ver, nosotros llevamos esa moción al Concello de Ourense y el Concello de Ourense, el PSOE utilizó ya una argumentación. Entonces, si ahora ellos se desmarcan del PSOE del Concello de Ourense, pues hombre, no sé, pero ¿qué pasa? ¿Que están enterados de lo que hace el PSOE en Pereiro de Aguiar, pero no del Concello de Ourense, que es la capital de la provincia? Yo entiendo que el PSOE entonces solo utiliza el PSOE para aglutinarse y conseguir votos, pero luego es el ejército de Pancho Villa. Cada uno lo que hace en un sitio no tiene que ver con lo otro. Entonces, esto realmente no lo entiendo. Antes, replicando también al del BEA, que me acusó, que me quedé sin decir, dice que ellos son que ellos son asamblearios, que nosotros no sabe lo que somos. Nosotros somos una democracia totalitaria. Bueno, después, ¿qué tengo más que decir? Ah, sí, no voy a replicar hoy al señor Plácido sobre el tema de los viajes que se ha jactado aquí del turismo de Ourense, porque entonces estaría desvelando las cartas maestras de ese gran esperado debate que es el estado de la provincia, que será aquí el 6 de noviembre. Entonces hablaremos de eso ahora, porque si no, igual me viene con los folios escritos el señor Baltar, como hizo antes Doval. ¿Me entiendes? Entonces eso diremos por hecho lo que se llama no hay mayor mentira que una verdad a medias. Después me dice que la cultura es deficitaria. Acaba de decir ahora al PSOE el señor Plácido que aquí hay que venir un poco con los deberes un poco hechos y, hombre, no hacer un estudio de viabilidad totalmente económico, pero sí hablar del tema económico, no, algo de cifras económicas, no. Pero ¿cómo puede decir eso, Plácido, si acabas de decir que hay cosas que tienen que ser totalmente deficitarias como la cultura? ¿Qué pasa? ¿Que el deporte no tiene que ser deficitario, o el ocio, o el salir a pasear al campo? La cultura es la única que tiene bula. Pues vaya concepto que tienes tú de gestionar. Aparte tú confundes cultura con show business, con el espectáculo, que no tiene nada que ver. Porque la formación de los individuos ya lo hace la Xunta de Galicia. La educación es gratuita, obligatoria y gratuita hasta los 16 años. Después a la gente no la tienes que formar, porque la gente no es imbécil. Deje que cada uno coja la cultura que quiera. No se la des tú. Y luego decir que, por ejemplo, dices tú, es que la cultura siempre es deficitaria. Perdona, en el mundo de las subvenciones de Galicia sí. En Londres la cultura da pasta. ¿Por qué? Porque ingresan miles de millones de euros en divisas exportando su cultura. ¿Cómo que la cultura es deficitaria? Es deficitaria la mierda que subvencionáis aquí. ¿Y por qué digo que es mierda? Porque la tenéis que dejar morir. La cultura que no arranca, el show business, el espectáculo que no arranca, no puedes quitar dinero de lo que funciona y dárselo para lo que no funciona y mantenerlo en la UBI. Entonces, ¿qué propone Democracia Ourensana? Propone que te adaptes al mercado, porque el mercado es la democracia máxima de la libertad del pueblo. Entonces empezará en Galicia, en Ourense, cuando gobierne Democracia Ourensana, habrá un renacer cultural. Morirá la cultura subvencionada que nos tiene secuestrados y empezará a florecer la cultura que de verdad quiere el pueblo, la que consume de verdad, la que está consumiendo en YouTube, por ejemplo. Déjala que florezca también en Ourense. Deja que el pueblo haga lo que le dé la gana. No le digas tú lo que tiene que hacer. Otra cosa es que no tengan dinero para gastar. Ahí es donde hay que ayudar. El que no tiene dinero para ir a pagar un concierto, el problema no es pagar el concierto, el problema es solventar esa situación. Pero la gente tiene que tener dinero para pagar el concierto que quiera. Sobre lo del parque acuático, ¿cómo tienes cojones de sacarlo del parque acuático aquí, carajo? Estuvisteis hablando del parque acuático, que lo vais a hacer y la Xunta presentó los presupuestos el otro día y le dedica al parque acuático 0 euros. Hombre, os habéis reído de todos los ourensanos. A mí me veo bien que os reáis de nosotros, no pasa nada. Pero no ríais de todos los ourensanos. 0 euros al parque acuático en 2019. ¿Cómo tienes valor de decir que vais a hacer el parque acuático? Simplemente os habéis apropiado de una idea y punto. Hablando de apropiar de ideas, nosotros no queremos hacer lo que hace el alcalde de Ourense, que se apropie de ideas. Como por ejemplo decir que la pista cubierta de atletismo, ahora que es un éxito, dice, no, se me ocurrió a mí. Pero cuando la gente me daba críticas a mí, porque decía que aquello es por Ourense y no se podía mezclar, ahí no decía que la idea era de él. Cuando es un éxito, una vez que se dice, que esto es mío. Bueno. O lo del parque acuático también, que nos lo copiasteis, ¿no? Bueno, pues ¿qué tengo que decir con todo esto? Que nosotros teníamos una moción similar a la que tenía aquí planteada el PSOE, pero ellos lo sacaron antes en la prensa y nosotros respetamos eso, porque el primero que lo pueda acreditar, lo siento, pero se lleva el gato al agua. Entonces nosotros vamos a apoyar este proyecto porque creemos que es interesante, a ver si va adelante o no. Nosotros tenemos un concepto de proyecto más interesante aún, en el que, a diferencia del PSOE, no se puede hacer compatible que sea un embalse que abastezca a Ourense con lo que pretenden hacer ellos. Es realmente difícil. Bueno, lo vamos a apoyar, pero nuestro proyecto iría mucho más allá. Nada más en esta segunda intervención. Grupo Popular. Gracias, señor presidente.
Señora Rodríguez, por empezar por orden, me dice usted que non vamos a presentar nada que non sea ilegal. Hombre, eu creo que lle detallei incluso preceptos legais co artículo e apartado donde non é viable todo eso. O señor Jaco me acaba de referirse ao mesmo. Entonces, bueno, xa non digo aí que non hai que traer un estudio de costes, etcétera, etcétera, pero por lo menos a viabilidade legal de alguna proposta deberíase estudiar un pouquiño máis. Eu digo con todo respeto, que sabe que eu non son estridente nesas cousas, non? E están vostedes gobernando ahora. A Confederación Hidrográfica é un organismo de vostedes e xa se nota, xa se nota que é de vostedes, xa se nota en pouco tempo notouse enseguida, son un pouco máis espabilados que nós nese aspecto. E digo que se estas normativas non lle parecen ben, vamos manos a la obra a propoñer e modificalas. Como mellor nós estamos tamén de acordo, porque algunhas delas, dou fe delo, porque me tocan, son bastante duras. Entonces, eu serei un dos que lle aplaudo se as ablandan en algunha medida. E, señor Pérez Jácome, outra vez, vostede ten unha idea do que é o economicismo que non teño eu, é o seu problema, e o meu. Eu penso dunha maneira e vostede doutra. Respeto mutuo. Mire usted, a administración non pode ter ánimo de lucro, porque é unha ilegalidade manifesta. Vostede debería saber que quere ser alcalde, que cando se aproba un estudio económico e se tramita un expediente dunha tasa para un determinado servicio, en ningún caso se pode recaudar máis do coste efectivo do mesmo. E vostede dice que ganan cuartos, pois non sei como é iso, non sei, pero bueno, a mellor usted cando sea alcalde cambia a lei de facendas locais e o monta a súa maneira, que supoño que sería así, e digo sería. O parque acuático, eu referimo ao parque acuático como un deseo que teño profundo. Bueno, non sei onde está o chiste. Por favor, non interrumpan. Proceda, non sei onde está o chiste, pero deseo a esta moción que acaban de presentar, e as que presenta vostede tamén. Mire se miren do cuento logo, porque presentan vostedes máis mocións ali, un poquinho máis alá que aquí, e entonces a xente vive do cuento, porque ustedes fan moitas propostas, algunhas inviables. Entón, según usted, eso é cuento. Ese é cuento. Bueno, non tergiverse as miñas palabras, que usted é o que sabe facer. Cando non lle vai auga por o seu rego, como di no meu povo, entón xa se altera. Bueno, pois dito eso, eu propuxen, ou dixen, máis ben, que era un deseo formal que tiñamos nós, porque dixen, eso espero textualmente, e logo o dato que deu é mentira. Si hai unha consignación nos presupostos da Xunta do ano 19, mireos vostede, pequena, eso sí, pero bueno, hoxe ven usted moi risueño, non sei por qué, pero de nada a pequena hai un treito, e se non sabe o que, podemos lle dicir, pero para que traballe un pouco, búsquea. E debía saber tamén que se está facendo un estudio de viabilidade sobre eso, debería saberlo, que se está facendo nestes momentos. O que pasa é que vostede, como agora vive nunha contradición, que si ali, que si aquí, que logo os seus compañeiros de Pereiro, que este meteu nun lío de cuidado, etcétera, etcétera, non sabe? Entonces, cando se anda bailando, a cousa vai mal. E dito isto, e rematando con relación ao punto que nos ocupa, solo recordarlles que todos, en este caso, tamén é un deseo, señor Pérez Jácome, todos deberíamos traballar en potenciar as actividades relacionadas co uso recreativo e deportivo dos entornos fluviais, pero en ningún caso, dende a ocurrencia preelectoral, senón dende a planificación previa e, por suposto, analizando en profundidade a relación de coste e beneficio social. E digo beneficio social, señor Pérez Jácome, que vostede parece que non sabe moi ben de que é iso. Miren vostedes, se alguén está a loitar polas actividades deportivas e recreativas ben selladas á auga e máis a natureza, ese é este goberno provincial. O recoñezan ou non? Xa sei que en particular o recoñecen. E os concellos que teñen a fortuna de dispoñer de encoros, así o sabemos, e eu represento a un deles. Só ten que botar vostedes unha ollada a cantas actividades se organizan e apoia a Diputación nos entornos fluviais. Polo tanto, non podemos apoiar esta moción e si a nosa emenda de sustitución, tal como lle din lectura anteriormente. Nada máis e moitas gracias. Turno de peche, Grupo Socialista. Grazas.
Nada, eu moitas veces, que ao final neste último se falou de moitas cousas, pero ao final non se falou do que se tiña que falar, a verdade. Me decepcionou un pouco, Plácido. Pensei que iba a explicar o que era isto de rematar do proxecto técnico, porque ao final non me explicou a que se refire este proxecto técnico, que xa creo que xa comenzaron, porque poñen rematar, polo cal xa teñen algo feito do proxecto técnico. Me dixo que todos son trabas. Outra cousa xa tamén para dicirlle que tamén dixo a administración é sin ánimo de lucro, polo cal a cultura en todo tipo de administracións vai a ser deficitaria. Todos os que vivimos, xa yo estou dicindo, todos os que aquí gobernamos no rural, sabemos como é isto, a administración, temos que facer moitas veces tipo de actuacións, tipo de actividades, e non temos un beneficio económico, porque senón sería imposible facelas. Sobre todo a poboación, algúns casos, algúns concellos temos moita poboación, outros teñen menos. Polo cal, senón non se podía facer ningún tipo de actividade. E os que gobernamos, como aquí os que gobernamos e temos algún tipo de responsabilidade municipal, sabemos do que estamos a falar. Senón non faríamos nada, repito. A cultura que me está propoñendo o señor Jácome, a cultura de youtubers. Eu, a verdade, bueno, discrepo nese tipo de cultura en algunha parte da que hai. Non vou entrar na cultura de youtubers, pero, bueno, discrepo o que hai moitas veces por aí nas redes. Pero, bueno, vou ao tema da moción, porque o que nos trai non vamos a seguir apostando por este proxecto. Non é unha ocurrencia, é un proxecto que, como digo eu, xa dixen antes, estaba no Concello de Pereiro de Aguiar dende o ano 2009, nada se fixo, polo que vostedes me din nada se vai a facer, porque non vexo outro sentido, senón a emenda que nos presenta a institución. Eu creo que non se vai a facer nada, é unha pena, a verdade, pero nós vamos a seguir apostando por este proxecto de acondicionamento do entorno do encoro de Cachamuíña, o cal só pretende unha cousa, de mellorar as zonas verdes, de diseñar instalacións que favorezan a xerar efectos de desenvolvemento local, así como a cuestionar o territorio de que tanto estamos a falar. Falamos de intercomunicación na área urbana de Ourense. Por certo, este é un dos obxectivos do Plan Conecta Ourense, elaborado e defendido reiteradamente por esta Casa, como un dos seus proxectos clave. Para rematar, vou a falar da estrategia Conecta Ourense. Nesta estrategia se abordaba os problemas de maneira conxunta con 8 concellos que formamos a área urbana e apostaba por crear, reforzar vínculos entre a capital e os municipios que a rodean, con fin de articular un espazo metropolitano máis dinámico e mellor articulado que impulse o crecemento social e económico. Queda impresionante todas estas palabras, pero ese día a realidade é ben distinta. Dende o ano 2016 non mudou nada da análise feita. Seguimos con mesmos problemas, en busca de solucións. Seguimos sin contar ca figura da Diputación, polo cal en plazos a empezar a traballar. Moitas grazas. Rematado o debate, sométese a votación, en primeiro lugar, a emenda do Grupo Popular á moción socialista. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda aprobada a emenda e votamos agora a moción do Grupo Socialista. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos entón, como dixemos, e alterada a orde do día, a ver agora o punto 7º, que é a moción do Grupo Socialista sobre a conservación e mantemento das vías de titularidade provincial. Ten a palabra o Grupo Socialista. Cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Xa sei que teñen vostedes todos a moción e que a leron, pero como queira que hai xente, espectadores e público que nos poida ver a través das redes, pois vou na ler para que teñan coñecemento dela. A moción, na exposición de motivos, o que a motiva é o seguinte: Ourense dispón de máis de 1.800 km de estradas, xa ben se dixo antes no catálogo de estradas o número de estradas que había e os kilómetros das mesmas, pero, bueno, máis de 1.800 km de estradas, para resumir, que son titularidade da Deputación Provincial. Unhas vías estas que son de vital importancia, xa que supoñen un eixo vertebrador, o eixo vertebrador máis básico da vida e da economía dos 92 municipios da provincia. O papel do Goberno provincial na mobilidade e na seguridade dos ourensáns é, pois, nuclear, posto que a meirande parte das vías polas que transita a veciñanza son de exclusiva responsabilidade desta Diputación. Por comparar, a Administración Xeral do Estado é responsable só de 354 km na provincia. Os socialistas consideramos fundamental deseñar unha adecuada planificación e un investimento anual suficiente para as necesidades específicas de conservación e mantemento ordinarios da rede.
Unha viaxe por estas vías, que son responsabilidade da Diputación, permiten observar, en moitos casos, un cúmulo de eivas e importantes deficiencias no estado do firme, debido ao intenso tránsito nuns casos, inclemencias meteorolóxicas noutros, asistencia de fochancas de gran tamaño, falta de limpeza nas marxes, deficiente estado da pintura, das marcas viarias no asfalto ou mal estado da sinalización vertical, entre outros. Algúnas incluso precisan urxentemente de importantes obras de melloras que eviten o perigo vital que supón transitar por elas. É fundamental que estas vías polas que transitan, como se dixen a diario, decenas de miles de veciños e veciñas estean en correctas condicións de seguridade, comodidade e funcionalidade, xa que exercen un papel clave para atender as necesidades sociais destas persoas. Facilitan o acceso a servicios máis básicos, como pode ser asistencia médica, urxente, permiten desenvolver actividades económicas de empresas e autónomos, fomentan a vertebración territorial e incluso impulsan o turismo, xa que moitas delas permiten o acceso aos principais monumentos e atraccións turísticas da provincia. Durante anos, a área de infraestructuras e o servizo de vías e obras foi emblemático e moi efectivo, xa que incluso contaba con brigadas especiais que realizaban un importante traballo de cooperación no mantemento das vías de titularidade municipal en convenios de colaboración cos concellos. Os técnicos consultados explican que a dotación orzamentaria e persoal do actual servicio é manifestamente insuficiente e durante os últimos anos sufriu unha constante e progresiva minoración que deixou moitas brigadas casi desmanteladas. Persoal baixo mínimo, maquinaria obsoleta, que é insuficiente para atender todo elo ás demandas máis básicas. De feito, entre os orzamentos do ano 2018 e os que vimos de aprobar para o ano que ven, o 2019, o investimento para as vías e obras da Diputación perdeu medio millón de euros e se sitúa nuns escasos millón e medio. Entendemos hai unha obra aparte que poderíamos incluir aquí, pero en todo caso, que ven individualizada, en todo caso, o orzamento descendeu. O PSDG de Ourense considera que o Goberno provincial debería incrementar considerablemente a cantidade dedicada a estas infraestructuras vitais para solucionar dunha vez por todas as reiteradas carencias nas estradas da súa titularidade, das que se queixan a veciñanza. Así mesmo, defendemos que o persoal dedicado na actualidade aos traballos de conservación e mantemento é manifestamente insuficiente e debería ser incrementado. Esta exposición de motivos lévanos a propor os seguintes acordos. O primeiro, que a Deputación Provincial de Ourense reforce o seu servicio de vías e obras cubrindo as plazas de persoal que estean vacantes, convocando as de nova creación que sexan necesarias para un óptimo funcionamento do servicio. E segundo, que a Deputación Provincial de Ourense incremente os fondos públicos dos seus orzamentos dedicados á conservación e mantemento das estradas da súa titularidade ata alcanzar os 6 millóns de euros anuais como mínimo. Estas dúas propostas son as que sometemos á consideración deste pleno para a súa votación e posterior acordo, se posible. Moitas gracias. Intervencións dos grupos. BNG, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Estamos diante de outro dos debates que son recurrentes, ano sí e ano tamén, nesta institución. En realidade, é un tema importante porque non ten só que ver con como se planifica, como se xestiona por parte desta Diputación, senón tamén ca seguridade viaria. No pasado pleno do debate do Estado da provincia, nós propuxemos, en moito éxito, elaborar un plan da rede viaria provincial encardinado ca redes estatal e galega e fronteira portuguesa, dotándolle de maior orzamento que permitira dedicar os recursos ás vías que prioritariamente o precisaran en función de criterios estritamente técnicos. Resulta evidente que a vostedes isto, como moitas outras cousas, pois non lles interesa o máis mínimo. Prefieren ir tapando baches, arranxando trozos de estrada, aquí e alá onde gobernan os seus, a cometer un plan da rede viaria que se fixera atendendo o tipo de vía, o estado das mesmas e sempre por criterios estritamente técnicos. Nos falábamos do problema de seguridade viaria porque é evidente que co paso dos anos o estado das estradas é peor e pola contra os investimentos que se dedican son os mesmos ou menos. En todo caso, para a resolución nun ou noutro sentido desta moción, nós si pensamos que conviría aclarar en primeiro lugar un punto importante, que é que vai pasar co servicio de vías e obras. Vostedes falaban no plan 15-19 de revisar o modelo das brigadas.
que van a facer ao final? Van a privatizalo? Non o van a privatizar? Vai a seguir como está? En todo caso, a resposta a esta pregunta debería ser previa á aprobación de calquera iniciativa, porque non tería sentido contratar máis personal para un servicio que, se vai privatizar, deixaría de ter a actual carga de traballo, e, pola contra, de seguir mantendo un servicio 100% público, entón sí podería resultar apropiada a proposta que nos plantexa o Partido Socialista. Nos, como temos todas estas dúbidas, aínda que agardamos que nos las aclaren, en principio, o noso posicionamento vai ser absternos nesta proposta. De momento nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, sí, marchó Plácido, que iba a hablar con él. A ver, a mí me extraña, después le hablo con él. En este tema me hace gracia porque ustedes no cumplen lo básico en materia de carreteras, el Partido Popular, porque se están gastando en torno a 1.000 euros por cada kilómetro de carretera orensana en mantenimiento, 1.000 euros por cada kilómetro. Y las recomendaciones que vienen estatales dicen para que las carreteras secundarias se gasten en torno a 6.000 euros, en lo que es el mantenimiento anual. 6.000 euros kilómetro, más para las que no son secundarias, o sea, para las nacionales más. Las que están a cargo de la Diputación, que suelen ser las secundarias, ¿no?, y otras vías, pues mínimo 6.000 euros kilómetro y se está gastando en torno a 1.000. ¿Qué significa esto? Significa que no estamos gastando el dinero en lo realmente importante. Y esto tiene que ver antes con lo de antes. Nos mandan aquí una nota diciendo que aquí, del tema que sacó antes de lo que es la ayuda a la gente con problemas de drogadicción y de alcoholismo, pues aquí nos acaban de decir un dato, que a Atox aquí le dan lo mínimo posible, lo mínimo. Y a Proyecto Hombre ni lo reciben, le volvieron a negar la última. Y luego me dice el señor Doval, me echan cara lo del tema de si yo me río de los drogadictos. Hombre, quien se ríe es esta administración, esta, que no le da nada de ayuda. Nos gastamos el dinero en ir a Argentina a hacer el tonto, nos gastamos dinero, varios millones de euros, para pagarle al periódico La Región, y no nos gastamos dinero en hacer lo fundamental, que es el mantenimiento de carreteras. Es el mundo al revés. En otras palabras, en vez de gastarse dinero en arreglar las carreteras, nos gastamos dinero en la prensa para que digan que las carreteras estén bien. Esto es lo que resume todo. Así que nada más en la primera intervención. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Señores do Partido Socialista, estamos totalmente de acordo. Totalmente de acordo en que a rede viaria provincial ten un papel clave na vertebración do territorio e no desenvolvemento do rural, facilitando a vida cotiá e máis a resolución das necesidades sociais dos nosos veciños, por non falar do desenvolvemento de actividades empresariais e económicas en xeral. Aínda máis, tamén estamos totalmente de acordo en que esas vías deben estar correctamente mantidas para garantir a súa funcionalidade e, sobre todo, a seguridade de todos os ourensás que transitan por elas. Pero ata aquí as coincidencias, porque nin podemos nin imos aceptar o que se di no resto da súa moción. Non podemos aceptar, por exemplo, que traten de debuxar un estado de deterioro e abandono da nosa rede viaria, porque non é certo. Haberá estradas que en algún treito presenten deficiencias no seu firme. O das fochancas costaríame creelo. Ou desgaste da señalización horizontal ou algún desperfecto na señalización vertical. Eivas hainas en calquera estrada de calquera administración, pois estas vías están suxeitas ao desgaste propio de multitude de factores, sexan polo elevado número de vehículos que transitan por elas, a chuvia, o xeo, a neve e mesmo o vandalismo nos sinais. Pero en líneas xerais podo afirmar que o estado de conservación da rede viaria provincial é máis que razonable. E tratamos de respostar no menor tempo posible ante calquera advertencia sobre problemas nalgúnha vía. Como tamén procuramos atender a demanda de novas infraestructuras, sexan estradas, enlaces ou calquera outro tipo de obra. Proba desto que lles digo é que no último informe do servizo dinos que non temos tramos de concentración de accidentes, os coñecidos como puntos negros, e que a causa máis probable de accidentes é o atropello de animais, co 35% deles, cousa non achacable ao estado da rede. Falan vostedes de que os técnicos consultados. Miren, máis aló dos criterios estritamente técnicos, para iso tamén estamos aquí os políticos, e para iso nos poñen aquí, máis aló dos criterios estritamente técnicos tamén atendemos as necesidades que se nos plantexan polo beneficio que poden ter para a conexión entre municipios ou para a comunicación nunha comarca. Que quero dicir con isto? Que ás veces os técnicos non ven cousas que o resto si vemos. Voulle poñer un exemplo moi claro. O mellor por tráfico a autovía Celanova non existiría. E hoxe
é un eixe de vertebración territorial da miña comarca e da comarca da Baixa Limia. En breve, coa construción da vía rápida Rante Polígono de San Cibrao, sin duda, estas comarcas van a ter unha oportunidade histórica de desenrolo que nunca se houbera dado se nos fiáramos solo polos criterios técnicos de tráfico de vehículos. Podenllo decir aquí o meu compañeiro Plácido que hoxe, que a carretera que rematou a Diputación de Van de Barxés, que leva a Muiños, máis a autovía, co breve paso da Nacional, leva dende Muiños e vai levar ao Polígono de San Cibrao o mellor media hora. Fíjense vostedes as facilidades que eso abrirá para que a xente se poida instalar no rural e facer o seu proxecto de vida ali. Esquécense vostedes, por exemplo, do plan de vialidade invernal, do plan de limpeza de marches ou do mantemento que facemos con medios propios na valoración que fan vostedes da rede viaria provincial. Tampouco podo aceptar que sigan a insistir na reducción do investimento nos orzamentos do ano 2019. Tal e como xa explicamos no pasado pleno e nas comisións, o plan de rede viaria provincial é de 1,5 millón de euros. O plan, só esa parte. Pero tamén temos outros 376.000 euros, como ben vostede decía, que se destinarán a condicionamento e mellora integral da estrada OU 1006. Ou non lles gusta que cumplamos ese compromiso? Que une Vilar de Bos coa localidade de Vilarello da Cota, que vai noutra partida para que se vexa sin ningún xénero de duda o compromiso da Diputación Provincial e o seu presidente co Concello de Vilar de Bos e dos seus veciños. Un compromiso que aceptamos no seu momento e que agora estamos en disposición de cumplir coa inversión deste ano e tamén do ano 2019. Tamén se lles dixo na comisión do mes pasado que con cargo remanente se emplearía este orzamento facendo do ano 2019 un dos que máis se vai a invertir no plan de rede viaria provincial. Pídenos 6 millóns de euros, como mínimo. Bueno, o señor Jaco me acaba de pedir 11. Pídenos 6 millóns de euros como mínimo para a rede viaria provincial. Gustaríame saber que cálculos fixeron para chegar a esa cifra e non a 5, 8 ou 12. Reducimos o plan de empregabilidade, reducimos o plan de mocidade, eliminamos o plan de obras e servicios. Dígame de onde sacamos os recursos para aumentar o presuposto. Tanto. Porque tamén debo decir, a cada moción que traen vostedes aquí, 6 por pleno, cada unha delas supón casi sempre 1 millón de euros ou máis, e non cheguei ao presuposto desta nin das outras 3 diputacións de Galicia xuntas para facer o que vostedes piden. Pero ademais entendo que deberían ter máis claridade de ideas. Por unha banda, están a criticar o aumento en gastos de personal, como ben dixeron aquí no pleno dos presupostos. E logo veñen pedindo que se incremente o capítulo 1 dos orzamentos para contratar máis traballadores, sexa para cubrir vacantes ou incluso as que fosen necesarias. Sin máis, por agora nada. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. Grupo Socialista, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. A ver se dou contestado a todo este batiburrillo de que nos planteen, sí, digo batiburrillo non en sentido despectivo, sino que é un montón de cousas un pouco confusas todas. Vamos a ver. Evidentemente que hai que diferenciar entre os informes técnicos e as decisións políticas. Non necesito irme a Celanova, eu vivi no meu propio concello. Se non fose por unha decisión política, Piñor, en vez de ter un enlace completo na G53 como ten hoxe en día, tería un medio enlace. E teríamos que pagar con a cabina de peaxe, en vez de termos unha peaxe en sombra, como pagamos, como temos hoxe en día. Por certo, peaxe en sombra, que me lembro ben, foi criticado por xentes da Franxa Atlántica, dicindo, que é o que nos pasa moitas veces no rural, dicindo que non se justificaba por razóns económicas, esquecendo algo do que temos falado moitas veces aquí, do necesario reequilibrio co interior. Entón, esa diferencia entre os criterios técnicos e decisións políticas entendoas perfectamente. Agora ben, unha cousa é iso e outra cousa é os informes técnicos que existen sobre o estado da vía. Entendo que os técnicos, baixo o seu entender e baixo os seus coñecementos, que para eso son técnicos, expoñen as necesidades. Outra cuestión, despois, outros técnicos que hai tamén, neste caso xa económicos, din ata onde se pode chegar ou non. E despois queda
a decisión política de como prioriza eses recursos e que é o que considera máis importante ou menos importante, como ben lle explicaba noutras palabras o señor Jácome. Que é o que priorizamos? E, sin duda, para nós, as infraestructuras de comunicación, estas vías de titularidade provincial, son básicas, polo que xa expuxemos e polo que vostede está de acordo, dixo que no único, pola súa vertebración desta provincia. Por que esta cantidade? Por que 6 millóns? Seguindo os parámetros, xa lle dixemos no debate de Estado da provincia que propuxemos unha cantidade similar do ano pasado, seguindo os parámetros fixados en canto a gasto por número de kilómetros, tanto do Banco Mundial como a OCDE, vernos salindo esta cifra. Se seguimos os informes da Xunta, saliríanos máis. Saliríanos en torno a 9 millóns de euros, que a Xunta ven estimando en torno a uns 5.000 euros por kilómetro por ano. Entón, os 6 millóns sálenos dai, que nos parece o mínimo para manter, xa non digo óptimas, pero nunhas condicións mínimas, as vías provinciais. Sale dai esa cifra, non é unha cifra caprichosa, xa digo, xa lle dixemos no debate de Estado da provincia. Por certo, como xa ben dixo o voceiro do BNG, aprobouse aquí por unanimidade unha proposta deles que decía o que di, elaborar un plan da rede viaria provincial incardinado coas redes estatal, galega e fronteira portuguesa, dotando de maior orzamento que permita dedicar os recursos ás vías que prioritariamente precisen, en función de criterios estrictamente técnicos. Isto hai un ano que votamos todos a favor. Nos orzamentos non tivo o seu traslado. Aínda sumando a obra que di vostede de Vilarello da Cota, quedámonos por baixo deses 2 millóns de euros que lle viñamos dedicando. Como non imos estarnos de acordo con que se faga ou con que se arranxe esa carretera? Se aquí o diputado noso desa comarca, Vicente, preguntou por ela e o plantexou aquí en varias ocasións. Como non imos estarnos de acordo? Esa pregunta sobra. Claro que estamos de acordo en que se arranxe. Esa. Pero tamén nos gustaría que a estrada que asumimos neste inventario, neste catálogo que acabamos de aprobar, a de Xinzo, Vilar de Barrio, pois se empezaran coas obras necesarias, porque é unha carretera que, recordámoslo aquí, había informes da DGT que alertaban da súa perigosidade e do seu elevado número de accidentes con mortalidade. Non vemos nada aí tampouco. Ya hai un compromiso tamén. Que máis me queda? Por iso decía que era un pouco de batiburrillo. Miren, gastos de persoal. Hai un mes falamos aquí dos orzamentos desta institución e a min escoitaríame vostede que nos parecería excesivo o capítulo 1 e 2 para o modelo que tiña esta Diputación. Se fose outro modelo de Diputación cooperadora cos concellos, como son outras, por exemplo, mire vostede o capítulo de persoal e non me compare cifras absolutas porque non falamos diso, porque obviamente é un presupuesto moito máis elevado. Pero miremos en porcentaxe canto dedica, por exemplo, a Diputación de Barcelona en persoal e canto en inversión. Verá que as cifras de persoal son moi elevadas. Eu non lle discuto a esta Diputación que gaste en persoal que poña a disposición dos concellos, que fagan moitas, que lle presten auxilio e axuda aos concellos. Forraríamos moito aos concellos. Eso díxeno no debate de Estado da provincia. Perdón, no debate dos orzamentos do mes pasado. Por tanto, non terxiverse, está aí e está na acta. Agora, home, tamén lle digo, as vacantes están orzamentadas, hai que cubrilas. Non estamos pedindo un aumento, neste caso, coa cubrición de vacantes do orzamento, están orzamentadas. Por certo, novembro de 2016, vai facer ahora 2 anos, Vicente Gómez García preguntaba das vacantes nas brigadas ao presidente, e o presidente dicía: está prevista a incorporación de persoal a partir de 1 de decembro segundo o procedimento tal. As baixas sempre se están cubrindo dentro das limitacións orzamentarias con total de 35 vacantes e concursos hai 25. Entendemos que, home, hai que cubrir e canto antes esas vacantes. E con respecto ao que di vostede das fochancas e do Estado e tal, mire, o que se ve non se esconde. Non son necesarios informes técnicos, basta ver. E basta ver o Estado. Sabemos que vai haber fochancas, sabemos que as pistas se deterioran. As inclemencias do tempo, as árbores, todo iso, as raíces. Eso sabémoslo, e iso vai se seguir producindo.
O que nós aquí poñemos encima da mesa é a necesidade de que existan medios suficientes para, cando se suceda, mantelo a xeito. E é iso. Moitas gracias. Benega, non fai uso do seu turno, Democracia Ourensana, sí. Sí. El tema de que nosotros decimos esa cantidad de 6.000 euros no nos la sacamos nosotros de la manga, o sea, realmente está aquí, es de los técnicos, ¿no? Entonces, ¿dónde está? Un segundo, aquí está. Son 6.000 euros kilómetro una carretera secundaria, 9.000 una carretera de red primaria, 18.000 una de alta capacidad y 42.000 una autovía. Es el mantenimiento que hay que hacer. Nosotros tendríamos que centrarnos pues, en los 6.000 euros de una carretera, sobre todo, de una carretera secundaria. Y entonces, esos datos, ya digo, no los sacamos nosotros. ¿De dónde se puede? Nosotros preferimos que haya personal que sobre arreglando carreteras, que sobre personal como porteros en el teatro principal o en el edificio cultural Marcos Valcárcel, porque esto realmente es lo importante. ¿De dónde saca el dinero? De cantidad de gastos superfluos que tiene esta Diputación, que es una auténtica salvajada, porque realmente tiene en torno a 40 millones de euros casi de libre disposición. Si empezamos a sumar, no ya los 70.000 euros que es pecata minuta en los presupuestos de lo que es este viaje absurdo a Argentina, pero ya súmenle los 200.000 del tema de darle dinero a banca, y ahora súmenle los 2.700.000 del archivo de la región. Empiecen a sumar, y nos ponemos, obviamente, en que se tira el dinero en esta Diputación en torno a unos 30 millones de euros cada año. Dinero totalmente cuestionable. Lo primero tiene que ser las primeras necesidades y ahora no se está cubriendo. Estamos a favor de, obviamente, esta moción del PSOE. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Estaba esperando a ver si vostedes, algún de vostedes, era capaz de decirme a cantidade destinada nos orzamentos desta Diputación do ano 2019 a vías provinciais. Xa yo recalquei hai un pouco, e vostede insistiu no 1,5 millón do plan de rede viaria provincial máis nos 376.000 euros da carretera de Vilar de Bos. Insistinlle que me dixera a cantidad, si sabían vostedes cal é a cantidad destinada por esta Diputación ao mantemento das vías provinciais. Mintes. Esa cantidade é totalmente incerta. Quieto, vouche explicar. Saca a calculadora que che gusta moito andar con móvil. O capítulo completo dos investimentos reais por parte desta Diputación dende o Servicio de Vías e Obras á Rede Viaria Provincial é de 4,5 millóns. Concretamente, 4.514.000 euros para ser máis exactos. E así se reflexa nos presupostos. Outra cousa que vostedes non o leeran, ou non o sepan ler, o caldudo, que eu sei que vostedes son bastante hábiles, polo que non sei de onde veñen esas cifras que baraxan vostedes. E volvo a insistirlles, ampliarase co remanente de tesourería. O criterio deste goberno provincial no toncante ao Servicio de Vías e Obras no vindeiro plan de mandato vai a ser primar a presencia de técnicos cualificados e facer a conservación e mantemento das estradas de xeito que o veñen facendo as outras diputacións e administracións de Galicia. Sabían vostedes que se restamos o capítulo 1 asignados a vías e obras e o lixo estaríamos por debaixo do coste personal por habitante das 4 diputacións galegas? De sobra saben que facer esta comparativa con outras diputacións é manipular números, xa que unha diputación, como pode ser a de Coruña, non ten nin parque de maquinaria nin fai conservación directa das vías provinciais. Desta forma poderemos destinar personal do Servicio de Vías e Obras a cooperación cos concellos, algo moi demandado. Hai alcaldes na bancada, na súa bancada e aquí na miña tamén, evidentemente, que poden decir que están bastante contentos co traballo de cooperación que se está facendo, porque vostede, señor Fraga Cibeira, debo entender que neste momento nos estaba facendo traballo de cooperación nos concellos por medio das brigadas de vías e obras, e é totalmente incerto. Vale, aclaremos, porque é totalmente incerto, porque hai alcaldes por aí que non solo demandan ese traballo, senón que están realmente satisfeitos con ese traballo e así mo manifestan.
por exemplo, estou a falar das brigadas de regas que serán potenciadas ou, por exemplo, destinar de brozadoras, maiormente a apoio a concellos que seguro que agradecen e demandan, debido ás novas exigencias da lei con respecto das franxas de seguridade dos núcleos urbanos, xa que, como todos sabemos, o convenio Xunta FEGAMP, a pesar de ser unha boa ferramenta, vai necesitar, sen duda, a colaboración de outras institucións. En definitiva, Servizo de Vías e Obras é moito máis que o Plan de Rede Viaria Provincial do que vostedes falan. Non respostamos en exclusivas a criterios técnicos, senón tamén a criterios de beneficio social e económico e a un plan ordenado e ben estruturado deste Goberno provincial que para iso somos elexidos. Na Rede Viaria Provincial tamén temos que ter en conta outras actuacións como a limpeza das marxes ou a habilidade invernal, a Brigada de Emerxencias do Servizo 24 horas. Seguimos asumindo a titularidade de novas vías ata atender na actualidade 1.855 km en 264 vías e temos a tramitación a cesión doutra carretera. O orzamento destinado á Rede Viaria Provincial no orzamento do ano 2019 é de 4.514.000 euros e verás ampliado co remanente de tesourería. En esa valoración non vai valorado o traballo que fan as propias brigadas nos labores de mantemento, que tamén se podía valorar cuantitativamente. E con todo, señor da oposición, temos unhas estradas tan ou máis dignas que as de calquera Deputación de España, pero non renunciamos a melloralas. Dito cal, anunciámoslle que imos a votar en contra da súa proposta. Moitas gracias. Turno de peche para o Grupo Socialista. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Eu agradeceríalle que nos desglosara, máis que nada para nos aforrar o traballo, os 4.514.000 euros que nos lo desglose para topar e ver realmente onde non vai a ser que nos meterá aí parte tamén do custe do personal. Nos falamos dos materiais e do tal. Bueno, cooperación cos concellos, me fala vostede. Evidentemente, eu cando fui un alcalde recurrín a este servicio, moi bo, por certo, en condicións ventaxosas para os concellos porque temos que pagar o material e o aluguer da maquinaria da que non se dispón. Aforrámonos un custo importante en man de obra. Por certo, ningunha queixa de cando foron a asfaltar ali o persoal ben e capacitado. Pero a pregunta non é esa. A pregunta é cando teñen que agardar os alcaldes para que lles vai este servicio pola falta precisamente de persoal. Sí. Eu agardei. Non vai a ser que fose como era outro partido político e tivera que esperar máis tempo o alcalde. Non quero pensar eso, porque sei que hai alcaldes do seu mesmo grupo político e tamén esperan moito. E entendo porque o persoal é o que é. E é un servicio bo e ben valorado polos concellos. Que cooperan, sí. Recentemente estuveron en Castrelo do Val. Pero o tema é cando teñen que agardar. Porque é o que hai. E vostede sabe que hai brigadas que están en mínimos. En mínimos. Entonces, quédome, ainda que voten en contra, que é habitual que vostede voten en contra, quédome co que di vostede de que van potenciar o servicio. Alégrome. Ainda que voten en contra da moción, é bo que potencien o servicio. Por que é bo? Porque, mire, é un servicio fundamental e básico, como xa dixemos. Coiden as carreteras, prestan un servicio a todos, coiden este servicio, que, xa digo, básico e fundamental. Moitas gracias. Lamento que voten en contra. Rematado o debate, sométese a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos entón ao punto 9, que é unha moción do BNG respecto das bases de subvencións para deporte. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Vou primeiro á exposición de motivos. A diario, as mulleres viven múltiples situacións de desigualdade en diferentes ámbitos que é necesario facer públicas para que a sociedade tome conciencia das mesmas e deste xeito poder eliminalas para lograr o obxectivo de conseguir unha sociedade igualitaria na cuestión do xénero. No ámbito do deporte, en moitas ocasións tense constatado que se dá dun xeito flagrante a distintos niveis. Nestes días pasados, púxose de manifesto nunha disciplina deportiva, o tenis,
nun torneo financiado con diñeiro público que patrocina a Diputación Provincial de Ourense, en a que se estableceron diferentes premios que supuxeron na práctica que o campeón e o subcampeón masculino tivesen uns premios máis elevados que a campeona e subcampeona femininas. Ainda que defendamos que o incentivo económico non debe ser o que mova a práctica deportiva, e menos nestas idades de alevins e infantís, estes premios son un xeito de empezar e marcar diferencias no prestixio social, o que incide claramente na discriminación do deporte femenino e no círculo perverso de que se desactive a práctica do mesmo e que cada vez haxa menos nenas practicando esas modalidades deportivas. No caso do tenis, constatamos que non se trataba dun problema derivado de recursos económicos, xa que a Diputación financiaba os premios até 1.200 euros, dos que só se chegaron a gastar 995. Por tanto, consideramos que a Diputación Provincial deberá establecer criterios mínimos a hora de prestar o seu patrocinio ás distintas modalidades deportivas que garantan que as diferentes federacións teñan un trato equitativo non discriminatorio e igualitario entre as competicións masculinas e femeninas. Entón, o noso acordo é moi sinxelo. Instar ao Goberno provincial a que introduza nos seus criterios para os patrocinios deportivos cláusulas que impidan a discriminación do deporte femenino a hora de outorgar os premios, de forma que se garanta que os premios finais sexan idénticos no caso do deporte masculino e femenino. Teño aquí as bases deste torneo de tenis, en concreto para explicar cual foi o orixe do problema ou a problemática. Fala no apartado 9, premios e regalos, que se repartirán 1.200 euros en vales de material deportivo para campeóns, subcampeóns nas categorías de absoluto ca seguinte fórmula. O gañador obterá un premio consistente en 25 euros por partido disputado gañado, o subcampeón 20 por partido disputado gañado, e no caso da categoría femenina entregaránse 30 por partido disputado gañado e a subcampeona 25 por partido disputado e gañado. Esta fórmula, que en principio parecería favorecer a categoría femenina, porque os premios eran 5 euros máis caros en cada unha das categorías, ao final convertiuse na discriminación que denunciamos, porque como se xogan menos partidos na categoría femenina que na categoría masculina, ao final as nenas recibiron premios inferiores como denunciamos os nenos. Entón, nós o que pedimos é que se cambie para que isto non volva a acontecer. De momento nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, como no intervendré más en este pleno, simplemente rescatar antes unas palabras del tema antes de las obras, que es un dato sesgado el que ha dado aquí el concejal Pablo, porque obviamente la forma de gastar el dinero, como dijo ya el del PSOE, pues no es específicamente en eso, sino más temas, por eso le sale esa cifra, pero aún así le estaría saliendo una cifra, según sus cálculos, de 2.500 euros por kilómetro, que sigue estando lejos de los 6.000, es decir, no está gastando dinero en lo fundamental, ¿no? Respecto al otro que me decía también la diputada socialista, de que yo defiendo la cultura de los youtubers, yo no defiendo la cultura de los youtubers, no ponga en mis palabras lo que yo he dicho, que eso sería, creo que es falacia del hombre de paja. Nosotros lo que defendemos es que la libertad de YouTube, por poner un ejemplo de YouTube o quien sea, que es que una persona enciende YouTube o lo que sea y ve la cultura que le apetece, lo que le da la gana, sin que tenga un político cogerle la cabeza o un dedo y decir pulse ahí. Es lo que quiero decir, lo mismo lo de la televisión. Y nosotros defendemos esa libertad. Vosotros en el PSOE y también el PP y el Bloque consideráis que el pueblo es imbécil, y como el pueblo es imbécil le tenéis que decir qué cultura, qué música escuchar, porque el pueblo es tonto que no sabe escoger. Entonces, Democracia Sana crea al revés, que el pueblo es libre y déjalo en paz. Mucha gente dice, es que el pueblo no sabe escoger. Pues desde luego no lo va a saber escoger, menos contigo si le dices lo que tiene que escuchar. Bien, respecto a lo de la cultura de beneficios, creo que ya lo dije, que me dice que él dice que antes dijo también, ¿cómo es? Plácido, que la cultura no puede tener beneficios. Vamos a ver, la pública no, pero la privada sí. En Londres la cultura es privada, Sporte tiene beneficios. Eso también dijo algo que no tenía que ver. Bueno, respecto a este grano yendo al grano, perdón. Tenemos una moción muy interesante desde el punto de vista ideológico del Bloque Nacionalista Gallego, en la que pide lo siguiente, literalmente, voy a repetir: instar ao Goberno provincial a que introduzca nos seus criterios para os patrocinios deportivos cláusulas que impidan a discriminación do deporte feminino a hora de otorgar os premios, de forma que se garante que os premios final sexan idénticos no caso do deporte masculino e femenino. Nosotros creemos que ante una propuesta así solamente se puede votar a favor. Sin embargo, hay que hacer aquí varios matices. Nosotros tuvimos hablando antes del Hotel Valley de la carrera, yo organicé, la verdad que mérito no es ninguno, porque simplemente cuando uno tiene una idea original, es una idea original. Pero cuando simplemente se trata de exportar lo que ya existe e implantarlo aquí, tampoco tiene mucho mérito, ¿no? Entonces, yo organicé la primera carrera de escaleras que se hizo en Europa. ¿Por qué? Porque fui a competir al Empire State Building en el año 2002,
Aquí en Europa no había ninguna y cuando se hizo el rascacielos del Hotel Bali en Benidorm, pues hizo esa propuesta y la admitieron. Y durante 10 años organicé aquella carrera. Después ya se hizo otra en Suiza, que ya fue la segunda, y ahora hay muchísimas en Europa, ¿no? Pero claro, digo, mérito no tiene ninguno. Hicimos aquella carrera, recuerdo que los primeros beneficios por organizar aquella carrera lo gasté en los folletos electorales de las municipales del año 2003, en la que tuvimos solamente 284 votos. Al grano. Allí hacíamos una carrera y dábamos unos premios económicos a los participantes masculinos y femeninos. Entonces, ocurrió un suceso, que venían unos 100 participantes masculinos y venían 4 o 5 100 participantes masculinos y venían 4 o 5 femeninos. Entonces había una gran competencia en el tema masculino y muy poco en el femenino. Con lo cual, cuando se daban los premios, ocurrió que vinieron 3 personas, creo, de una misma familia, que vivían allí al lado, porque prácticamente no había competencia, y se llevaron los primeros premios, pues la familia aquella, pero además eran de una calidad atlética tremendamente mediocre. Cualquiera le podía haber ganado. O sea, en el pabellón de los Remedios, si yo llevar a algunos atletas femeninos, hubieran ganado en el Hotel Bali y se hubieran llevado el premio. Entonces, claro, los masculinos decían, joder, es tremendamente difícil ganar la prueba masculina y aquí cualquier persona del femenino, con la poca competencia que hay, se lleva el mismo premio. Con lo cual, dicen ellos, hubiera traído a mi hermana o a mi madre que se hubiera llevado los 500 euros o los 600, porque esto es un chollo venir aquí. Entonces, claro, se dice, coño, aquí está pasando algo y podríamos hablar de discriminar, de que los premios masculinos fueran de mayor cuantía. Pero claro, esto se montaría un pollo tremendo. Si pones unas bases en las que pones a los masculinos se le paga más y a los femeninos menos. Por otro lado, también hay otra lectura, que es decir, oiga usted, esas mujeres a las que le parece muy fácil ganar y que han ganado en el Hotel Bali, parece muy fácil, pero es que, ojo, es que si hay muy poca participación femenina es porque, tal como está diseñado las circunstancias mundiales, a la mujer le cuesta más hacer deporte. O sea que también hay otra lectura, porque se puede entender que debido a la discriminación de la mujer, tal como está la sociedad, realmente que esas mujeres lleguen ahí también tiene mérito. Porque a lo mejor en los años 50 no llegaba ninguna. Y en el Hotel Bali, las 4 o 5 que participaron, es también debido a la discriminación que hay de la mujer. Y ellas no son culpables. Con lo cual, si solo hay 4 o 5, dicen, oiga usted, porque no hay más mujeres aquí es por la discriminación que hay. Por eso todavía hoy tiene sentido el feminismo, que lucha por la igualdad, ¿no? Con lo cual, esas dos lecturas pueden ser interesantes. El caso es que lo solvimos de una forma un poco, ¿cómo se suele decir? Salomónica o, bueno, por utilizar un adjetivo. Y lo utilizamos con el siguiente concepto que fue muy fácil. Calculamos, conociendo a varios expertos mundiales, masculinos y femeninos, cuál era unas marcas de calidad. Con lo cual pusimos lo siguiente. Se le daba el mismo premio, decidimos, esto fue un diseño que hice yo, se le daba el mismo premio a los hombres que a las mujeres. Pero había que hacer una marca mínima para tener esa cuantía. Por ejemplo, en subirlo el Hotel Bali, creo que el corte estaba en 5 minutos 40 segundos y la mujer en 6 minutos 40. Traducido a 100 metros lisos. Imagínense ustedes que hacemos una competición de 100 metros lisos y decimos, los premios son de 1.000 euros, 500 y 700 euros para los 3 primeros, pero solo se darán cuantía económica si los hombres corren por debajo de 11 segundos y las mujeres por debajo de 12. Con lo cual ahí se estaría dando los mismos premios, pero al mismo tiempo haciendo un estándar universal de calidad. ¿Vale? Entonces, los dos serían válidos, utilizar este tema o no. Por otro lado, no hay que olvidar que aquí el Hotel Bali es tremendamente competitivo, con lo cual eso lo hacíamos porque era competición y creo que está justificado hacerlo. Por otro lado, la Diputación no siempre tiene que utilizar ese criterio de marcas mínimas porque aquí estamos fomentando la participación y teniendo en cuenta que la mujer practica menos deporte, no porque no le apetezca, sino por las causas que hemos dicho de discriminación mundial que todavía favorecen a los hombres, pues entonces razón de más aún para que haya que no poner a lo mejor esas barreras técnicas, porque aquí la Diputación no debe buscar la competitividad, sino fomentar la participación. Y entonces, en ese sentido, eso votamos a favor y nada más. Por otro lado, también es muy difícil utilizar ese criterio técnico que nosotros usamos en el Hotel Bali y que en 100 metros lisos es muy fácil usar, es muy difícil hacer en el tenis, porque en estos temas donde nosotros organizábamos, uno se basa en el cronómetro, pero en el tenis es difícil basarse en el cronómetro. Te puedes basar en la clasificación ATP y en la femenina, que no sé si tiene el mismo nombre, ¿no? Te puedes basar en ciertos criterios, pero en temas subjetivos como el fútbol, no hay a lo mejor ese baremo para establecerlo. Y nada más. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Bueno, eu vou ir á moción.
Bueno, en relación á moción hoxe que nos presenta aquí o Grupo do BNG, totalmente de acordo nas propostas de acordo que hoxe nos trae aquí. Hoxe en día a desigualdade no ámbito deportivo manifestase en distintas formas. Na brecha salarial, cosificación da muller, cláusulas anti-embarazos en contratos de mulleres deportistas, menor difusión de eventos deportivos femininos, escasa presencia de mulleres en órganos de dirección, e, como non, nos atopamos cas cuantías de premios de xogadores e xogadoras, nalgúns deportes ata particularmente ofensivo. Os poderes públicos temos a obriga de velar porque non se produzca discriminación de xénero. Según di a Lei 3/2007 do 22 de marzo para a igualdade efectiva de homes e mulleres, ninguna administración pública pode organizar, financiar, subvencionar ou patrocinar unha competición ou evento deportivo cuyos premios sexan distintos para os homes e para as mulleres, cando se trate da mesma disciplina, modalidade e categoría deportiva. Como ben dixo e explicou o compañero do BNG, no feito que se detallaba, si é verdade, no feito que se detallaba na exposición de motivos, nós non encontrábamos, non atopábamos esa, porque no punto 9, totalmente distinto, non atopábamos ese tipo de diferencia que facía referencia. Pero que veo a detallar o que si é necesario incentivar a participación das mulleres nos deportes. É necesario aplicar políticas de igualdade, é necesario impulsar e apoiar formación específica de adestradoras, árbitras e deportistas femininas. É necesario desarrollar programas específicos para o fomento da participación da muller na actividade física e deporte. É necesario patrocinio de equipos femininos. Estos son uns exemplos de medidas moi faciliñas que podía poñer en marcha esta Deputación. Moitas grazas. Grupo Popular. Buenos días a todos, compañeras, compañeros, a todas as persoas que hoxe nos siguen aquí, os ilustres notarios da actualidade, que diría o ilustre vicepresidente. Ben, sobre isto, a min gustame, como Xacome, por exemplo, expresa un exemplo, traslado aquí, e eu vou copiar. Isto foi o que sucedeu aquí. Tiñamos 58 participantes masculinos e 3 mulleres. Tuvemos que convencer a unha cuarta para que participara. Para ganar, evidentemente, hai que saber solo sumar e restar. Un tiña que xogar 5, 6, 7 partidos para chegar á final, e outro un tiña que facer 5, 6, 7 desplazamentos para chegar á final, e outro solo tiña que xogar un partido, etcétera, etcétera, etcétera. O exemplo puña o Jacome antes, exactamente foi o que aquí sucedeu. Como nos incentivamos ou apoiamos esa igualdade? Pondo un premio maior a toda a persoa, neste caso, muller, que ganara que o home. Esa foi a única maneira. Que é xusto que unha persoa que gane, que xogue 7 partidos teña que desplazarse 7 veces a xogar ali, porque aparte non é unha cuantía económica, non se dá diñeiro, tal e como decía, dase material deportivo. Repito, é xusto que unha persona que se teña que desplazar 7 veces a xogar un partido para chegar a unha final se lle dé o mesmo premio que unha persona que só ten que xogar unha vez? É xusto? Ou chegamos aquí, soltamos o eslogan pre-campaña absoluta e total, sen ter nin ler as bases sequera, e todos a decir amén. Explíquenme, como justificamos que unha persoa que ten que incurrir en 7 veces os gastos para poder participar, o tratamos 7 veces peor para darlle un premio todavía inferior que, neste caso, a muller. Non é cuestión de muller ou home neste caso, é cuestión de organización, e de que entendemos que se debe incentivar a participación da muller en deportes que o fan en menor cantidade, e por eso aumentamos o prezo. Pero a partir de aí, se salimos do caso, o resto chámase demagoxia. É moi fácil que alguén me explique como eu teño que explicar ao ganador que foi 7 veces a xogar, que tuvo que desplazarse 7 veces, que tuvo que estar 3, 4, 5, 6, 7 días xogando, que lle teño que dar un premio igual a unha persona que xoga só un partido. E non é máis. Gracias. Segunda quenda de intervencións. Gracias, señor presidente. Bueno, logo das explicacións do señor Anta, a verdade que as bases eran as que eran, pero sigo sin entendelo. En primeiro lugar, non entendo que só participen 3 mulleres. Aí o mellor é por onde habería que empezar, por fomentar esa participación.
E, desde logo, non me parece tampouco a solución que, para compensar esa diferencia da que vostede fala, de que un teña que desplazarse ou teña que xogar máis partidos que nunha categoría que na outra, pois se compensen os premios. Haberá outras fórmulas, digo eu, outras fórmulas, partindo xa da base de que seguramente ningún dos que compite, pois compiten para ganar, pero compiten por simple feito de competir, non é a súa actividade principal, non viven desto. Entonces, en todo caso, se vostede detecta esa problemática, en este caso, pois esa problemática nos leva ás consecuencias que nos levou, o que terá que buscar é algunha forma de que os que participan e que teñen que facelo en 3 días e desplazarse 7 veces, pois non lle supoña personalmente un gasto inasumible e que lles leve a non poder participar. E, por a contra, se só temos 3 mulleres, pois aí hai un problema. Haberá que intentar, desde logo, incentivar a participación das mulleres e, desde logo, tamén teño claro que non se incentiva a participación das mulleres con resultados como os que estivemos denunciando agora, que ao final uns levan máis premio que outros, é dicir, haberá que atacar as causas dos problemas, haberá que buscar solución para esa problemática, pero desde logo o que en teoría ou que se intentou facer neste caso, que eu xa o expliquei cando falaba do punto onde se establecían cuáles eran os premios a repartir, aí vese que houve un intento de compensar esa diferencia, pero desde logo non foi nin de lonxe o necesario para acadar esa igualdade. Entón pensamos que se lle debe dar unha volta, que a mellor intención que estou seguro, despois de escoitalos, todos temos, por buscarlle solucións á problemática, e desde logo que non volva a pasar isto. Non vemos que o premio sea, ao final, o que compense o que o incentivo fundamental para que a participación sea a que é, e sobre todo no caso das mulleres, co cual non debería existir esa discriminación que nos denunciamos e debería terse en conta para futuras edicións e para outras competicións. Democracia Orensana. Hola. La verdad es que este es un tema ideológicamente súper fascinante, porque es un tema que realmente reta la mente en buscar soluciones. Lo acaba de decir ahora aquí el diputado provincial del Partido Popular. ¿Cómo solucionas esto y cómo le explicas a las personas estas? A mí se me ocurre muy fácil. Pues tendrás que tirar de imaginación para solucionar y pagar por viajes, con lo cual ahí ya no estás discriminando. Oiga, cuando se haga un viaje nosotros te pagamos y luego el premio está unificado. Es lo que de unificar, ¿no? En cualquier caso, la pregunta va anterior y tiene que ver un poco con algo mucho más profundo del tema, que es lo siguiente. Nosotros los americanos no le podemos decir que sean el ejemplo de cómo se podría ser el país donde tuvieran la mejor seguridad social del mundo, que seguramente Estados Unidos no es el mejor ejemplo. A lo mejor Alemania, Inglaterra son muchísimos mejores ejemplos de cómo funciona la seguridad social que en Estados Unidos. Sin embargo, los americanos sí que le podemos decir que nos den clases en deportes. Entonces, a veces no hay que tirar de imaginación, simplemente hay que copiar, ¿no? Lo que decía algunas veces un gurú, no creéis, copiéis, ¿no? Entonces, a veces hay que copiar. Yo recuerdo que los americanos nos enseñan mucho y nos enseñaron en el Mundial de 1994, que cuando había partidos en el Mundial de Fútbol de 1994, había partidos en equipos de segunda fila, ya que tal, y había 90.000 espectadores en el campo, ¿no? O sea, que aquello metía a mí a decir, ¿cómo lo hacen estos tíos, no? O en las Olimpiadas, que en las sesiones matinales de Atlanta 96 estaban a tope, las de la tarde y las de la mañana. O sea, son un show, haciendo espectáculos en un show. Bueno, pues Estados Unidos, el deporte es fascinante, el deporte en el high school, no ya en la universidad ya es impresionante, pero en el high school también, en el instituto. Y los deportes, por ejemplo, del fútbol, le llaman los viernes a la noche, a lo mejor van 30.000 personas a un partido. Ustedes imagínense un partido, Maristas Salesianos, que tuviera 30.000 espectadores. Pues allí ocurre. Un partido el colegio más importante de una ciudad, a lo mejor van 30.000 personas al campo, un viernes. Eso es impresionante. Bueno, ¿sabe qué cuantía económica, cuánto le pagan a los niños que generan 30.000 espectadores? ¿Saben cuánto le pagan? Le pagan cero. Entonces, lo que es una aberración es que la Diputación y la universidad, ¿sabes cuánto cobran? En la universidad no solo cobran cero los deportistas de élite que se ve por millones en la televisión. Le pagan los estudios en la universidad, pero cobran cero. Y pobre del que se entere que te pagan algo que te expulsan. Bueno, entonces la pregunta es, ¿por qué la Diputación tiene que dar dinero económico a los niños que compiten? Y dicen, no, es que es material deportivo. Chamalle X, es lo mismo. Entonces lo que hay que hacer es cambiar esa historia.
vamos a fomentar el deporte. No dicen siempre que lo importante es participar. Entonces, ¿para qué carallo le damos premio económico al que queda primero? ¿Para qué le damos premio económico al primero? Bastante suerte tienes con ser el mejor. Si después tú eres capaz de generar un espectáculo como Rafael Nadal, bueno, hombre, por suerte que tienes tú, suerte que tienes, pero ¿por qué le hay que pagar dinero a un estricto, no ya amateur, sino a un infante, carallo, casi? Entonces yo creo que ahí parte la aberración, ¿no? Y yo creo que ese es el tema, o sea, porque creo que si se trata de lo que decía el diputado del Partido Popular, Juan, pagar es muy fácil, se paga por desplazamiento, si le vas a considerar, tienen que hacer desplazar, si le puedes pagar los gastos, y luego yo creo que es bastante fácil ser ecuánime en que los premios masculinos y femeninos sean los mismos. Yo creo que es bastante fácil técnicamente. Para cada problema siempre hay una solución. Grupo Socialista. Eu non dixen para nada que estuvera mal as bases, me parecen unhas bases tal cual, o punto 9 me parece correcto. O que sí que é verdade, a todo argumentario que vostede nos deu, a realidade é moi distinta, e a verdade é que é moi triste. O que nos ven a decir que son necesarias moitas políticas de igualdade por parte desta Diputación. É necesario incrementar a participación da muller, porque a realidade dixo vostede, nós non dixemos para nada cantos participantes masculinas ou femeninas, dixo vostede, había 4. Polo cal, hai que empezar a traballar neso. Grazas. Grupo Popular. Moitas grazas. Se eu estou de acordo, e todos estamos de acordo, e creo que nadie das que está aquí vai dicir que non está de acordo con que hai que aplicar e incentivar moitas políticas en ese índole. Seguro, todos. Ben, e todos os que están aí mirándonos tamén, e os que están mirándonos por medios audiovisuais, case todos seguro que están de acordo. Pero é cuestión, todavía non me contestaron ningún de vostedes, ningún me contestou a pregunta de como resolvemos isto. E non o resolvemos, non, porque non vale facer trampas. Non, explico, usted non se preocupe, eu explico. Non vale facer trampas. Mire, cando eu leo a cláusula 9, é intentar aminorar un problema incentivando cunha cuantía maior aquelo, vale? E iso como lle chamamos? Políticas sociales ou como lle chamamos a isto? É dicir, o que hai que propor é, nesta línea, máis medidas semellantes para poder dinamizar. Hombre, non nos pedirán a nós que de repente comenzamos a todo o mundo para facer un deporte ou outro. Se non teño que porme esta tarde con todas as compañeras a obligalas a facer tiro con arco, que sei, a ver o que podo facer. Claro, entonces, seamos sensatos. Ou vamos a convencer a todos os rapaces tamén para facer gimnasia rítmica? Non. Eu estou encantado con que todo o mundo participe, e hai que facer políticas nesa índole, e todos estamos de acordo. Ben, mire, estimado Ramiro, eu creo que debería retirar a moción porque se deu conta de que era un erro. Sinceramente penso, sabe que o teño en estima, e creo que non se deu conta de que había metido a pata e que, bueno, pues algo lle comentarían, bueno, aí neses pasillos tan grandes que están a veces todos, e alguén lle comentaría algo e presentou con algún dato que por aí escoitou así de lado. Aquí vou facer unha moción que estamos xusto a 6 meses, aparte felicito porque confirmou que esta semana vai vostede de candidato do bloque en Xinzo e o mellor isto incluso en algunha calle me pode facer algún voto. Vamos a intentalo. Bueno, evidentemente eu creo que debe retirala porque sabe vostede que non ten xustificación posible, salvo que o tema da campaña sí que influya, que eu aí, sabe que en Xinzo non participo, non o sei, pero bueno, en calquer caso. Porque vostede dicíame, sí, é que hai que incentivalo, pero que solución lle damos? É que se votamos a favor da moción, estamos contradicindo a discriminación, que neste caso ou incentivación que incentivar, que facemos de outra maneira. É que nos vamos moito máis alá do que propón a moción. Moito máis alá. E todavía non me contestaron. Sí, o único que me contestou é Jácome, que agora lle direi o que creo. Que un exemplo de como facer. O portavoz concejal en Ourense, concelleiro en Ourense, dicíame, no, paguemos o gasoil. Pero vamos a ver. Oye, pagamos, entonces, que diferencia entre pagar o gasoil e darlle maior cuantía en... Pero é exactamente igual, facemos unha discriminación positiva. A ver, facemos unha discriminación exactamente igual. Cuantitativamente falando, seguimos facendo unha discriminación. Entonces, estás dicindo que realmente as bases están correctas. Ben, mira, en relación con que me referías, puñame un exemplo, é que en Estados Unidos non se paga nada. Mira, é que se invita a participar por cuestións deportivas. Eu que sigo bastante a NBA e algún deporte como baloncesto,
auténticas barbaridades se lle poñen unha vida de luxo a rapaces de 13 anos, os que non se lle cobran nada na universidade, e fanlle unha vida de auténtica barbaridade. Como exemplo, non é o mellor, porque se ti onde vas a pagar 5.000 euros non pagas nada, é unha compensación económica, ou non, ou iso como lle chamamos, dicías que era o X ou Y, como lle chamamos a iso? De alguma maneira están compensando, están facendo o mesmo, e máis, agora queren, bueno, están facendo contratos despois, apalabran contratos a posteriori millonarios, non de 960 euros que se gastaron neste torneo, non desa cuantía, moito maior. En definitiva, creemos que as bases estaban correctas, sempre estamos abertos a mellorar, sempre estamos abertos máis neste campo a que todo o mundo faga aportacións, pero non demagoxa con frases baratas para que a xente compre. Moitas gracias. Turno de peche, Benegá, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, o aprecio é mutuo, eso xa de entrada, co señor portavoz, neste caso, que defende a postura do grupo de goberno. En todo caso, volvo a repetir, a verdad que cando nos plantexamos presentar esta moción non pensei que fora a dar tanto xogo, dixen, isto vamos a estar todos de acordo, porque é que, desde logo, pero bueno, tamén me alegro de que vostedes sigan mantendo esa capacidade de sorpresa intacta para poder, pois, a estes plenos, pois, chegar que, bueno, eso, encontrarse que teña un pouco de aliciente, de acicate, pois vir aquí. Eu volvo a decir, seguramente ningún dos que participou nesta Copa Diputación o seu incentivo fundamental era os premios, desde logo estou absolutamente de acordo, nin a súa preocupación fundamental era se tiñan que desplazar 3 veces ou se tiñan que desplazar 6. Seguramente dixeron, ojalá teña que ir 6 ou 7 veces ali a xogar, ojalá teña que ir 6 ou 7 veces, porque significará que vou ganando partidos, vou eliminando contrincantes e me achego á final. Entonces, non entendo, é dicir, algo tan sencillo, non entendo porque ao final a conclusión que me queda é que vostedes están de acordo, independentemente de todo o discurso que fixeron, en que os premios ás categorías femininas e masculinas sean distintos. Porque cual é o argumento para mantelos distintos? Que hai que compensarlle a esta xente que tuvo que xogar máis partidos ou non? É dicir, eso haberá outros medios, e quizás explicou algún. Pois se hai que compensar eso, ou eso é un problema, pois haberá que recollelo nas bases. E tamén xa o dixen antes, é dicir, non advirto mala intención por quen redactou estas bases. De feito, vese que tiña algunha preocupación polo tema porque intentou compensalo con esa diferencia no que son os premios. Pero o resultado foi o que foi, que é que as campeonas e subcampeonas femininas recibiron un premio inferior ao masculino. Non entro en que foran máis ou menos. Ese outro problema que ven do que parte todo isto, pero que é un problema que vai por outra vía, fomentar a participación, o que vostedes senalaban. Pero é que eu non vexo ningún problema técnico, ningún problema, ninguna dificultad insalvable en aprobar ou instar ao goberno, que vostedes parece que non están de acordo, en instar ao goberno a que introduzca criterios para que os patrocinios impidan a discriminación do deporte femenino a hora de otorgar premios e que garantan que os casos masculino e femenino pois leven os mesmos premios. De verdad que non entendo. Non entendo. Nada máis, moitas gracias. Rematado o debate, sométese entón a votación esta moción do Benega. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 10 do orde do día, que é a moción de Democracia Ourensana relativa á concesión da medalla de ouro da provincia ao lexicógrafo ourensán Isaac Alonso Estraviz. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Hola de novo. Cando comentei fai algunhas semanas a diferentes persoas que presentábamos esta moción na Diputación para recoñecer a labor de Isaac Alonso Estraviz, unha altísima proporción de xente, incluso xente de alguna maneira relacionada ca cultura, me preguntaba, e ese quen é? Eu quedábame sorprendido, porque parecíame realmente increíble que sendo o que é, agora detallaremos un pouco o que significa Isaac Estraviz para a lingua galega e para a cultura galega, que fora tan perfectamente descoñecido. Logo, máis ou menos, falando con alguna xente, explicábanme a razón de ser, non? Que esta persoa nunca tiña recibido ningún recoñecemento por parte de ninguna
institución pública e que ainda por riba estaba un pouco como mal visto, digamos, polo establishment que vela, digamos, por político, establishment político que vela pola lingua galega, pola cultura galega. Bueno, falarei un pouco do que propoñemos como potencial receptor desta importante medalla da provincia. Isaac Alonso Estraviz, tal como di a moción, é un lexicógrafo galego nado en 1935 en Vilaseca, licenciouse en Filoloxía Románica en 1977 e doctorouse en Filoloxía Galega no 99. Bueno, o feito de que sexa un doctor en Filoloxía Románica e logo en Filoloxía Galega xa ten un certo mérito, pero casi, máis alá destes títulos académicos e dos seus traballos importantísimos no ámbito do estudio científico galego, podemos resaltar a súa vinculación personal coa defensa da nosa lingua, poñendo como exemplo que il foi monxe cisterciense en Oseira e que tiña que confesar o pecado de falar galego nos anos do franquismo. Parece ser que nos anos do franquismo, nos anos 40, 50, a efectos, digamos, do dereito canónico, non sei se chama así, a efectos, vamos, dentro do mundo religioso era pecado falar galego. Non sei se iso era un pecado contra os mandamientos da lei de Deus ou un pecado contra os mandamientos da Santa Mai Igrexa, non? O caso é que il confesaba sistemáticamente ese pecado. Il falaba galego e, bueno, non sei se lle valdería de moita absolución, porque dicen que ten que haber propósito da emenda, e el, polo visto, non tiña moito propósito da emenda, seguía falando galego e seguía confesando o pecado de falar galego. Total, que tuvo mesmo que deixar a orden, primeiro visitar, o sea, ascribirse a mosteiros do estranxeiro, mesmo de Francia, e posteriormente abandonar a orden polo pecado de falar galego. Isto é solamente un exemplo da vinculación que tuvo desde sempre esta persoa co galego. Despois xa, a partir de aí, a moción fala das moitísimas aportacións que ten feito a cultura e a lingua galega, participacións en revistas como o Ensino, Nós, Caderno do Pobo, a Galia, mesmo tuvo algún premio como escritor de contos, unha obra fundamental a estudios filolóxicos galego-portugueses e, desde logo, un dicionario que hoxe se atopa na rede, que sufriu diferentes actualizacións e melloras, e que hoxe se atopa na rede un dicionario galego que é unha referencia mundial na área lusófona e na área da filoloxía románica tamén. Saben que todas as lenguas derivadas do latín, os filólogos consideran este material como importantísimo para analizar étimos, etc. Total, que nos estimamos que Isaac Alonso Estraviz merece un recoñecemento por parte das institucións públicas que xa tería que ter recibido. Outras institucións, mesmo de estranxeiro, levan recoñecido a labor deste home, universidades e academias estranxeiras, e a Diputación ten hoxe unha oportunidade de ouro para romper con esa, poderíamos dicir metafóricamente, con esa maldición de que unha persoa que tanto ten aportado a lingua e a cultura galega, pois que nunca tuvera recibido un reconocimento oficial. Este é o momento de, por fin, poñer a nos entender as cousas no seu sitio, darlle un mérito a quen o ten, e por eso pois vou sencillamente a ler a proposta que a Deputación de Ourense lle conceda a medalla de ouro da provincia ao lexicógrafo ourensán Isaac Alonso Estraviz, nado en 1935 en Vilaseca, Trasmiras. Inda que a súa labor trascende con moito os intereses da provincia de Ourense, é un recoñecemento a nivel do galego e a nivel da filoloxía latina mundial. Non olvidemos que é ourensán e por eso estimamos que merece a medalla de ouro. De momento nada máis, gracias. Benega. Moitas gracias, señor presidente. Nos xa dixemos na comisión informativa, repetímoslo aquí, parecenos moi atinada a proposta de democracia ourensana,
poucas persoas hai na Galicia, non concreto na provincia de Ourense, que teñan atesourado máis méritos ao longo da súa vida. Falar de Estraviz e falar de compromiso co país e ca lingua. A súa formación permitiulle reflexionar sobre a esencia, as propiedades, as causas, os efectos das cousas naturais, e especialmente sobre o home e o universo. Non vou a repetir, non vou entrar na súa biografía, a súa extensa catálogo de publicacións, xa se recolle algo, xa explicou algo o autor da moción, porque Estraviz posee unha extensísima obra formada por libros propios, colaboracións de libros colectivos, traducións, colaboracións en revistas divulgativas, científicas, etc. Seguramente unha das obras máis coñecidas precisamente é o Dicionario Estraviz, que ten a súa versión online. Mas ten outras, como, por exemplo, os falares dos concellos de Trasmiras, Cualedro, nos que eu se vou a ler unhas palabras literales dil a respecto de cual é a súa motivación e como desenvolveu estes traballos. Entón, il di que nun primeiro momento decidiu percorrer cada un dos lugares falando ca xente, en grupos ou illadamente, e gravar parte do que lle soubía, sempre pedíndolles permiso, sen marcar tema algún. Deixaba que falasen do que quixesen e como quixesen, ás veces suxeríalles que me falasen da vida dantes, como vivían, como se divertían, que comían, traballos que realizaban, etc. Interesábame sobre todo a espontaneidade, gravei un pouco de todo, recollía os xogos que practicaban cando miúdos e de maiores, entroidos, fiadeiros, festas, romances, lendas, etc. Notei desde o principio unha gran desconfianza por parte das persoas que quería falar. Nunhas aldeas sospeitaban que era un enviado do goberno ou un inspector de calquera cousa, noutras unha persoa que traballaba no emparcelamento, un abogado que ia defender a un viciño que andaba en litixos con outro. Moitas veces vían en min un membro de algunha seita religiosa, testemunha de Xehová, etc. E optei por seguir un traballo moito máis sistemático, organizado e sobre cousas concretas. Agora levaba inquéritos concretizados sobre determinados temas para reunir canto máis material pudese. Entraba aquí un recurso polas denominacións de cada unha das partes da casa, dos apeiros, da lavoura, das pezas do carro, do forno, do liño, desde a sementeira até o tear, da matanza do porco, dos traballos comunais, das festas, dos enterros, etc., complementando que xa tiña recollido de certos oficios, acrescentando aquelos sobre o que aínda non tiña falado, apresentando fotos de plantas que nen sempre eran suficientes e requerían ir ao terreno e levarlles un pedazo dela. No traballo da fotografía colaborou comigo a miña compañeira Manuela, especialista no oficio. Isto é, pois, palabras do propio Isaac Alonso Estraviz, é un reflexo de como levou a cabo grande parte da súa labora, e nós, desde logo, pensamos que debe ser tido en conta, que reúne todos os méritos para recibir esta medalla de ouro, e agardamos, por eso solicitamos e facemos votos para que, efectivamente, de aquí salga unha moción apoiada maioritariamente para que isto sexa así. De momento, nada máis. Moitas gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Bos días aos que nos ven por os canales de televisión. A primeira consideración que queremos facer dentro do noso grupo é a necesidade de abrir un debate respecto á maneira de promover e decidir este tipo de outorgamentos que rematan, como neste caso sería desexable, na máis alta distinción de honras da nosa provincia. Coidamos que é hora de cuestionar que sexa só mediante a incoación de un expediente cun instructor, normalmente o encargado é o deputado delegado de Cultura, con todos os respectos, e un secretario do mesmo, normalmente o asesor de política cultural, conforme o disposto no capítulo 3º do Regulamento de Honras e Distincións desta Diputación. Tampouco nos parece o máis axeitado que sexa a proposta de un único grupo político, neste caso, que nos ocupa a proposta de Democracia Ourensana, segundo as preferencias e susceptibilidades de cada quen. Non estamos cuestionando a proposta en si mesma, senón que creemos firmemente que é convinte que este tipo de concesións se fagan máis participativas, ao igual que propuxemos no caso da medalla de Ourensanía, que aparte da apertura das adhesións que sí creemos que garanten o prestixio e o respaldo do ou da homenaxeada ou homenaxeado, se conforme un xurado ou similar composto por representantes de todos os grupos políticos desta corporación e así se garanta o pluralismo nas propostas e tamén no apoio unánime na toma de decisións.
A parte, compre mencionar que este tipo de distincións que se nos acumulan nos últimos tempos son algo bastante distintivo desta nosa provincia, sendo menos habitual noutras. Con isto, quero decir que temos que ter mesura na concesión destas honras para non quitarlle prestixio á propia distinción en sí. Por outra banda, quero incidir no pluralismo das propostas, posto que se ven nos últimos tempos se concederon a persoeiros relacionados fundamentalmente ca cultura, non sería cousa tan rara abrir o campo de recoñecemento destes méritos. En Lugo, por exemplo, concedeuselle esta mesma distinción a Darío Rivas, fillo do alcalde de Castro de Rei, asesinado polo franquismo e iniciador da causa arxentina contra estes crímenes. É dicir, estes recoñecementos tamén poden valer para honrar a memoria colectiva e a historia da nosa provincia. Os méritos non só se exercen á hora de contribuir á escritura, á arte, á música, etc., senón tamén á hora de defender causas loables que nos dignifican como pobo. A segunda consideración vai dirixida a entrar de cheo na figura que nos atinxe no día de hoxe. Se ben o meu partido, na liña que eu tamén defendo, sempre se distinguiu pola defensa do galego e da súa normativa, o caso é que sempre nos posicionamos na liña oficialista, como é de todos sabidos. Estamos cómodos ca normativa vixente, por suposto sempre mellorable, pero sobre todo estamos máis polo labor de defender máis normalización. O galego é unha lingua minorizada e debe ser defendida dende unha posición de discriminación positiva, posto que estamos socializados cada día máis a través do cine, a televisión, as redes sociais, etc., polo castelán. Ato de agora, podíamos decir que o galego era unha lingua minorizada, que non minoritaria, pero, por desgracia, imos camiño de selo. Mal que lle pese a algún diputado da cor laranxa, de cuyo nombre non quero acordarme ou lembrarme, pero que me consta que canta bastante. O galego só se fala de xeito mayoritario no entorno do rural, en determinadas comarcas de Galicia, e tamén ten falantes cunha media de idade bastante alta. Por iso, peso non compartir a súa querencia pola normativa lusista, non aceptada pola oficialidade, Isaac Estraviz, a quen se propón para a medalla de ouro desta provincia, representa un traballo arduo, diario, de anos, a prol do galego, sexa este denominado como galego portugués ou como galego a secas. Non vou a entrar, non quixera ser eu quen entrara, nun eterno debate que nos levaría por outros derroteiros. Son a primeira que recoñece a potencialidade enorme que supón ter a mesma orixe que unha área lingüística que abrangue a 280 millóns de falantes no mundo e que representa a quinta lingua do planeta. De feito, considero que é un factor enorme de oportunidades pola que pode pasar o noso futuro lingüístico. Non vou a entrar en se estamos ante dúas variantes dunha mesma lingua, se unha deriva da outra ou se a norma se castelanizou por razóns políticas. Posiblemente nese debate uns e outros teñan acertos e erros. O caso é que as achegas de Isaac Estraviz transcenden todo isto. Só o seu extraordinario traballo como lexicógrafo baste como exemplo o seu dicionario, como foi nomeado o Dicionario Estraviz, chega para recoñecerlle os seus méritos e concederlle varias distincións. O seu traballo filolóxico serve para que non perdamos as orixes de quen somos e de onde vimos. Somos humanos gracias á linguaxe e á capacidade de crear palabras para nomear o que vemos, pero tamén o que sentimos. A construción da linguaxe ten moito que ver coa construción de quen somos como pobo e tamén como cultura. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular, ten a palabra. Moi ben. En primeiro lugar, quero facer referencia a algo que escoitei antes por parte do señor Jácome. Ten vostede unha visión
ten vostede unha visión da educación xa vin limitada no tempo, a educación obligatoria. Debo dicirlle que a educación, a cultura debe acompañar as persoas durante o ciclo vital. Non o entendo a seu plantexamento, por lo tanto, esta é a nosa postura e a que vai seguir. Tamén teño que dicirlle que vostede falou aquí agora na moción anterior dos Estados Unidos, falou vostede de que os deportistas que estaban ali tal e cual, vostede sabe, así yo dixo o meu compañeiro, que perciben cantidades porque a súa manutención, as becas que ali reciben, desde logo están moi por encima. Usted decía que estábamos cometendo, incluso chegou usted a decir que casi estábamos cometendo un delito porque os alumnos e as alumnas da Escola de Gaitas da Deputación que participan, van ali, pagan a súa matrícula e se unha vez ao ano se lle finance un viaxe que recorreron un mundo enteiro levando o galego, levando a nosa historia, a nosa cultura por un mundo enteiro, pero vostedes posiblemente non o entenda. Ben, agora vamos ao que nos ven. Como dixen na comisión, non serei eu, así yo manifestei ao autor da moción, non serei eu quen poña en dúbida a valía e o traballo de Isá Estravid, ao cual xa comentei que en moitas ocasións ou en bastantes ocasións tuve a oportunidade de escoitalo e atender as súas explicacións tan completas e tan importantes. Tamén falei de que deixo a pregunta porque aquí tamén se falou de moitas outras cousas, de que si Antón Fidalgo Santamariña, Ben Chosei e outros moitos vivos e mortos tamén non serían dignos merecentes desa condecoración. O número de medallas da provincia está limitado e, por lo tanto, todo habrá que ponderar. A filosofía da portavoz do Partido Socialista, pois en algúns temas me soa ben, en algúas cousas me soa ben, outras, pois lamento non tal. Entón, por lo tanto, xa digo, volvo a repetir que non serei eu quen poña nin nós, quen poñamos en dúbida do señor Estravid, porque senón estaríamos copiando un pouco de que din vostedes a veces. Pero o regulamento de honores desta excelentísima Deputación é o que é, e, por lo tanto, establece como se inician os expedientes. Por lo tanto, lamento dicirlle que as normas é para cumprilas, e senón habrá que antes estudalas e poñelas en cousa. Esa é a razón por a que vamos a votar en contra da concesión, e non por poñer en dúbida nin poñernos a negar a valía do que vostedes pretenden que se lle conceda. Nada máis de momento. Segunda quenda de intervencións, Democracia Orensana. Bueno, empezando polo final, xa vexo que o Partido Popular desa Diputación prolonga no tempo ese esquecemento e ese olvido da figura de Estravis, porque claro que os reglamentos hai que seguilos, eso desde logo, pero as mocións teñen a súa raíz etimolóxica precisamente en eso, en moción, movimento. Desde aquí é desde onde se pode poñer en marcha unha iniciativa que despois a cual despois se lle darían cauce mediante os cauces reglamentarios. A portavoz do PSOE tamén fixo unha referencia a cual era a maneira de que se podía cambiar a maneira de otorgar estes nomeamentos, dicindo que deberíamos participar todos os grupos políticos. Aquí estamos representados todos os grupos políticos. O votar a favor ou en contra desta moción xa é unha maneira de participar todos neste recoñecemento. Tuveron tempo suficiente, estimo que suficiente para debatir entre vostedes, a proposta está aí, e desde logo, se votan a favor, haberán participado na elección deste destinatario da medalla de ouro, por favor, para esta persoa. Entendemos que o Bloque Nacionalista Galego soupo valorar exactamente a figura de Estravis na aportación da lingua e da cultura galega. Eu non me estendí moito na miña primeira intervención poñendo exemplos das súas obras e das súas aportacións. O portavoz do BNG estendeuse o mellor un poquinho máis, puxo algúns exemplos, non solamente o seu traballo non solamente no ámbito da lexicografía, recuperou todo o que podía, cancioneiros, nomes de botánicos, zoolóxicos, costumes, etc. Eso vámoslo xa dar por suposto. A portavoz do PSOE fixo referencia tamén ás diferentes corrientes
que hai no ámbito da filoloxía galega e da súa oficialización, pero tamén quedome co que dixo ao final, a figura de Estrabís trascende todo eso. Esa é unha dialéctica que debe resolverse no interior das universidades e no interior das competencias dos estudiosos, porque a figura de Estrabís trascende todo eso. Eu vou poñer algúns exemplos. Hai moitas disciplinas científicas, máis ou menos científicas, xa sabemos que non todas as ciencias teñen o grado de precisión e de rigor que teñen as matemáticas ou a física, pero, por exemplo, no ámbito da psicoloxía, hai psicólogos que teñen levado a psicoloxía feitos unhas aportacións enormes e que chegan a veces a conclusións, digamos, incluso distantes, non? Romanovich Luria, que orientaba todo hacia o campo da neuroloxía, ou Pavlov, que quería reducir todos os reflexos condicionados, Skinner, co seu conductismo. Cada un tiña a súa idea. Sin embargo, a obra que aportaron trascendía tanto as súas preferencias personales que son estudiados en todas as universidades do mundo e todo o mundo coincide en que fixeron unhas aportacións enormes á psicología e que a psicología actual non se entendería sin ningún deles. No campo da economía, un ano recibe un premio Nobel un economista que di unha cousa e o ano seguinte o mellor recibe o Nobel un que di o contrario. Por qué? Pois porque ao marxen de certas conclusións coyunturais dentro do ámbito da dialéctica recoñécese unha aportación enorme o mismo en Keynes que en Hayek, cando se entenden contraditorios, pero os dous estudiaron nas universidades, os dous fixeron grandes aportacións. E no ámbito da filoloxía galego mismo. Xa sabemos que dentro do ámbito, digamos, científico da filoloxía, as conclusións de Estrabís nos coinciden coas conclusións de outros. Pero hai que trazer eso, digamos, a hora do recoñecemento da valía das aportacións desta persoa, debe trascender eso, tal como xa apuntou a portavoz do Partido Socialista. Entón, nós recalcamos que ao marxen de aspectos coyunturais, que se é lusista, que se é reintegracionista, que se o galego é o galego, que se o galaico, que se tanto portugués como o galego non son máis que dialectos dun idioma único como o galaico portugués, como decía Otero Pedrallo, esas son cuestións que xa resolverán eles nas universidades. A aportación que fixo e que sigue facendo, a pesar da súa idade, Estrabís, solamente ese dicionario que está, eu compararía o María Moliner no castellán ou os famosos dicionarios ingleses, solo eso merecería xa un recoñecemento pro futuro para que o galego non se perda na noite dos tempos e que dentro de 200 anos ese material vai ser valorado na súa verdadeira dimensión. Bueno, nada máis, solamente me gustaría que o señor Doval, que coñeceu personalmente e estou seguro de que a nivel persoal valora o traballo do señor Estrabís, teñen a oportunidade ainda de variar o sentido do voto, fixéronse referencia a outras persoas que tamén merecen os premios. Sí, claro que sí, pode que, pero eso non ten nada que ver, eso é unha, como chamaría o meu compañeiro, falacia de irrelevante, ¿no? Falacia de conclusión irrelevante, teño os nombres. Entonces, non é relevante pensar que Fidalgo Santamariña tamén o mereza. Sí, estou tamén de acordo, pero eso non é relevante aos efectos da moción. Bueno, en principio nada máis. Gracias. Venega. Gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente, simplemente alguna nota que tomei por aquí sobre alguna cousa en concreto das que se dixo. Desde logo, nós tamén estamos totalmente de acordo en que se debe abrir o perfil dos premiados, o perfil de candidato relacionado co mundo da cultura non debería ser exclusivo, senón que eso debería ser abrir o perfil e valorar e premiar outro tipo de xente que tamén contribuíron. Despois, tamén, bueno, se fixo referencia, e hai un debate moi interesante que realmente non debería ter que ver en sí ca proposta, porque o feito de que Estrabís sea un firme defensor do reintegracionismo e todos os seus traballos vayan nesa dirección non lle quitan nin pizca de mérito pois o seu traballo e a súa laboura. E en todo caso, aí o debate debería ser máis amplo, porque ahora mesmo hai dúas correntes, temos a norma oficial,
a norma oficial, e está a norma que promoven ou que defenden pois os partidados do reintegracionismo. Nós si seguimos ou entendemos, e iso sí quedou claro na intervención do portavoz do Grupo Socialista, que o galego é un idioma internacional, é un idioma que nos permite comunicarnos moito máis alá das nosas fronteiras. Desde logo, nesa línea vai precisamente o traballo de Estravid. En todo caso, a norma que temos agora, da que algúns son tan defensores, pois tamén poderíamos plantexarnos como chegamos a ela, como quen decidiu que a norma era a que agora é como normativa oficial. En todo caso, insisto, é un debate que está aberto e que, por as dúas partes, pois hai razonamentos que eu, escoitados, pareceme absolutamente lóxicos e defendibles. E, desde logo, non creo que supoña isto ningún tipo de problema a hora de ningún tipo de hándicap. Non vai a ser que nos pase, como o caso de Carballo Calero, que é o eterno candidato a ser homenaxeado no Día das Letras Galegas e que sempre se queda ás portas, precisamente, entendemos, sobre todo, para o seu firme defensa do reintegracionismo. E despois, en cuanto á forma, pois parecenos tamén máis unha excusa que outra cousa, porque se estamos de acordo en que a figura de Isaac Alonso Estravid pois merecería este recoñecemento, pois conseguir a partir de aí, unha vez tomada conciencia desto, os trámites regulamentarios que están previstos a hora de conceder a medalla, é máis que suficiente. Nós, por exemplo, no Concello de Xinzo, solicitámoslle á Real Academia Galega reiteradas veces, en reiteradas mocións, que dedicara ao Día das Letras Galegas a Carlos Casares, hasta que por fin o fixo. Eso non significou, entendo eu, ningún tipo de presión, e supoño que os académicos da Academia Galega non se sentirían coaccionados nin de ninguna maneira obrigados a tomar eso en consideración, se non vían que realmente a figura que nos propoñíamos cumplía os requisitos para recibir ese recoñecemento. Entonces, en base a isto, nos seguimos dicindo que se debería ter en conta que se sigan os cauces establecidos, pero que a figura de Isaac Alonso Estravid é absolutamente merecente de este recoñecemento. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Sí, gracias, señor presidente. Un par de consideracións. Señor Doval, as normas hai que cumprilas, efectivamente, pero tamén se poden cambiar. Se poden cambiar. Non sei que fixemos un par de consideracións, como poderían ser a honra e a distincións de esta casa. Con respecto á figura do profesor Estravid, decir que neste caso contribúe co seu labor á recuperación da palabra, pois é o mismo decir amordiscar en Viana que amotexar no Carballiño para referirse a estonar as castañas, agora que estamos no tempo. E como, ademais, eu son dunha zona na que tivemos unha especial relación cos povos da fronteira, asidua que son a eventos tradicionais do país veciño, sei recoñecer que as fronteiras, as máis das veces, son ilusorias e só existen no noso pensamento, e que é complicado distinguir cando estamos nun magosto ou nun magusto. Con isto, quero dicir que o profesor Estravid, veciño, enado ou nastido, como diría ele entre as miras, merece todo o noso respeto. Máis alá das consideracións sobre o noso idioma, porque el, señor Doval e señores diputados e diputadas, xa fixo máis pola nosa lingua, moito máis do que a grande maioría dos que estamos aquí, por suposto, e dos que están fora tamén. Xa que cos seus estudios e achegas axúdanos a redescubrir a nosa propia lingua, a nosa forma de falar e a nosa forma de nomear as cousas. Polo tanto, isto é unha cuestión de vontades, e a medalla de ouro, o que lle fastidia ao mellor o grupo maioritario neste salón de plenos, é non ser eles os propoñentes desa distinción. De momento, nada máis, é anunciar o noso voto a favor. Grupo Popular. Creo que fun claro, xa fun claro na comisión, volvo a ser claro outra vez aquí no pleno, dixen que non, ustedes xa o valoraron, eu dixen que non puxen en dúbida en ningún momento da valía do señor Estravid. Todo o que os coitei hoxe aquí, pois non me serviu nin máis nin menos que para escoitar cousas novas que seguro que eu algunhas non sabía. De todas formas, non é iso que estamos evaluando aquí. Tamén, señora Lama, lle pediría que non interprete vostede. Vostede pode supoñer, pero non interprete vostede, porque xa o dixen na miña primeira intervención, que as normas, nós, por lo menos, e seguro que vostedes tamén, hai que seguilas,
porque senón estaríamos eso que fixeron unha proposta, decía o señor don Ramiro, decía que fixeron unha proposta para que lle concederan o premio a non sei quen. Eso non contradecía ningunha norma. E aquí está un regulamento de honores que, mentre non se cambie, o día que se cambie, como vostede ben di, o día que se cambie será outra cousa, cando sexa así, pois así se fará. Ou tamén habrá outras formas para chegar á proposta. Por lo tanto, nós non estuvemos en ningún momento dixemos que non, sencillamente dixemos que hai que respetar o que está establecido, porque eso é a base da democracia, e desde logo seguro que todos que estamos aquí pois creemos nela. Por lo tanto, nada máis e moitas gracias. Turno de peche, Democracia Orensana. Sí, perdón. Hola de novo. Solamente algunhas cousas máis. Eu daba a impresión de que a figura de Alonso Estraviz foi suficientemente recoñecida neste pleno por parte dos grupos da oposición, inda que poderíamos estar seguramente falando moitísimo máis tempo. Facer tres apuntes. Eu penso que a medalla de ouro a Isaac Estraviz lle daría prestixio a propia medalla, o propio premio. Falouse nunha moción anterior con motivo do tema da ourensanía que había premios que lle daban prestixio ao premiado e había premios nos que o premiado lle daba prestixio ao premio. Este sería un destes casos. A medalla de ouro da Deputación veríase revalorizada como premio, como, vamos, o seu valor simbólico honorífico veríase incrementado dándollo a Isaac Estraviz. Polo que vexo, o Partido Popular ampárase nalgo que realmente non se sostén, o reglamento, porque basta con que se aprobase esa iniciativa. Todas as iniciativas nacen espontáneamente de alguna maneira, aínda que despois se encaucen según un reglamento. Eu xa tiña pensado apuntar, e pasouseme nas intervencións anteriores, a idea que apuntou a portavoz do PSOE. Dame a impresión de que lles fastidia non teren sido vostedes os que se lle ocurrira isto. Entonces deixarán pasar un tempo e logo pois proporán vostedes como idea súa, dándolles o mellor pois outro enfoque para que non se lembre nadie de que foi Democracia Orensana quen fixo en primeiro lugar pois esta proposta. E nada máis. Gracias. Tratado o debate, sométese a votación. Votos a favor da moción de Democracia Orensana. Votos en contra. Queda rexeitada. Grazas, pasamos ao punto 11, a moción do BNG para a dignificación e a divulgación da obra de Castelao. Ten a palabra o voceiro do BNG. Gracias, señor presidente. O pasado 3 de outubro deste ano producíase a chegada á Cidade da Cultura de Compostela do cadro a derradeira eleición do mestre, chegado desde Bos Aires. Alí, diante dunha comitiva de autoridades e representantes públicos, foron realizadas as primeiras comprobacións técnicas sobre este óleo de 2 metros de alto pintado por Afonso Daniel Rodríguez Castelao en 1945 na Argentina, o espello da barbarie franquista na Galiza pintado polo político e artista de Rianxo vía por primeira vez luz en Galicia. No cadro de Castelao, baseado na estampa número 6 do seu álbum Galiza Mártir, 2 nenos choran diante do cadáver do seu mestre, asasinado por os golpistas. A cara do profesor masacrado non é anónima, é a de Alexandre Bóveda, que os golpistas sublevados asasinaran o 17 de agosto de 1936 tras un simulacro de xuicio como vinganza pola súa activa participación política e social. Bóveda fora peza clave no partido galeguista e un dos intelectuais de referencia en procesos políticos como a elaboración e plebiscito do primeiro Estatuto Galego. O cadro personifica as persoas perseguidas, reprimidas e asasinadas naqueles anos polo seu compromiso político e social, e por iso que en diversas ocasións foi comparado co Guernica de Picasso, chegando a definirse como Guernica galego. Non foron poucas as ocasións nos 9 anos que Feijóo acumula como presidente da Xunta nas que as súas mencións á trayectoria política e artística de Castelao, tamén ministro da Segunda República no exilio, acaban en polémica. E a chegada da derradeira elección do mestre para ser exposto por primeira vez fora de Bos Aires non foi unha excepción. O presidente do Executivo galego pronunciou un discurso que, ademais de insultar a intelixencia,
manipula de xeito deliberado e perverso a historia do noso país. Feijóo non mencionou a Bóveda, non falou do seu asesinato e nin sequera concretou o contexto de exilio e represión en Galicia que dá sentido á obra. Como noutras ocasións, o presidente da Xunta tamén se apropiou logo dunha descarada e burda manipulación da imaxe de Castelao, chegando a afirmar que a Galicia de 2018 é, en gran medida, a desexada por el. Resulta incrible que a estas alturas teñamos que lembrarlle ao presidente da Xunta e do Partido Popular que Castelao foi un nacionalista galego e tamén que a súa obra ten que ser exposta sen censuras. Este cadro denuncia o asasinato de Bóveda e o intento de aniquilación do nacionalismo galego por parte do fascismo. Non facer un recoñecemento á realidade e ao protagonista deste cadro resulta ofensivo, tendo en conta que Castelao, con esta obra e as estampas de Galicia mártir, foi tamén o primeiro cronista do que hoxe chamamos ou chamaríamos memoria histórica. Nos o que solicitamos é que o Pleno da Diputación inste ao Goberno da Xunta a emprender todas as xestións oportunas para a adquisición do cadro a derradeira elección do mestre, así como a súa casa natal no Concello de Rianxo, e que o Pleno da Diputación inste ao Goberno galego a divulgar o coñecemento da multifacética obra de Castelao e o seu pensamento a través do sistema educativo, os medios de comunicación públicos e plataformas digitais sen censura, ocultación nin manipulación. De momento nada máis. Moitas grazas. Democracia Orensana, cando queira. Hola, de novo. Bueno, eu penso que facer unha lembranza e unha valoración da figura de Castelao é innecesaria neste pleno. Ao contrario do caso anterior, esta persoa sí que é suficientemente, ou debería ser suficientemente coñecida por todos e todas, toda a labor que fixo, a labor política, a labor artística, a labor nacionalista, esa especie de biblia do galeguismo, do nacionalismo que é sempre en Galiza. Xa sabemos que tamén foi un deses exiliados. Falábamos nunha moción anterior de Bos Aires e da quinta provincia galega, onde el tuvo que exilarse e terminar morrendo, como todo o mundo sabe, e desde o cual se trouxo fai pouco ese cuadro. Nos coincidimos na valoración que se fai na moción da figura de Castelao. Nos parece que sería redundante, pois digamos, exaltar a súa figura aquí e agora. E indo un pouco xa concretamente aos puntos da moción, dice que o Pleno da Diputación insta ao Goberno da Xunta a emprender todas as xestións oportunas para a adquisición do cuadro a derradeira elección do mestre, así como a súa natal, a casa natal no Concello do Rianxo. Bueno, o portavoz do BNG fixo unha valoración, unha estimación do significado que tiña, por lo menos, por seu partido este cuadro. Nós non imos a meternos na valoración ideolóxica ou sociolóxica. Moita xente di que efectivamente representa a morte de Bóveda, outros expertos ou pretendidos expertos din que non, que é un homenaxe aos mestres en xeral. Nós non imos entrar nesa dinámica porque tampouco procede. Estimamos que efectivamente podría ser bastante lóxico que a Xunta adquirise non solamente ese cuadro de Castelao, sino moitos máis. Sabemos que Castelao tuvo unha xere de cuadros e de dibuixos que, digamos, que forman xa parte da cultura colectiva dos galegos, non? Eu estou seguro de que todos vostedes coñecen a inmensa maioría das súas viñetas e dos seus dibuixos, cada un dos cuales é un verdadeiro tratado sociolóxico do que era a Galicia de entonces. Non vamos a entrar en si ese é o cuadro que ten que comprar a Xunta, si debería compralos todos, si o mellor habría que comprar outros. Ese concretamente, pois estimamos que sí, que debería ser comprado por a Xunta. Tamén se fala de comprar a casa natal. Tamén é unha cousa que se pode discutir. En todo caso, sempre é unha decisión que corresponde á Xunta de Galicia. Pero, bueno, inda que sea discutible, a verdade é que pensando que se os millóns e millóns de euros que se levan tirado nunha ocurrencia como é a Cidade da Cultura do Gallás en Santiago de Compostela, pois, bueno, pensando nesa cantidad de millóns tirados sin sentido, teria moito máis sentido comprar efectivamente a casa de Castelao, así como as vivendas de outros insignes escritores, intelectuais ou políticos galegos para destinar aos espacios culturales. Tamén vemos que iso teria certa lógica, sobre todo establecendo esa comparación. E logo tamén a
a moción do bloque fala de instar o Goberno galego a divulgar o coñecemento da multifacética obra de Castelao. Efectivamente, ele era médico, dibuixante, escritor, mesmo músico. Saben que hasta fixo piezas conocidas musicais. De todas formas, nós ímonos a absteñer, seguindo o noso criterio habitual de absteñernos naquelas cousas que, sendo meras instancias, digamos, non involucren de xeito específico e concreto a provincia de Ourense. Esta é unha cuestión que debe ser resolta, que abrangue ao país galego en xeral, debe ser resolta na Xunta de Galicia, non é unha cousa que involucre, como digo, a Ourense ou a súa provincia en sentido estricto. Entón, seguindo o noso criterio que xa temos anunciado repetidamente, pois ímonos a absteñer, deixando constancia de que se nós tuvésemos representación na Xunta, que é onde finalmente se terá que dirimir esta clase de cousas, votaríamos totalmente a favor destas propostas. Nada máis de momento. Grupo Socialista, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores e señoras diputados e demais persoas que nos acompañan. En primeiro, cabe dicir que esta moción ten mellor encaixa no Parlamento de Galicia que aquí, toda vez que se refire a unha cuestión que supera os límites da nosa provincia e atinxe o noso país. Sen embargo, desde o Grupo Socialista comprendemos a necesidade de defender a figura de Alexandre Bóveda, en tanto que ourensán é diputado por esta provincia, pola Fronte Popular, aínda que a súa obra e actividades estén relacionadas co conxunto de Galicia. Tal é o caso de Castelao, pero ao contrario, o Rianxeiro de Pro mantivo unha especial relación ca nosa provincia, sendo unhas das persoas que colaboraron no primeiro número da revista Nós. A vanguarda do galeguismo e do nacionalismo non se entenden sen Ourense, concretamente sen esta cidade. Indo ao miolo da cuestión, falemos da necesidade de defender a obra dunha das persoas que máis aportou á política artística literalmente ao noso país, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Defendeu a prestixiosa e conocida sociolingüista, ademais de escritora, profesora, política e investigadora, Pilar García Negro. Non podemos patrimonializar a Castelao, non podemos apropiarnos da súa figura nin da súa obra, non podemos facer de él unha vítima das súas caricaturas. O noso deber para unha das maiores figuras do galeguismo é dar a coñecer e divulgar a súa obra, pero eso sí, sen censuras, suxeta á subxectividade de quen está a valorar, pero sin mentiras. A obra escrita, artística, e mesmo o seu legado político axúdanos a comprendernos como pobo, como identidade e suxeto histórico. A derradeira lección do mestre fala de quen fomos durante a ditadura, durante a Guerra Civil. Fala de 3 anos terribles de conflito e de 40 anos posteriores de oscuridade e terror. A obra de Castelao ten 2 vertentes, e as 2 vertentes foron obviadas por o presidente da Xunta, quen di representar a todos os galegos e galegas. Ten unha vertente colectiva marcada pola simboloxía que representa a todos aqueles mestres, como ben retratou Cuerda no seu filme A lingua das bolboretas, que practicaban e defendían unha enseñanza libre, laica, democrática, que abría os ollos dos nenos e das nenas da aldea, que enchían o espírito coas súas enseñanzas e que lle facían creer aos cativos que era mellor ler que non só ir ao Monte cas Vacas. Castelao expresa o dor pola perda da ilustración do saber que supón a chegada dun réximen fascista e totalitario. Sin dubidar da capacidade do presidente, onde todos e todas nós vemos unha defensa da enseñanza libre, crítica e democrática, el simplifica e di que é unha defensa da enseñanza sin máis calfor. A outra vertente do cadro de Castelao fala dun caso concreto, pero non por iso menor. Fala dun ourensán, de Alexandre Bóveda, a quen asesinaron despois dunha fraude de xuicio para calar a súa voz, pero non o seu legado.
Iso é o que tentou facer o presidente, obviar que se trata dunha figura imprescindible do nacionalismo galego. Eu tampouco milito no nacionalismo, sin embargo, non podo censurar e, ao mesmo tempo, creer o feito de que persoas como Bóveda e Castelao achegaron grandeza ao noso patrimonio cultural, identitario e político. Retomo a profesora García Negro, que defendeu no 2015 unha iniciativa legislativa popular no Parlamento de Galicia sobre o dereito ao coñecemento e á contemplación de Castelao polo pobo galego, que o Partido Popular votou en contra, para sinalar que nunca é demasiado tarde para aceptar que Castelao ten moito que nos amosar, ten moito que nos ensiñar e ten moito que nos ilustrar. Por agora, nada máis. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente, de novo. A chegada a nosa terra da obra, a derradeira lección do mestre, foi, sin dúbida, unha gran noticia para os galegos e para as galegas. Como dixen, para aqueles que estuveron antes aló, que agora xa están entre nós, pois os que están aló tuveron a oportunidade de disfrutar del durante moitos anos. Manifestar ante todo o noso agradecemento por ter permitido que a obra se expoña na terra nai. Os legítimos propietarios da obra son os únicos que poderán tomar decisión libremente, e seguro que así o farán, tendo en conta que quen llo donou. É o que representa, e como non, o sentir dos centos de miles de galegos da diáspora. Se vostedes pretenden facerse co cadro a calquer precio, por suposto, non conten con nós. Expropiación, non. Tiveron vostedes a oportunidade cando gobernaban na Xunta, ademais tiñan a responsabilidade de cultura, de preocuparse por todo o que agora propoñen. Me lembro, preferían vostedes ir a xunto dun goberno amigo a Cuba e gastar 200.000 euros en libros, non sei, porque por mire vostede como podían ser dedicados a temas deste. Somos respetuosos cas institucións e co que legitimamente lles pertenece, sexa material e, como no caso da obra de Castelao, tamén o sentimental de todos os galegos e galegas da Arxentina e todos espallados polo mundo, que está moi por riba do material. No referente a outras consideracións que recollen no texto, non entraremos nun debate que nada ten que ver ca obra concreta a que nos estamos a referir. Vostedes son moi dados a misturalo todo. Xa lle dixemos na comisión que vostedes teñen representación no Parlamento, pero parece que se olvidan. Ou é que teñen medo de batir ali, ou teñen discursos diferentes ali e aquí. Voltan a falar do señor Feixó, do que di e do que pensa, incluso do que vostedes queren que pensa. Repítolle, ali non díganllo ali, non pretendan que nós lle levemos recados. Voulles a facer unha petición. Non pretendan apropiarse da figura de Castelao. A súa figura abrangue máis sensibilidades ca de vostedes, e todas lexítimas. No referente a esta institución que é na que estamos, que é na que podemos falar sobre Castelao, voume referir a elo. O presidente da Deputación ten feito xa todo o posible, e estou seguro que o logrará, para que o cadro se expoña en Ourense. Temos a certeza de que Castelao estaría moi ledo, e a acollida que o centro ourensán lle prestou sempre lle la agradeceu, e como non, o máis que incondicional apoio de Rodolfo Prada Chamochín. Permítanme que lea un párrafo precisamente dun discurso de Castelao, unha parte do párrafo, non vou a lelo todo. E aquí en Bos Aires os ourensanos levantaron este centro, que dende o primeiro día converteuse nun niño quente, onde a galeguidade se agochou e cobrou pulos de proselitismo, e senso para levar a cabo unha laboura patriótica de grande lento. Os seus 4 anos de vida están acumulados de feitos trascendentes, de feitos que para decote ficarán rexistrados na historia do noso pobo. Dun pulo, o centro ourensano púxose a cabeza da colectividade galega, non só o da Plata, senón de toda a América. A Irmandade Galega viviu no seu seo, os centros provinciais xurdiron ao seu exemplo.
os grandes actos patrióticos saíron da súa iniciativa e contaron coa súa enteira colaboración. Isto cando non foron obra e exclusiva dela. Pero hai feitos que eu mismo sinto a obriga de poñer de bulto dun xeito especial. A gratitude mándame facelo así. Eu fun nesta casa, non soio cos abrazos abertos, senón con honores de persoeiros da patria galega. Honróuseme cun tiúdo de socio honorario e o centro adicou o meu libro Sempre en Galiza, que é o mairán de servicio que poidera facerme nestes intres tan únicos na vida e para provir da terra. O Centro Galego é certamente pola súa institución política, polo seu fino tacto social e pola súa fundura patriótica un fidel trasunto do pobo de Ourense. Esta mesma celebración pon á vista de todos os que a laboura dos ourensáns transcende o marco provincial e aínda vai máis aló dos lindeiros de Galiza e de toda a península. Hoxe celebramos o 4º aniversario do Centro Ourensán, pero a colectividade galega está aquí representada na totalidade dos centros. Non sigo lendo, pero creo que con isto é suficiente. Na miña primeira intervención nada máis e moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benega. Gracias, señor presidente. Vou intentar contestar algunhas cousas. Desde logo xa me maliciaba que seguramente non estaría moi de acordo ca exposición de motivos, porque con eso xa contaba. De todas maneiras, tamén dicirlle que o mellor tamén chegamos tarde, por moito que o mellor aquí quixéramos apoiar isto e salir adiante a iniciativa, porque xa foi al que preguntaba se que isto non era o ámbito que teña que o debate darse no Parlamento, pois dicirlle que xa se deu, xa se presentou a iniciativa a través dunha proposta de resolución e, por desgracia, foi rexeitada. Estamos de acordo en que non se debe patrimonializar a obra nin a figura de Castelao, e que eso de aí partimos, pero o que tampouco se pode pois é esconder, agochar, cambiar o sentido ou intentar terxiversar o seu pensamento e a súa obra. E de aí ven o que pedíamos de que se divulgue sin censuras. Home, volvemos caer en algún dos tópicos habituales. Desde logo que nós non pedimos aquí que se lles propio o cuadro aos seus lexítimos propietarios. Pedimos que se fagan xestións oportunas para adquirilo. Desde logo, seguindo todos os cauces legales oportunos de negociación, etc., sempre contando ca súa colaboración. O mellor tamén, cuando vostedes tamén nos reprochaban o habitual, que porque isto non se fixo no bipartito, porque non se fixo, porque o mellor daquelas tampouco a situación do centro galego era a que hoxe, e o cuadro, pois non, sobre o cuadro non había as incertezas que hai hoxe. Entón, pois, eu creo, igual que na anterior moción, penso que isto é algo totalmente asumible, non vemos ningún problema en, se estamos de acordo, en que a derradeira elección do mestre é unha obra de referencia para entender a historia recente do noso país, pois non vemos ningún problema en que, aunque, bueno, vostedes sí que o ven, por o que se ve, en que se fixeran xestións para poder adquirir esa obra. Igual que a Casa do Concello de Rianxo de Castelao, que sería, lóxicamente, dedicada a centro de interpretación ou a exposición e a figura permanente de Castelao. E, desde logo, tampouco llevemos ningún pero a que se lle pida ao Goberno galego que divulgue a obra de Castelao e do seu pensamento a través de todos os medios ao seu alcance, pois na súa xusta medida e reflectindo exactamente o que hoxe nos quedou de Castelao, que non son outra cosa que as súas obras, as súas pinturas e o seu pensamento. E de momento nesta segunda intervención nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Bueno, algo no que tamén, no que desde logo estamos de acordo é que a figura de Castelao trascende as diferencias ideolóxicas que puderan estar asociadas á cuestión. Antes decía, na moción anterior decíamos que Estravís trascendía as liortas de ámbito filolóxico que pudera haber, e aquí pasa algo parecido. Castelao é un cohesor da identidade galega, un desos elementos, un desos símbolos masa que chamaba
Elias Canetti no seu famoso libro, non? Simboliza na súa propia persoa, na súa propia figura histórica, pois o pobo galego, o pobo con mayúsculas, non? O cuadro, efectivamente, pois ten un alto valor simbólico, xa deixando ao marxen o debate que se produce en certos ámbitos de si representa exactamente a bóveda, de si é un homenaxe a todos os mestres que por o mero feito de selo eran xa sospeitosos. Vostedes saben que despois do golpe de Franco, pois ser mestre xa era ser sospeitoso por defecto, non? Entón, ese cuadro si sería un homenaxe a todos os mestres ou si sería un homenaxe en xeral a todas as persoas que sufriron de unha maneira ou outra, ben coa morte inxusta ou ben co exilio, como foi o seu caso, ou de outras maneiras, pois a persecución que se deu en Galicia, desde logo, porque saben que o golpe triunfou desde o primeiro momento en toda esta zona noroeste da península. Efectivamente, pensamos que o cuadro, o seu valor simbólico, merecería que pasase a ser de titularidade pública, o mellor non solamente ese cuadro, sino outras moitas cousas del. Vostedes saben que o Museo de Pontevedra ten unha sala especificamente coas cousas, dibuxos, as súas gafas, a súa maleta, etc., que están no museo. O ámbito público mellor debería facerse con máis cousas del, polo ese valor que ten de cohesión da identidade dos galegos. Tamén xa dixen que a casa natal, ainda que sería unha cousa a discutir, pois comparando cos cartos que se tiran, puxen un exemplo concreto do Monte do Gallás, pero non sería o único exemplo, e desde logo o de divulgar e dar coñecemento á multifacética obra de Castelao a través do sistema educativo, pois eso desde logo, porque se potencia pois a figura de Cervantes ou de Góngora ou de ou de Pérez Galdós ou de quen sea, pois a obra de Castelao, lóxicamente, con moito máis motivo na nosa comunidade, no noso país, entendendo nese sentido como país galego, non? Sin embargo, repetir que, por ser coherentes ca nosa postura habitual de absteñernos naquelas cuestións que consistan en meras instancias a outras administracións e que non involucren especificamente a provincia de Ourense, absterémonos, recordando, como xa dixen na primeira intervención, que se tuviéramos representación no Parlamento de Galicia, que é onde en última instancia terán que dirimirse estas cousas, votaríamos a favor, porque estamos totalmente, pois como acabo de decir, a favor da moción. Sin embargo, absterémonos por esa coherencia de que falaba antes. Grupo Socialista. Sí, moitas gracias. Abandonemos a superficialidade e os actos rimbombantes para recoñecer que tanto Castelao como Bóveda alumearan o camiño do noso sentir como galegos e galegas. Esta obra merecía ser recibida como unha contribución impagable á nosa memoria histórica. O mestre Castelao ensina a través de outro mestre quen fomos e onde nunca debemos voltar. Por suposto que vamos a apoiar a moción como non podía ser de outra maneira. Moitas gracias. Turno de peche. No, Grupo Popular, perdón. Moitas gracias, señor presidente. Eu creo que é un fito histórico que o goberno galego, vostedes poden criticarlo, evidentemente, como non van a criticar, o goberno do señor Feixóo hai que criticar do señor Feixóo, hai que criticar todo o que dice, todo o que fai e todo o que pensa. Pareceme ben, vostedes son oposición, ya así o fan, aí que cando que din que, pois ali o fan. Ben, eu quero velos cando vostedes gobernan. Que chega a Galicia, que teñamos oportunidades que non fomos alá, de disfrutar do cadro, que consigamos que veña Ourense, pois eu creo que é moi importante. Volvo a repetir, durante o goberno bipartito, a pesar de que vostedes utilizaron a retórica nacionalista sobre a figura de Castelao, non se preocuparon de traer nin iniciar ningún tipo de xestión para mostrar aquí a obra maestra de Castelao. Agora, si o din. Nestes momentos estamos ante unha cesión temporal do centro de Galicia de Bos Aires, que é o seu lexítimo propietario. O cuadro non está en venta. Esta obra forma parte da historia do centro Galicia, por lo tanto, non podemos expropiar
aos galegos de Bos Aires se non mostrar o noso máximo respeto e a vontade do centro e cumprir o acordo que firmou a Xunta co centro para a súa cesión. Por certo, vostede fala incluso da expropiación. Se podría ser legal, pero desde logo nunca lexítima. A Xunta de Galicia trouxo a derradeira lección do mestre a Santiago de Compostela, pero antes de chegar aquí xa estaba en Galicia, porque Galicia universal enténdese moito máis alá da Galicia xeográfica. Incluso as colectividades galegas no exterior, xa sexa a de Bos Aires ou a de Montevideo ou a de Caracas ou calquera lugar do mundo. Debemos ser respetuosos ca vontade dos galegos de Bos Aires, que son parte do noso país e un capítulo fundamental da historia do noso pobo. En relación á Casa Museo de Castelao, en Rianxo, actualmente atópase en mãos privadas. A Xunta de Galicia non ten indicios que este á venta. No caso de que estivera, valoraríase, según a información que temos, valoraríase por as diferentes vías de actuacións. En cuanto a difundir a obra de Castelao, desde logo, de Castelao e de outros ilustres galegos, nunca estará de máis que a súa obra se espalle por a nosa terra e por ali onde este un galego. Non obstante, existen iniciativas públicas e privadas e de asociacións que levan facendo. Castelao está presente nos currículos educativos, existe unha fundación que leva o nome do Rianxeiro, coa que a Xunta de Galicia colabora económicamente e institucionalmente. A Xunta de Galicia mantén a entrega anual das medallas Castelao. Editoriais privadas e públicas publican as obras de Castelao e sobre Castelao de maneira regular. No ano 2014, a conmemoración da publicación da emblemática obra Sempre en Galicia foi obxecto de atención destacada por parte da Xunta, o Parlamento de Galicia e o Consello da Cultura Galega. Na páxina web da Corporación de Radio e Televisión de Galicia pódense consultar numerosos espacios dedicados ata o momento á figura de Castelao, programas especiais, entrevistas, noticias, etc. Iso non quere decir que iso pare aí, senón que merece a pena seguilo espallando e seguir potenciando non somente o de Castelao, senón que todos os galegos e galegas, os de Iquillos da Colá, que tanto fixeron como todos saben por a nosa cultura e por a nosa identificación como povo. Voulles a ler aí tamén don José María Vilalén, manifesta, que é o presidente do Centro Galego, dice: o cuadro de Castelao non está á venta, como non lo está, digo en galego, como non lo está la Catedral de Santiago. O sea, eso é o que hai. Por lo tanto, primeiro, habrá que esperar que a vontade de os propietarios, os lexítimos propietarios do cuadro, decidan se o queren vender. E tamén despois, en caso de que se venda, efectivamente, terá que ser propiedade de todos os galegos e de todas as galegas. Por suposto, de ninguén en particular. Nada máis e moitas gracias. Turno de peche, venga, cuando queira. Gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente. Eu tamén lle vou pedir, igual que vostede facía antes, en outro punto da orden do día, que non reinterprete. Despois volvemos ao argumento manido do bipartito. O bipartito estuvo no poder, estuvo no goberno da Xunta 3 anos e pico. Antes do bipartito, ¿cuántos anos estuvo o señor Fraga? Despois do bipartito, o señor Feijóo leva 10 anos. Sí, tamén, vostedes que querían que en 3 anos fixéramos todo o que vostedes non fixeron en toda a vida. Entón, tamén me parece o argumento habitual que utilizan vostedes en estes casos. E despois, simplemente como resumen, nós o que pedimos é que, desde logo, que non se reescriba a historia como intentou facer o señor Feijóo, que non se reescriba a historia, que non se reinterprete a historia, senón que se transmita sin censuras. É divulgar a obra de Castelao sin deturpada. A obra, o pensamento de Castelao, eu creo que temos todos clarísimo cual é. Pois que non se intente reescribir ou reinterpretar o gusto ou a conveniencia de que non fai. E nada máis, lamentamos, pois, igual que lamentamos que no Parlamento de Galiza non salir adiante a iniciativa, pois, lamentamos tamén que aquí non presten vostedes apoio a esta petición. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Sí, muy brevemente. Últimamente, en otro punto de orden del día, que no reinterprete. Gracias, señor presidente. Sí, muy brevemente. Últimamente, en otro punto de orden del día, que no reinterprete.
Rematado o debate, somete a votación. A moción do Ménica. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Pasamos ao punto 12, que é moción de urxencia, que non consta presentación ninguna. Apartado de control de fiscalización do Goberno Provincial, no punto 13, que é a dación de conta das seguintes relacións de decretos. Na presidencia, correspondente ao mes de setembro de 2018, o deputado delegado de Facenda, no mes de setembro de 2018, os seguintes adicionales: 3 de maio, 2 de xuño, 9 de xullo e 1 de agosto de 2018. O deputado delegado da Administración Provincial, correspondente ao mes de setembro de 2018, e o primeiro adicional de agosto de 2018, era o deputado delegado de Cooperación e Seguimento do mandato de 2015-2019, correspondente ao mes de setembro de 2013. Punto 14, rogos e preguntas. Consta a presentación, en primeiro lugar, dun escrito do voceiro do Grupo Socialista para formular e respostar oralmente dúas preguntas neste pleno do 26 de outubro de 2018. A primeira delas por parte do deputado Vicente García. Ten a palabra. Bos días a todas e todos. A pregunta é a seguinte. O ano pasado, o presidente desta Diputación comprometeuse a conceder unha subvención ao Festival Internacional de Curtas que se celebra en Verín. A día de hoxe nada se sabe desta axuda. Ten pensado realizar esta chega? Tamén sobre isto mismo, este ano tamén se vai a realizar este evento cultural, aló por o mes de decembro, polo que a cuestión é se van a destinar unha subvención para axudar no financiamento do festival no ano 2018. Moitas gracias. A resposta, tal e como sinalei no seu momento diante deste pleno, é que vontade desta Deputación a apoiar este festival de curtas. Daquelas estábamos esperando unha memoria do Concello de Verín en relación co orzamento estimado, e o que si lle temos que dicir, está previsto concederlle unha axuda importante, mediante unha subvención nominativa que comprenda todas as edicións que celebraron ata o momento. Tamén lle digo que entra dentro da estrategia futura na nova etapa que comece 2018 con a organización do Festival de Cine Independente de Ourense, o establecer canles de colaboración tamén económica con toda aquel festival como este, como de Verín, e que en outros puntos da provincia tamén acontecen eventos de similares características. A seguinte pregunta corresponde ao deputado Miguel Bautista. Ten a palabra. Bos días, señores e señoras diputadas. En vista que pasou un mes desde que formulei unha cuestión relacionada co arranxo da estrada de San Agustín, iba a dicir San Vicente, de Viana do Bolo, e unha vez recibida a súa resposta sinalando que na área da infraestructura desta Diputación se estaba a traballar na revisión da valoración do acondicionamento desta estrada para a súa cesión ao Concello e posteriormente acordar as achegas económicas que correspondían a cada parte integrante do futuro convenio, pode informarme do estado das xestións realizadas ata este momento, en que sentido se avanzou nesta cuestión? Moitas gracias. Vou a dar lectura ao informe da directora da área de infraestructuras desta Deputación, dona Marta do Campo González, en relación coa solicitude que plantexa en relación coas xestións realizadas ata este momento para a cesión da estrada de San Agustín ao Concello. Dicirlle que con data 10 de outubro de 2018, hai uns días, o director xeral territorial da zona noroeste da empresa Endesa Sociedade Anónima enviou ao deputado de Cooperación copia dun borrador de convenio para firmar entre as partes. Este borrador estaba pendente de valoración económica do proxecto para poder fixar as achegas económicas por cada unha das partes. A revisión da valoración para o acondicionamento dos camiños foi rematada pola área de infraestructuras o 22 de outubro de 2018, hai uns días, e nos próximos días terá lugar a convocatoria dunha nova reunión entre as partes para falar do borrador e das achegas económicas que aportará cada súa dos firmantes. Alguna cuestión máis? Podríalle facer un rogo en relación a esa resposta. Era para ver si entonces recibía a comisión esa que representa a todos os grupos políticos e lle comentara esta situación, si é posible. Por suposto, está previsto. Hai uns días que se fixo a valoración pola área de infraestructuras. Nos próximos días así contaremos con eles e serán convocados a esa xunta. Gracias. Algúna outra pregunta, algunha cuestión, BNG? Gracias, sí, señor presidente. Eu teño unha cuestión que ven a consecuencia dunha pregunta, rogo, denuncia que fixen, se non lembro mal, no pleno de xuño, e era respecto do catálogo Intempore Sueboro, no que nos preguntábamos e denunciábamos a situación de algúns que colaboraron, algúns
profesionais que colaboraron na elaboración do catálogo e que non habían cobrado. Bueno, pois a setembro deste ano, pois todavía non cobraron. Están xa pensando en levar o tema a vía xudicial. Entonces tamén quero pedir ou reiterar porque nin se solucionou o tema, nin a nós se nos fixo chegar a información que habíamos solicitado naquela pregunta naquil pleno. Entón, rogaría que nos fixeran chegar a información que habíamos solicitado e que, en todo caso, pois, lle den salida a esta situación e arranxen o antes posible. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Tomo nota dese rogo. Alguna pregunta máis? Sí. Varias. Un ano e un mes despois, foi en setembro 17, que o Grupo Socialista presentou unha moción en defensa da área sanitaria de Valdeorras e que o Grupo Popular votou en contra, posto que defendía, xa non sei se hoxe o defende, que a eliminación da área sanitaria de Valdeorras iba a supoñer mellora na asistencia sanitaria, observamos que estes días como ata a xusticia desautoriza o propio Sergas. Na sentenza do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 de Ourense indícalle claramente aos Sergas que non pode exixir que se presten guardias localizadas no Hospital Comarcal de Valdeorras a profesionales médicos do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Por certo, algún diputado aquí me dixo non, agora van ir os médicos do Ourense para o barco. O xulgado dícelle aos Sergas que as guardas localizadas conlevan a exixencia de presentarse no hospital nun plazo máximo de 15-20 minutos e o hospital do Barco está a 115 kilómetros. É moi difícil que se poda chegar ao barco en 15 minutos. Entonces, en relación a isto, a pregunta é ustedes hoxe en día están de acordo en que a nova EOXI que se chama ahora, a creación do EOXI foi algo importante para a comarca de Valdeorras? Non se ría porque usted foi un dos que o dixo, señor Rosendo. Usted dixo que gracias ao EOXI que íbamos a ter... Faga a pregunta que digo en relación co EOXI. Se o Partido Popular está a favor, todavía hoxe está a favor da creación do EOXI e do maltrato que están dando á comarca de Valdeorras. A outra é tamén en relación tamén aos médicos de Valdeorras. Mire, en Vilamartín xubilouse un médico e gracias á presión do alcalde e dos veciños houve un novo médico. Está a pasar en Rubiá, un sitio onde goberna o Partido Popular. Acaba de se jubilar o médico e sei que os Sergas non dice nada. Non solamente eso, sino que está a desmantelar nos concellos do rural, está a desmantelar o servicio da medicina de primeira o médico de familia. Entonces, volvemos a insistir, o Partido Popular vai a defender ante os Sergas que non se desmantele nos concellos do rural os médicos de familia. E a última, máis que unha pregunta, é sobre o tema do lixo. Os concellos que temos, digamos que temos na Diputación o servicio do lixo, a Diputación ten unha tasa, e ten unha tasa que, polo que me dicen, o único concello que está a cobrar é o concello de Petín, e teño rebotado o cura e algún máis do obispado de Astorga, porque eu debo ser o único que cumple ca normativa. A taxa da Diputación dice que hai que cobrar por cementerios. Entón, a miña pregunta é, vais empezar ou podemos facer unha exención, pero para eu non poder cobrar esa taxa que me dice o cura que ya cobro, hai que facer unha exención. Entonces, señores, fagan ustedes a exención para eu non cobrar, porque senón o legal somos nós e os ilegales son todos os demais. Gracias. Moitas grazas. En relación coas súas dúas primeiras preguntas ou demandas ou plantexamentos, daremoslle traslado dende o Goberno Provincial á Administración Sanitaria e con relación á terceira recabaremos un informe da área de medio ambiente que se será oportunamente remitido por escrito. Alguna outra cuestión? Pois se non hai, levanta a sesión. Moitas grazas e bons días.